te avisa, oye, teña de tal, que está, según non pasa nada. A intervención Segundos eu non pasa teña nada. calculada mes, bueno, pois xa precisamente como é tanta Consta, me consta. Entón, pois non pasa nada. de Pero bueno, isto me vas botando un libro no, e despois non, o segundo non te van a decir nada. Así que bueno, si é porque non te pode no, decir. no, no, non teño esa mensaxe xa Sí, moi xa se sabe, directo e claro tamén. non sei, finalmente do que non dou sempre para que cando pega o así Claro, estamos sí, sí, dispostos sí. a Claro, porque igual si te non vamos. Convocamos un tanto para si queren que de verdade faga unha gestión, pois iso. entonces é despois para ver se falan ao final ou juntos que vayan ou incluso os comentarios. No momento de No, no, podes vestir igual a tampouco tua non, canción, se tampouco te non ten é que que esa casar. parte de sufrir. Neste caso eu individualmente vou a manifestar aquí, estou solo, pero teño en representación dun Claro, colectivo, generalmente sí, que tampouco pode vir son un grupo algo, de 50 personas. son algo de moita Claro, dos veciños. os veciños, neste caso, pero depois para a circunstancia, pois, efectivamente, Ti dices que non. unha decisión, xa fomos decididos a un modelo de parking. Ai, sí. Pero bueno, pois Cuatro personas. Bueno, alguna vez ha habido tres, bueno, é pero un bueno. tema moi Depende, claro. Depende. Xa se non se vai congelar todos. Pero. Pois, sí, sí que es sabes, cando digo o teu nombre, eu iso tamén estou por aquí, porque ao inicio nos vamos rotando, ao inicio vou usar vos. Entonces, eso, bueno, realmente. oye, Pues ánimo, dalo todo, venga. Diles a presentación Eu son Antonio Vázquez e veño a falar do Fano dos Peseos. dos vestidos. Hola, que tal? Moi boas. Pero cando queiras pídenos cita a nós, porque non lo fixeches, porque eu No, pero- moitas veces ali con xente con veciñanza dali que coñecía, antes o que Pero, a levaba ver, o Pablo, levaba a outra xente e tal. Pero que a asociación tal, entonces veo tal, puseron esto, entonces invitaronnos a vir e viñeron. No, que está ben, pero que digo que o lógico é que tamén nos quixan É nada, que veña como ointe. Que puidas No, pero no, é que non, é dicir, veño a falar porque nadie quería vir falar e tú como a mí. Xa, pero que quero dicir que ya non é o grupo do goberno, sei que é Ah. a asociación. No, porque a asociación ainda está, Pablo Tenas e tal, non eso. Claro, no, con Pablo falei varias veces, e tamén falei con vecinos Sí. que estiveron en algunha reunión que E fixemos. traemos pero- e claro, e
Ben, imos ir comezando co minuto de silencio a ver se se incorporan as dúas persoas que faltan, porque xa son as 12 minutos. Imos logo con, infelizmente, como acontece na maioría dos plenos, guardar un minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero. Ben, rematado o minuto de silencio, antes de comezar a sesión plenaria propiamente dita, imos a dar paso ás dúas intervencións que hai previstas por parte de representantes. Sí, pero unha cuestión de orde. Sí. Non sei se van a asistir. Non sei, pero como a sesión plenaria vamos a dar, non sei se van a asistir ou non, en todo caso temos quórum, pero podemos agardar a que comece a sesión plenaria por si se incorporan, digo eu, porque agora hai dúas intervencións previas, pero igual temos Pero non hai quórum. coñecemento de se van a asistir os dous componentes do Partido Socialista, que bueno, é públicamente coñecido que ademais está en unha situación. Non houve ninguna comunicación de disculpa de inasistencia, para nada, non houve. Imos comenzar o pleno sen os dous compañeros do Partido Socialista, que é públicamente coñecido que están nunha situación de discrepancia e de alteración do pacto de gobernabilidade tamén. Hai quórum suficiente, pregunto. Si preguntamos ao secretario, entendo que hai quórum e que podemos comezar. Se pode iniciar o pleno, se pode comezar, habendo quórum suficiente. Vale, correcto. Non sei, claro, non sei, eu non teño ningún problema se queren en que parar, vamos, pero esperemos un momento mentre saen as intervencións plenarias ou chamar as dúas persoas, non teño ningún problema. Se queren que fagan unha chamada, non teño ningún problema, Prefiren que fagan unha chamada ao portavoz, neste caso ao representante do Grupo Socialista, sin problema. Esperamos un momento logo, aínda que entendo que temos quórum e que a sesión pode desenvolverse con toda a normalidade. Pero esperamos... Sempre con xustificación a través do voceiro correspondente. Si é certo que o habitual é mandar xustificación cando alguén se ausenta, non? Creo que podemos esperar un minutiño e eu chamo as persoas, as dous concelleiros que faltan, para ver se se van a incorporar. Creo que por iso non hai problema ningún e inmediatamente despois comezamos a sesión.
falei con Gumersindo Guinarte e dime que tanto el como Marta Val non van a asistir a este pleno. En todo caso, temos quórum suficiente e imos desenvolver a sesión plenaria. Imos comezar polas intervencións, entón, de representantes veciñais. A primeira, a de Alfonso Manuel Romero Castelo, sobre a moción do Grupo Socialista para a ampliación das prazas de estacionamento na avenida de Ferrol. Ten 5 minutos, se quere aí diante, cando queira. Concelleiros, eu son Alfonso Romero, son veciño da avenida de Ferrol e agradecer en primeiro lugar a oportunidade de que un veciño poida participar no pleno e manifestar as súas opinións. Aínda que de momento non estemos constituídos como asociación ou plataforma, xa somos moitos os residentes da avenida de Ferrol que estamos unidos en defensa do que consideramos xusto para a zona en que vivimos. De acordo cos veciños, os cales de maneira informal, pero que representa un colectivo, solicitei esta intervención en relación ca moción que presenta este pleno o señor Gonzalo Muiños en referencia ás plazas de estacionamento na avenida de Ferrol. Datos, que a avenida de Ferrol é máis menos 700 metros a avenida, consta de 736 vivendas. Hai 108 plazas de aparcadoiro en superficie e todos os edificios teñen garaxes, en moitos casos con máis plazas que vivendas hai no edificio. Por lo tanto, para os veciños non temos o problema que en outras zonas, por exemplo, Zona Bella e tal, pode representar o aparcadoiro. Ben, en canto ao aparcadoiro, isto xa chove sobre mollado, porque xa con data 28 de xaneiro e 24 no Correo Gallego, o señor Muiños quería un aparcadoiro de 150 plazas na leira parking, que era o terreo que está ao lado do Instituto Eduardo Pondal, manifestou na prensa. En agosto do 24, na Voz de Galicia, o novo goberno municipal xa falaba na actuación de modificar a zona urbanizable desa zona verde de unhas 40 plazas. En ambos os casos, por cousas que xa logo demostramos, non é ese aparcadeiro, esa zona, eses terreos son de dotación docente do DM4, por lo tanto non se podía facer. En novembro do 24, o 7 de novembro, fomos recibidos amablemente pola alcaldía en unha comisión de veciños que viñemos, presentamos as firmas contra o aparcadoiro, accedendo o Concello a actuar na zona, indicando que se axustarían ao proxecto inicial que había de urbanización, en donde non contemplaba o aparcadoiro. Na mesma reunión se nos presenta un boceto con unha reducción de 2 carrís da avenida, destinando un aparcadoiro en batería e outro a carril bici. Xa se lle manifestou, por parte dos veciños que viñamos, que contaría con toda a nosa oposición. O 8 de abril, en Onda Cero, en prensa, o señor Muiños volta á carga co aparcadoiro en batería. Fala de demanda de estacionamento temporal e cita a existencia de 2 centros educativos. Vamos a ver. Consideramos que xa teñen espazo nos seus recintos, no Politécnico, e cando vou a votar, ali hai, non creo que haxe máis profesores que lugares de aparcamento. No outro, eu contei un día dentro do recinto 30 coches. Por lo tanto, tampouco podemos, aínda que así fora, os docentes son traballadores como os demais. Se non teñen sitio, que madruguen e busquen outro sitio, como buscamos a maioría da xente. Eu coñezo xente que ten que madrugar para pillar donde aparcar, porque senón despois non chega a hora ao traballo. Sin entrar a valorar tamén, en ese caso, si un porcentaxe elevado de docentes que non o sei, pero ao mellor nos encontramos que non son residentes en Santiago, nin contribuintes aquí. O volume crítico de tráfico que fala nesas declaracións o señor Muiños, a avenida absorbe o propio tráfico e o de Santa Marta. Moita xente xa da zona choupana eso bascula pola avenida de Ferrol para vir ao Ensanche, subir por República Argentina, baixar por Romero de Nallo, Galuresa, Pontevedriña, etc. Por lo tanto, eu levo 23 anos e vin nacer e medrar a avenida de Ferrol. Quería contar unha anécdota moi rápida, porque o tempo apremia moitísimo. Cando eu estudaba de rapaz en Santiago, estaba interno nun colexio, decíanos que se salíamos á calle, que por favor non fuéramos da que le decíase Conjo, que non fuéramos por el monte de Conjo, porque allí acampaba a gente e podíamos tener problemas. 25 anos despois que acampa ali son eu, porque vivimos ali. Que quero decir? 25 anos na idade dunha persona casi a terceira parte da súa vida. 25 anos nunha cidade é un soplo. Visión de miras, futuro, non o que está ben con amplitude
non coller e achicalo, senón volvemos a outro ensanche. Colapso. Creo que é máis urxente e necesario non o problema da Avenida de Ferrol, sino o problema de Romero de Nallo. Xustamente onde acaba a Avenida de Ferrol, en Romero de Nallo, confluen 9 carriles de circulación. 9. E iso é o problema, o embudo, o atasco, é humanizar Romero de Nallo. O Concello ten a vontade, pero tamén a responsabilidade de facilitar zonas de aparcadoiros, pero non pode ser a coste de perxudicar a outros, para favorecer a uns perxudicar a outros. A humanización das rúas é moi importante. Non pode ser que se pretenda humanizar o ensanche e para eso se deshumaniza a Avenida de Ferrol, trasladando as plazas que queren suprimir para logo convertilas nun aparcadoiro de borde, posto que xa ao fondo da Plaza da Mercedes xa temos un. Accións vecinais. Os veciños, dixo o señor Muiños que en entrevista que se estuda a posibilidade de diálogo coa veciñanza da zona. Nós xa estamos facendo ese traballo. Xa estamos cunha consulta mediante recollida de firmas, porta por porta, donde manifesten os residentes se están de acordo ou non que a eliminación de dos carrís para implantar aparcadoiro. Ten que ir rematando. Se a maioría... 30 segundos. Se a maioría dos veciños residentes está de acordo, trataremos de facer de maneira coherente e dialogada toda a oposición posible para que o proxecto non se leve a cabo. Estamos convencidos de que é un erro, tendo en conta a importancia que ten cada día máis a Avenida de Ferrol como vertebradora da conexión de Santa Marta e a propia avenida co ensanche. Somos o novo ensanche, non fagan outra desfeita como fixeron outrora no ensanche de hoxe en tempos pretéritos e agora non hai Dios que o arranxe. Moitas grazas. Gracias. Como sabe, esta cuestión debaterase máis tarde, digo por si quere quedar, xa sabe que as sesións son públicas, e senón que se retransmite por streaming no momento en que procedamos ao debate desta moción. Pasamos daquela a seguinte das intervencións, neste caso é a de Antonio Vázquez Fernández, con base na moción presentada polo Partido Popular para as melloras nas rúas dos Pexigos, entre Pexigos e Praza Marcial Villamor. Ten 5 minutos, cando queira. Alcaldesa, tenente da alcaldesa, portavoces, concelleiras e concelleiros, asesores, medios gráficos, persoal do Concello e a todas as persoas que nos están seguindo por streaming. Veño a falar en representación dos veciños e das veciñas da Ruela do Pesón, do Entre Pesegos, Pesego da Arriba, Pesego da Baixo e Praza de Marcial Villamor. Barrio de xente traballadora, multicultural e que integra diferentes nacionalidades. A 800 metros do final do Camiño de Santiago, un barrio humilde, pero con problemas e limitacións como a afectación do plan especial da zona Bella. E un problema que temos cada certo tempo son as roturas das tuberías de agua. Fai un mes, nunha semana, 3 roturas. Unha delas no mesmo sitio en menos de 24 horas. E moitos pisos teñen moitos problemas coa presión da auga do noso barrio. É a nosa realidade habitual. Un barrio que ten moitas deficiencias que creo que moitos de vós as víchedes. Non fai moito, unha concelleira aquí presente dixo que vivir ali fai moitos anos e que aquel barrio non había cambiado nada. Mal estado da rúa, digamos en beirarrúas, con peligro de pasar os automóviles, que nos poden levar por diante. Xa non é a primeira vez que algún coche destroza algún tubo das pluviais dos edificios. Temos un problema de aparcamento para residentes. Sería bon incrementar as plazas e saber que pasa coas plazas da Rúa do Olvido. 30 plazas que non sabemos nada dende o ano 2010. Parecía que no ano 2017 o Concello ultimaba os trámites para sacalas adiante, pero a día doce nada sabemos delas. Gustaríanos que se mellorara a limpieza, a luz, o mantenimento en xeral. E a seguridade. Non fai moito, un veciño salvou a ocupación dunha vivenda. Que solicitamos? Solicitamos un plan integral, que se ten falado moitas veces. Melloras da pavimentación, cambios dos tubos dos servicios das augas, melloras das pluviais e residuais, un entubado na terra dos cables, entubado dos cables de luz e telefonía. Unha inversión que creemos que non chega a 2,5 millóns de euros, nun total de 800 metros. Cantidades e inversións que se fan noutros barrios e zonas, e asumibles para o Concello. Non estamos falando de que se faga xa hoxe, senón nun plan integral a 2-3 anos. Entendemos que as obras levan un tempo facelas e as inversións. Xa fai 2 anos que viñemos aquí outro compañeiro a pedir unha solución, e ainda non sabemos nada. Non somos máis que outro barrio de Compostela, pero tampouco queremos ser menos que outro barrio de Compostela. Solicitamos aos grupos do Pleno o apoio á moción presentada polo Partido Popular de Santiago, esperando que sea aprobada e se leve a cabo por parte do equipo de goberno, da mellora do noso barrio, a presentación dese plan integral, e que non quede no olvido. Hai que predicar co exemplo, o que o Pleno aprobe debe se executar de xeito prioritario, como se pedía non fai moito neste mesmo Pleno. Moitas gracias a todos.
Grazas, Antonio. Igualmente tamén, isto será debatido máis tarde, pode ficar aquí ou velo despois por streaming. Pasamos, entón, ao que son xa a orde do día. En primeiro lugar, a aprobación se procede da acta correspondente á sesión ordinaria do día 27 de marzo de 2025. Se non hai nada en contra, como é habitual, aprobámola. E pasamos ao segundo punto da orde do día, que é unha declaración institucional de todos os grupos políticos municipais con motivo do Día Nacional da Convención sobre Dereitos das Persoas con Discapacidade, 3 de maio de 2025. É unha declaración que está xa asinada polo conxunto dos portavoces municipais, así que dámola por aprobada. E pasaríamos ao punto 3, que é a modificación da data da sesión ordinaria do Pleno da Corporación do mes de maio de 2025, porque, como saben, esa data coincide xustamente co xoves da Ascensión, que a festa grande. Hai un acordo da Xunta de Portavoces de trasladar o pleno dese día para o día 3 de xuño. Se non hai nada, entón daquela tamén queda aprobado. E tamén o punto número 4, a participación no Concello de Santiago de Compostela na Fundación Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, unha fundación impulsada polo Parlamento de Galicia, onde tamén ten presenza a Igrexa xunto co Concello de Santiago, que tamén despois do debate na Xunta de Portavoces acordouse que fora aprobada sen debate, pero temos que votala neste caso, entendo, tamén o punto anterior, ou é a participación, se está acordada, dámola por aprobada. E pasaríamos xa aos puntos de debate. Punto número 5, a aprobación de expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito F/2025/71 Parque Móvil. Ten a palabra o señor César cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Bon día a todos, bon día aos intervinientes, ao público que nos segue na sala e tamén ao que nos segue por streaming. Traemos este pleno a aprobación deste recoñecemento extrajudicial de crédito da factura de combustível dos vehículos do Parque Móvil do mes de decembro de 2024 por un importe de 6.164,08 euros da empresa Red Española de Servicios SAU. Este contrato dá cobertura a gastos facturados e adxudicados na sesión da Xunta de Goberno de 6 de xuño de 2022 por un período de 2 anos. En esa mesma sesión comprometeronse gastos para os seguintes 3 anos, incluído 2022. O crédito dotado para os 2 últimos anos foi insuficiente para facer fronte a estes gastos, polo que as facturas para as seguintes facturas correspondentes dos períodos quedáronse en crédito suficiente. Nestes momentos estamos traballando na licitación dun novo contrato que mellore esta prestación para evitar os problemas xurdidos que no futuro desaparezan. Agradecer o voto favorável de todos os grupos, como teñen expresado na comisión informativa. Obrigado. Obrigada. Por parte do Grupo Municipal Socialista, señor Muiños, cando queira. Sí, bo días a todas a todos. Un saúdo a Antonio, a Alfonso, os veciños que nos están escoitando en streaming, e nós estamos aquí respetando ademais a vontade dos veciños, e o noso respecto é estar aquí no pleno no día de hoxe. Pois, de novo, un recoñecemento extrajudicial de crédito polo impago de facturas de contrato de suministración de combustible dos vehículos do Parque Móvil. Procurarei ser o máis breve posible para evitar que a miña intervención xere a polémica que provocou no pleno pasado a conta de outro expediente idéntico. Non é a miña intención, así o digo, e agardo tamén que é a de ninguén. Sí que lamentar que estes recoñecementos extrajudiciais de crédito estén chegando a contagotas ao pleno da corporación. Evidentemente, cabe ante isto reclamar maior diligencia no pago desas facturas ao responsable político actual, o concelleiro de Facenda, e a todos os subordinados que deben supervisar cuestións como esta. Agora hai no Concello, xa o dixera no pleno anterior, coordinador xeral, director de área, e lo menos 2 xefaturas de servicio, en fin, que se podería ter maior control sobre este contrato, toda vez que son máis, elevan 2 anos xa de goberno, non?
En todo caso, señor César, recordará que na súa intervención do mes de novembro, cando eu lle preguntei por este mesmo contrato, vostede alegou que o problema eran os pregos do contrato, ou impoñer unhas condicións de facturación que dificultan pois a súa tramitación. Recoñecendo o erro que podría ter evitado o Departamento de Facenda e Contratación no momento de elaboración desos pregos do anterior mandato, dígolle que tiveron vostedes tempo máis que suficiente para sacar un novo prego. De feito, vostedes, en Xunta de Goberno do 18 de novembro do 2024, deron orden de continuidade deste contrato e cito textualmente, como figura no resumo desa Xunta, polo tempo imprescindible ata xudicar o novo contrato. En fin, cos orzamentos aprobados definitivamente 5 meses despois desa orde de continuidade, pois agardo que na súa segunda intervención nos poida adiantar xa cando vai sair pois esa licitación do novo contrato e non estar aquí pois sempre recoñecemento tras recoñecemento. Grazas. Grazas polo Partido Popular, señor de la Fuente. Bos días a todos. O señor concelleiro de Facenda non sabe nin siquiera o que pasa na comisión na que participa, porque o Partido Popular non anunciou o voto favorable a este expediente nesa comisión. Estamos a falar este expediente que ven a confirmar que no pleno do pasado mes de outubro, non de novembro, de outubro do ano pasado, para convalidar un expediente similar, o goberno local mintiu ao pleno. Ademais de negar que automóviles de policía local e bombeiros estuveron polo menos 17 horas fora de servicio pola demora no pago da suministración de combustible, feito que se demostrou certo, proclamou que estaban redactando os pregos dunha nova licitación, efectivamente, cuestión que a día de hoxe podemos dicir que era unha simple excusa. Debatimos naquela ocasión, como agora, un expediente para a aprobación dun recoñecemento de facturas pola suministración de combustible aos vehículos do parque móvil do Concello, cuxa neglixente xestión provocou demoras no pago e que varias unidades de policía e bombeiros non puideran repostar e, polo tanto, non estuveran dispoñibles para o servicio. Compre que diga hoxe tamén o concelleiro si nesta ocasión tamén volveron a quedar coches da policía local e de bombeiros sin suministro e, polo tanto, sin poder actuar. Pero desta vez diga a verdade, por favor, non minta. Excusouse daquela o goberno para xustificar o inexistente e nulo control dos contratos en que non prorrogaron o contrato do ano 22 porque estaba en trámite unha nova licitación que incluiría novedades. Estaban, dixo o concelleiro, redactando uns novos pliegos, outubro de 2024. Onde está esa nova licitación? Porque pasaron 6 meses desde que fixo esa afirmación, 10 desde que rematou o contrato e o portal de contratación aínda non publicou absolutamente nada. Seguimos como estábamos. A pesar da gravidade da situación, terá que recoñecer que isto é unha cuestión grave, non temos soporte contractual para a suministración de combustible a automóviles de policía local, de bombeiros e de emerxencias e do resto do parque móvil. Dependemos da boa vontade dunha empresa que xa se viu nunha ocasión na obriga de pechar o grifo polos reiterados impagos por parte do Concello. O contratista denegou a suministración de combustible ao Concello por moroso. Mentres non saquen unha nova licitación e axudiquen un novo contrato, seguiremos en precario demandando prestacións sin soporte contractual, provocando novas convalidacións de gasto e isto é o máis grave, correndo o risco de que policía local, bombeiros e emerxencias se poidan ver limitados no exercicio das súas funcións por non dispoñer de combustible nos seus automóviles. Isto non é un vaticínio infundado, xa pasou en outubro pasado. A pesar da gravidade desta situación, non se puxeron a traballar. Non teñen empresa nin siquiera para a dotación das condicións mínimas necesarias para garantir servicios esenciais. Pedimoslle daquela a axilización da licitación desta contratación para que os nosos axentes, os nosos bombeiros e os nosos traballadores municipales non tiveran que volver a pasar pola vergoña de que lles negaran a suministración de combustible. E o único que fixeron desde aquela foi tramitar un novo expediente de recoñecemento de crédito. Pero non lles dá vergonza non ser capaces de axilizar unha simple contratación administrativa. Se pasara un ano e medio traendo ao pleno convalidacións de gasto coa excusa de que era culpa da mala xestión do anterior goberno, cal é a disculpa agora?
xa non son expedientes do PSOE, son seus. Van facer casi 2 anos que están gobernando, xa adaptaron a administración ás súas carencias, meteron asesores, incorporaron máis altos cargos, nunca tanto estivo o Concello, depuraron funcionarios e modificaron a estrutura á súa conveniencia e, sin embargo, a xestión segue sendo calamitosa. Non son capaces de licitar un simple contrato de suministración de combustible. Lles advertimos en outubro pasado da necesidade dunha xestión dilixente dos contratos que afectan a servicios esenciais, que, ademais, son servicios que reciben os cidadáns, pero nin siquiera son capaces diso. Lles exiximos que saquen xa esta licitación. É urxente. Que non volva a pasar que vehículos da Policía Local, de bombeiros e de emerxencias non poidan repostar pola morosidade do Concello. Espabilen, por favor, saquen xa esta licitación. Grazas, señor de la Fuente. Ten tempo para a réplica o señor César, cando queira. Ben, como dixen na miña primeira intervención, é cuestión de semanas para sacar a licitación deste novo contrato. En canto ao señor de la Fuente, o único que teño que decirle é que non se entera de nada. Non se entera de nada, non estivo na comisión informativa e, ademais, o seu portavoz, que foi o que votou a favor, pois non lle comunicou. Mentir, están mentindo vostedes. O secretario tomou nota do que se acordou na comisión informativa, é un fedatario público, non é un concelleiro que está dicindo isto. Mais nada. Obrigado. Tempo de réplica para o señor Muiños, non sei se quere intervir. No, decir que o noso voto vai ser favorable e agardar que esas vindeiras semanas pois o galla sexan 1 a 2 semanas, non? Que as próximas semanas pois non é o prazo en sí pois que se quere, non? Que o galla pois todo vaya o máis rápido posible, sobre todo para non ter que vir aquí pleno tras pleno con distintos recoñecementos extrajudiciais de crédito. Grazas. Grazas, señor de la Fuente. Si, xa son varias as ocasións en que algún concelleiro, para disculpar a súa falta de xestión, apela a que en semanas, de maneira inmediata, de próximamente, vamos a sacar a licitación. Un exemplo temos no seu compañeiro Xanduro, que anunciou varias veces a inminente licitación do contrato de centros socioculturales, o anunciou en maio, o anunciou en setembro, en outubro, en novembro, iban a estar para marzo pasado, estamos en abril e todavía están pendentes de licitar. Semanas, levan 10 meses desde que rematou o contrato, desde que deberon de licitar este contrato, que é un contrato relativamente simple e, segundo confesou vostede, xa ten detectado cal é o problema que está provocando un cambio na facturación. Por que non sacan ese contrato? Xa é simplemente facer unha actualización do parque móvil e cambiar iso que sabe que hai que cambiar. Por que non o licitan xa? O que pasa é que están noutras cousas, entonces non gestionan, non están no día a día e non son capaces de sacalo. Ben, pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito F/2025/71, Parque Móvil. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Verde, Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. Apróbase. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a aprobación inicial da Ordenanza de Xestión de Residuos de competencia municipal do Concello de Santiago de Compostela. Ten a palabra o señor Domínguez. Moitas grazas, moi bo día. Saudar antes de nada pois aos representantes das distintas asociacións da Avenida de Ferrol ou dos Pesegos e as persoas que nos sigan por streaming. A presentación desta ordenanza ten como obxectivo a mellora da xestión dos residuos que son competencia municipal para mellorar a calidade ambiental e o benestar da veciñanza de Compostela. Estamos a falar de máis de 40.000 toneladas ano de residuos domésticos. A norma vixente, aprobada no ano 2008, debe ser adaptada ás novas exixencias legais e aos estándares de sustentabilidade actuais. Ademais, a entrada en vigor do contrato de limpeza viaria e xestión dos residuos no ano 2022, coa renovación e sistematización do proceso de recollida e xestión dos residuos, fai evidente pois a necesidade de actualizala. O reto é reducir a cantidade de residuos, incrementar a recollida selectiva, fomentar a separación en orixen e aumentar a reciclaxe de cara a unha economía circular.
Na ordenanza proposta diferencianse as características das zonas da cidade e recóllense as medidas para impulsar e apoiar a consecución dos obxectivos propostos. Defínense as categorías de residuos que deben separarse en orixe ou recollerse de forma diferenciada, incluindo aquelas que se poden xestionar de forma conxunta en casos excepcionais. En resumo, sistematízanse os criterios xerais cos que se presta o servizo, recollendo as definicións de cada tipo de residuos e as normas específicas, así como os dereitos e obrigas das persoas usuarias. No plano estrictamente normativo, actualiza e armoniza todas as disposicións aplicables e ofrece solucións regulatorias que incrementan a sustentabilidade enerxética e ambiental na recollida e na xestión dos residuos que complementan a renovación feita de toda a conterización da maquinaria empregada, toda ela eléctrica ou de gas natural comprimido. Compre incidir en que as directrices europeas marcan a recollida separada obrigatoria dos biorresiduos, dos téxtiles e dos residuos domésticos perigosos, ao tempo que fixa obxectivos de separación para a reutilización e reciclaxe, pasando do 50% no 2020, que non se acadou, ao 55% no 2025 e reducindo a vertedura da fracción resto ao 10% nunha década. O ano pasado, o Concello de Santiago rexistrou unha porcentaxe de separación en torno ao 25% e, aínda que en aumento, pois moi lonxe das directivas europeas, mais ben superior aos resultados do modelo Sogama estancados nun 18%. Para acadar os obxectivos, poñemos o foco na fracción orgánica, que supón case a metade en peso de todos os residuos domésticos, promovendo a xestión mediante a compostaxe individual, a colectiva, a separación no colector marrón, estendido xa por todo o espazo urbano para o que se repartiron máis de 5.000 tarxetas, até o de agora con carácter voluntario, a través do programa Ti tes a chave, que permite a súa apertura para conseguir unha correcta separación dos biorresiduos por toda a cidadanía. A SEMADE, outro dos aspectos destacables que encaixa con esta filosofía de sustentabilidade é a xestión dos residuos de xardinería, hortas e podas de diámetros inferiores a 1 centímetro que deberán destinarse tamén a compostaxe. Para alcanzar os obxectivos que se propoñen, esta ordenanza adapta o procedimento sancionador e as infraccións nesta materia ao que prevé a Lei 7/2022. Tamén se toman medidas que van facilitar o depósito dos residuos nun horario máis amplo. Todas as fraccións se poderán depositar durante as 24 horas ao día a gasovidro, que se exclúe en horario nocturno para mellorar a convivencia polo ruído, e a fracción resto que mantén o horario limitado que xa tiña. Preténdese con esta medida promover a separación en orixe dos residuos. A ordenanza desenvolve o concepto de corresponsabilidade e a implicación de todas as persoas que é clave para camiñar cara a esa Compostela orgullosa de sí, e para iso é fundamental a participación consciente e activa da cidadanía no obxectivo de reducir os residuos, separar en orixe, entregalos nos puntos de achega establecidos. Este goberno está comprometido co servizo público de calidade, polo tanto, fará o esforzo necesario para chegar aos máis altos estándares posibles de limpeza, recollida e xestión, mais compre a implicación de todas as persoas na tarefa común de reducir, separar, reciclar, reutilizar e incluso darlle unha segunda vida aos nosos obxetos para evitar precisamente que se convertan en residuos. Coa contribución de toda a cidadanía conseguiremos que Santiago sexa un concello máis limpo e sustentable. Moitas grazas. Grazas, señor Domínguez. Polo Grupo Municipal Socialista, señora Castro, cando queira. Moitas grazas, señora alcaldesa, e bo día, compañeiras e compañeiros de corporación. Tamén un saúdo a Alfonso e Antonio, que hoxe nos acompañaron ao inicio do pleno. Gustaríame comezar a miña intervención cunha cita que penso que é moi acaída polo momento no que estamos e polo debate que temos sobre a mesa. Unha cita do Papa Francisco. El dixo referente ao cuidado do planeta que somos parte do medio ambiente e, polo tanto, calquera dano á natureza é un dano directo á humanidade. Nesta semana, ademais, na que se está reivindicando a súa figura, máis aló da súa vertente religiosa, creo que é interesante traer aquí hoxe as súas reflexións públicas sobre o negacionismo climático cando hoxe debatemos aquí a aprobación inicial desta nova ordenanza para a xestión dos residuos de competencia municipal. Lembremos que el criticaba
facía unha crítica e decía aquelo de burlas irresponsables que trivializan o quecemento global. Hoxe ven a este pleno unha ordenanza que ven a actualizar a que temos vixente, desfasada desde o 2008, e que respeta en boa medida os principios e estrutura da ordenanza marco elaborada e aprobada pola Federación Española de Municipios e Provincias. É unha ordenanza que pon o foco na separación dos residuos en orixe, fixando como deberes das persoas usuarias do servizo de recollida a responsabilidade que temos todas e todos da correcta xestión de todos os residuos que xeramos, tanto os domiciliarios como os que se deriven das actividades económicas. Unha ordenanza que adapta a xestión local aos obxectivos europeos de reciclaxe, reutilización e reducción. Polo tanto, estamos ante unha actualización necesaria para axustar a normativa municipal á legislación estatal, autonómica e as directrices ambientais marcadas pola Unión Europea. E tamén para evitar danar o medio ambiente do que, como xa dixen ao inicio desta intervención, nos formamos parte. Isto é o que están a facer o resto de municipios. Temos o caso da Coruña, que fixo este axuste dunha modificación puntual da ordenanza que xa tiñan. É o caso tamén da Deputación de Ourense, que comenzou este proceso para elaborar unha nova ordenanza en decembro do pasado ano, xa que, como saberán, nesa provincia, na provincia de Ourense, é o ente provincial o que xestiona o servicio de recollida de 59 municipios. E tamén como fixeron no Concello de Pontevedra. Polo tanto, está claro que esta non é unha cuestión na que teñamos que debatir as cores políticas, senón que é algo que se está a facer en todas as entidades locais. Pero fíxense cunha diferencia, e é que aquí en Santiago xa temos moito avanzado na aplicación real da ordenanza. Outros concellos, precisamente como o de Pontevedra, gobernado polo BNG, acometeu agora, aínda fai pouco, hai un mes, a renovación do seu contrato de recollida de lixo. En Santiago iso xa está feito desde hai tempo. Realizámoslo no anterior mandato e convertimos o noso concello en un municipio pioneiro na implantación exitosa dese quinto colector, dese colector marrón adicado ao residuo orgánico. Fomos pioneiros con ese sistema de colector con tarxeta magnética para reducir a presencia de impropios e garantir a correcta separación do orgánico. Iso xa está feito e agora o que debe facer este goberno é seguir traballando nesa concienciación, darlle continuidade a esa campaña que impulsamos no pasado mandato, aquela campaña que fai unhas semanas tamén saliu en prensa, Ti tes a chave, para sensibilizar e informar a todas as usuarias e usuarios sobre os beneficios de separar o lixo. Teremos que ver, por suposto, as alegacións que se presentan agora no período de exposición ao público. A min gustaríame reclamarlle ao goberno local que ante esas alegacións actúe con responsabilidade e as estude con calma. E que, sobre todo, poña en práctica aquilo que tanto reclamaron o noso goberno durante os 4 anos anteriores e do que agora vostedes carecen. De verdade, falen, compartan, reúnanse cos grupos municipais, co resto dos grupos municipais, para a elaboración final desta ordenanza. Hai cousas, como por exemplo os horarios para depositar o lixo, que seguramente poderían flexibilizarse. Se cadra isto tamén é obxeto de algunha alegación, teremos que valoralo, pero aínda así, e despois de decir todo isto que estou dicindo, creemos que este é un bo documento, como digo, que respeta os marcos da ordenanza tipo da FEN, que actualiza a normativa municipal, a legislación estatal e as directrices europeas, e, polo tanto, o noso voto vai ser favorable. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro, polo Partido Popular. Señor Villa, cando queira. Moi bo día. Bueno, en primeiro lugar, lembrar que, bueno, por unha cuestión xa ademais que a compañeira Mila Castro pois fixo esa referencia, que estamos en días de loito oficial neste país, non se tivo a consideración ao comezo deste pleno, ademais de recordar as vítimas de violencia de xénero, de lembrar a figura do Papa Francisco, pola nosa banda, pois que quede ese recordo tamén nesta cidade que é un referente a nivel mundial do que supón o cristianismo no mundo.
Entrando na materia, como ben dicía a compañeira tamén Mila Castro, estamos falando da ordenanza do lixo, que o único que facemos pois é regular o marco normativo. E non é unha cousa de cores políticas, pero o que sí é cousa de cores políticas é que o goberno nacionalista faga un seguimento exhaustivo do contrato en vigor de lixo que temos neste momento na cidade. E agora mesmo afondarei niso. Pero quería comezar con algo que me chamou moitísimo a atención, e o que máis me chama a atención é que o goberno todavía non pedise desculpas. Vimos de celebrar a Semana Santa en Santiago, unha Semana Santa importante, onde hai traballo de moitísimas confrarías que quero agradecer hoxe desde aquí, e o que non houbo foi respeto por parte do goberno no cumprimento de algo tan básico como é a limpeza das nosas rúas. E así apareceron varias imaxes ao longo dos días en redes sociais e en prensa, e tiveron vostedes a sorte de que, lamentablemente, moitas non puideron sair por culpa da choiva e, polo tanto, pois evitáronse máis imaxes tan dantescas como estas. Seguindo co tema da limpeza, eu creo que a ninguén se lle escapa que nesta cidade, que en Santiago de Compostela, logo dese contrato de case 100 millóns de euros, podemos afirmar que Santiago está sucio. Iso é unha realidade testada. E non hai ningún tipo de control por parte do goberno de que a empresa este cumprindo o contrato polo que se lle paga. Como ben dicía, vou seguir con detalles gráficos. Falaban de coletores. Bueno, coletores que impiden a accesibilidade, por exemplo, Rúa da Estrada, Picaños, a falta de limpeza das beirarrúas, que é clara pola diferenza de cores que hai entre cornisas e a propia beirarrúa, hai aceras tricolor por aí, de feito, xa, da falta de limpeza. Non hai recollida da folla, unha foto esta xa non é nova, esta xa ven do outono, tampouco recollemos a folla, non se está a cumprir coa limpeza. Un vertedoiro incontrolado en Aríns, ten un cartel de advertencia, polo tanto saben que está ali este vertedoiro. Se saben que está ali porque está sinalizado, por que non recollen o que ali aparece? Podemos falar das parroquias, Busto, un contenedor inaccesible, comido pola maleza. Podemos falar tamén, de Laraño, contenedores tamén. Díganme vostedes onde pretenden que recicle a xente. Non hai faccións de reciclaxe, como ben vostedes falan. Con lectores subterráneos, todos estropeados, 8 de marzo, Rúa de San Pedro, menuda imaxe, 2 contenedores, 2 pedazo contenedores ali de papel e cartón, bueno, en fin. E hoxe tamén teñen no Correo Galego, en Roxos, outro vertedoiro deses que teñen vostedes controlado e incontrolado a par. Polo tanto, pregúntolles cantos barrios e parroquias teñen colectores para reciclar, porque hai moitos que todavía non teñen. Cantas barredoras eléctricas que había nese contrato faltan por chegar á cidade? Que foi dos microchips que advertían do enchido dos colectores para que pasase o camión a recollelos? Cando teñen pensado arranxar eses colectores subterráneos dos que facía referencia? Cando pretenden limpar toda a porcallada de pintadas e pegatinas que está inundado o casco histórico, que aínda que vostedes xa limparon gracias ás imaxes que o Partido Popular foi publicando, pois aínda quedan moitas. Non se ría, señora Luzao. Cando veremos a nosa cidade limpa? Pregunto. Costa do Vedor. Falamos neste pleno hai meses de que non tiñan recollida porque o camión non podía subir a costa, porque hai camións que suben costas no casco histórico de menor tonelaxe e non acceden á Costa do Vedor para garantir a recollida de lixo dos veciños e veciñas que pagan ali os seus impostos. Eu non sei a que se dedican, de verdade, non sei en que cidade viven, porque se realmente andan pola rúa, que eu quero entender que sí, pois eu creo que todas estas apreciacións que hoxe manifestamos aquí as poden ver vostedes tamén. Santiago, repito, está sucio, máis que nunca, e co contrato máis caro da historia desta cidade. E xa non o dicimos nós, vou coller un poquinho da segunda intervención, é que hai 2 meses os propios traballadores da empresa concesionaria, os propios traballadores, denunciaban un empeoramento do servizo respecto a antes do novo contrato. Eles mesmos son conscientes por falta de persoal, por falta de maquinaria, porque teñen maior ámbito de actuación, e o dito, con menos persoal todavía, vehículos que non se adaptan á cidade ou que faltan por chegar, etcétera, etcétera.
Espero respostas, porque o marco normativo está moi ben, pero cal é o control que están facendo vostedes ca empresa de limpeza da cidade? Grazas, señor Villa. Tempo para a réplica para o señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Nada, primeiro pedir o apoio a todos os grupos a esta proposta, agradecer xa do Grupo Municipal Socialista o seu apoio, que o que pretende, precisamente, esta ordenanza é a correcta xestión dos residuos. Para a súa aprobación inicial, traemos esta ordenanza, estará a exposición pública e teremos en conta todas as alegacións, suxestións que se fagan nese período de un mes que estará en exposición pública. Señor Villa, de pouco servirían os avances conseguidos con toda a renovación da flota, da maquinaria, a maior conterización de todas as fraccións, os arranxos de máis de 50 illas soterradas, a razón de 25 por ano, como está no contrato, que se están executando se non conseguimos establecer e cumplir por todas esas regras que en canto a horarios e, sobre todo, en canto a correcta depósito das distintas fraccións. De nada nos vale ter colectores de 3.000 litros, que antes eran de 800 litros, aumentamos a conterización, si logo a xente deposita as bolsas fora dos colectores, como nesta campaña que empezamos estes días a pé de rúa de información e concienciación se está poñendo de manifesto. A xente deixa as bolsas fora dos colectores, estando os colectores baleiros. Entonces, ao primeiro que fai o seguinte, pode supoñer que está cheo, unha mala práctica, bolseos de unha minoría da poboación fora de horario, fora dos lugares de aportación. Seguiremos con esas labores de información, de sensibilización, de concienciación, para facer que entre todos teñamos unha cidade máis limpa, máis sustentable, onde a xestión do lixo sexa a correcta. Evidentemente, o servizo sería moito máis sinxelo se houvese un colector único, onde fose todo ali, e Sogama estaría encantada de que lle chegase todo para a súa incineración. Ese non é o modelo. Levamos décadas de retraso e, precisamente, o Concello de Compostela é pioneiro na separación da fracción húmido, donde, ademais, Compostela é posiblemente o concello que máis aporta materia orgánica a ese modelo Sogama que falta por saber si sacou algunha tonelada de compós. En definitiva, reducir, reutilizar, separar para unha mellor xestión. Creo que pouco máis podo avanzar. Nada máis. Grazas, señor Domínguez. Señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Para non reiterarme, sí que me gustaría engadir que efectivamente eu creo que debe de haber un período de adaptación, de información á cidadanía. Eu creo que cando teñamos ese documento definitivo debemos facilitar ás veciñas e veciños este cambio que se está producindo no noso concello. Por iso tamén creo que durante este período que vai haber de exposición ao público antes de que a aprobación sea definitiva desta ordenanza, debe aproveitarse para facer un reforzo na concienciación e evitar esas situacións e esas prácticas incívicas ás que facía referencia o concelleiro Suso Domínguez. Díxeno antes, eu creo que temos que facer diversas campañas dándolle continuidade ás existentes. Sí que teño que dicir que a min pareceme insuficiente esa campaña que se puxo en marcha nos últimos días. Eu creo que 2 persoas a pé de rúa pouco poden facer. Entonces, ao mellor hai que darlle unha volta. Pode ser un primeiro paso para que a xente visualice o que se debe facer. Pero hai que insistir. Quero lembrar que cando entrou en funcionamento o colector marrón, o Goberno Socialista fixemos un esforzo importante a través precisamente da marca Santiago Sostible en materia de concienciación con multitud de cousas, publicidade en redes sociais, insercións en medios convencionais, tamén campaña a pé de rúa, pero era unha campaña a pé de rúa que efectivamente estaba estática, como cando se fixo o de Tites a Chave. 2 persoas navegando polo municipio, non sei, 4 horas, 5 horas, 5 días a semana,
pois non creo que sea moi efectivo, pero ben. Para rematar, eu o que pido é flexibilidade coas veciñas e veciños, traballo, moito traballo de concienciación e de formación, pero sobre todo pediríalle ao compañeiro Suso Domínguez diálogo, por favor, dialoguen co resto dos grupos políticos, co resto dos representantes que estamos aquí. A min pareceme, xa o dixen antes, un bo documento que se adapta ás exixencias da Unión Europea, da Comunidade Autónoma, ben, pero dialoguen con nós e así podremos sacar un documento no que participemos todos e que sea a gusto de todos os que participamos neste pleno. Nada máis. Moitas grazas. Grazas, señora Castro. Cando queira, señor Villa. Son vostedes un meme, Son vostedes un meme. Miren, non precisamos xente informando, que se necesita é xente limpando. Esa é a realidade. Pero, repito, son un meme porque que nos traen a xente para botar broncas aquí á cidadanía ou aos turistas. Ese é o seu modelo. Primeiro traen vostedes a xente a botarlle a bronca aos turistas e agora van vostedes a botarlle a bronca a xente porque non sabe tirar a basura según vostedes. Según vostedes, porque eu repito que moita xente se non está a facer a separación é por falta de colectores. Eso é algo que a xente pode comprobar. Vostede está criminalizando aquí aos veciños dicindo que tiran as bolsiñas así na rúa, pero eu creo que vive noutra realidade. O problema é cando non se recollen os colectores están cheos e o problema é cando non se pode facer esa separación. Pero bueno, falaba vostede que iba a compostar coas podas. Tela, coa frase. Pero se non poda, que vai a compostar vostedes se non podan a cidade? É que é surrealista. Modelo Sogama, que non lle gusta, xa o dixo por activa e por pasiva, xa o non sei de memoria. Pois se non lle gusta o modelo Sogama, cambio, váyase a outro modelo diferente. Todos os concellos do Bloque Nacionalista Galego, menos un de toda Galicia, están en Sogama. Se non lles gusta, poñan en marcha unha alternativa, que ninguén lles obriga, que non teñen unha pistola na cabeza. Eu, de verdade... Vidro, falaba vostede tamén antes, eu non quería deixarlo pasar por alto, de que non se iba a poder tirar por las noites, pero quen consume máis vidro ou quen acumula máis vidro na cidade, máis que os locales de hostelería? Agora pechan os locales de hostelería. Pois pechan pola noite, será cando teñan que depositalo. Falaba vostede da maquinaria, onde está esa maquinaria? Onde está esa maquinaria que vostede me di que chegou? Se os propios traballadores están a dicir que non teñen toda a maquinaria que estaba comprometida no contrato. Sabe perfectamente que está mentindo, que a maquinaria non chegou todavía. Salían varias noticias. Faltan por cumprir ese requisito do contrato do lixo. Eu, repito, creo que viven nun mundo paralelo. E Santiago está sucio, e que quede clara esa frase. Santiago está sucio, e a súa competencia, a competencia do Bloque Nacionalista Galego, que para eso están gobernando, é supervisar que a empresa concesionaria cumple o contrato. Eso é o que teñen que facer vostedes. Grazas, señor Villa. Pasamos á aprobación cando queira, señor secretario. Aprobación inicial da Ordenanza de Xestión dos Residuos de Competencia Municipal do Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase. Pasamos ao seguinte punto, que é a proposición presentada polo Grupo Municipal Socialista para a protección pública de Sargadelos, unha proposta que hai unha emenda realizada por parte do Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta, cando queira, señora Rosón. Si, moi bo día a todas e a todos, outros tamén as persoas que nos siguen por streaming e Alfonso Romero e Antonio Vázquez que interviron ao principio deste pleno. Comezo polo final, aceptamos a emenda do BNG e de Compostela Aberta porque o noso único objetivo hoxe aquí é conseguir a unanimidade do pleno para amosar unha fronte común para a protección pública de Sargadelos desde o punto de vista cultural, patrimonial e de memoria histórica, pero tamén pola súa vertente industrial e social. E, por suposto, tendémoslle esa man a
tamén as compañeiras e compañeiros do Partido Popular. Ben, entenderán que para nós e para min é unha cuestión importante garantir un futuro certo o histórico proxecto de Sargadelos o é polas nosas conviccións políticas, polo noso compromiso e sensibilidade cara ao mundo cultural e patrimonial, pero tamén dende o punto de vista persoal pois algo moi importante. Eu mesma compartín moitas horas con Isaac Díaz Pardo, conversas e reflexións nas que poden coñecer de primeira man o que significaba para el o proxecto de Sargadelos, un proxecto de país que abarcaba múltiples liñas editoriais, por suposto, cerámica de autor, unha iconografía maravillosa que reborda a identidade para todos os fogares galegos. Non creo que exista unha casa galega que non teña, alo menos, unha peza de Sargadelos. E aí está o componente de interese social e a utilidade pública de Sargadelos que creo e creemos firmemente que xustificaría a súa expropiación, pero para dar cumprimento precisamente o que recolle a declaración de ben de interese cultural do ano 2014, protexer e garantir o seu desenvolvemento normal para a conservación dos seus valores culturais. Conflúen ante a factoría Sargadelos diferentes aspectos a ter en conta. A necesidade de custodiar e garantir a continuidade deste ben de interese cultural tan singular. Protexer as súas instalacións e demais elementos catalogados en Cervo e no Castro, incluindo tamén ese Museo Carlos Maside, que, como sabemos, está nunha situación bastante precaria. Salvaguardar o patrimonio inmaterial que se asenta sobre as factorías e que é comprendido e recoñecido en todo o país. Conservar a unidade productiva das súas sedes que se ten demostrado rendible e impulsar a declaración de Sargadelos e o Castro como lugares de memoria democrática por Isaac e por todas as persoas vinculadas ao exilio e por todo o que representan. Creemos, ademais, que é o momento de dar un novo paso no recoñecemento singular de Sargadelos e creemos que a Xunta debe proceder ao seu rexistro como indicación xeográfica protexida en virtude do regulamento da Unión Europea aprobado no ano 2023 para a protección das indicacións xeográficas dos produtos artesanais e industriais. Seguindo, ademais, o camiño que xa iniciaron co Cristal de Murano, en Italia, ou na sollería de filigrana de Córdoba. Unha medida que, é certo, non protexe directamente a actividade económica ou empresarial, pero que contribúe indirectamente á súa sustentabilidade. E faino, aumentando o seu prestixio, ampliando a mercados internacionais e freando a competencia desleal. Polo tanto, un rexistro que contribúe á posta en valor deste produto artesanal e industrial. Evidentemente, e non oculto, gustaríame que este fora o paso previo para abordar de maneira seria a reflexión sobre o futuro de Sargadelos. Pero, sendo consciente das limitacións, principalmente pola falta de vontade política de outras formacións, se non se expropia, protexamos a Sargadelos. E desde aquí, desde Santiago de Compostela, enviemos unha voz unísona que clame pola protección do legado de Isaac Díaz Pardo, do polifacético Isaac Díaz Pardo. Unha voz desde a cidade que foi o berce que viu a xénese do artista, do ceramista e do intelectual, que comezou a súa actividade artesá moi preto daqui, no obradoiro da Rúa das Hortas do seu pai, Camilo Díaz Baliño, o seu fogar tamén, e que tivo tamén aquí, en Santiago de Compostela, esa mítica galería na Rúa Nova 16, na que eu mesma tive un enorme privilexio de traballar. Pídolles, polo tanto, a unanimidade que xa amosamos en outras ocasións, moi recentemente, cando se trata de respectar o legado de Díaz Pardo, como fixemos, como decía, no primeiro pleno deste ano, cando, desde o Grupo Municipal Socialista, propuxemos institucionalizar o homenaxe do día 5 de xaneiro. Ali podemos contar co respaldo de toda a corporación e confío que hoxe poda volverse a dar esa unanimidade. Moitas grazas.
Grazas, descontarei de 30 segundos despois. A señora Louzao, cando queira. Ben, moi bo día a todos e a todas. A día de hoxe ninguén pon en dúbida que Sargadelos é unha marca que sitúa a Galiza no mundo, identificándose como un emblema da nosa identidade, da nosa cultura e tamén da historia do noso país. Mais para chegar a este punto fai falta botar un pouco a vista atrás e valorar na súa xusta medida o percorrido da factoría de Sargadelos. A comezar, non esquecer que a cerámica é unha actividade milenaria que constitúe un legado que vai dando conta de como evolucionan os povos ao longo da historia. Son precisamente os vestixios cerámicos os que nos permiten coñecer como eran os costumes e a vida diaria ou extraer hipóteses sobre os intercambios económicos e os contactos comerciais das diferentes civilizacións ao longo dos tempos. Mais tamén sinalan trazos culturais e identitarios que definen e singularizan os povos. Aquí na Galiza, unha terra cunha fonda tradición cerámica e oleira na que non me vou deter, pero podemos nomear Buño, Gundibós ou Niño d'Águia, temos ademais a fortuna de contar cunha cerámica particularmente singular como é a de Sargadelos, que representa a recuperación artística e cultural de Galiza a partir da década de 1960. Tal e como recolle a exposición de motivos desta proposición, Sargadelos é moito máis que unha empresa. É historia viva de como se modernizou o sector da cerámica do noso país da man de dous artistas de vanguarda na altura da segunda metade do século XX, Luís Seoane e Isaac Díaz Pardo. E precisamente Isaac Díaz Pardo, cuxo xenio creador honramos este ano co Día das Artes Galegas, é o compostelán que puxo o seu talento, o seu coñecemento e as súas habilidades artísticas ao servizo dun proxecto colectivo como foi o Laboratorio de Formas que deu paso á factoría Sargadelos tal e como a coñecemos a día de hoxe. Poucas figuras como a de Isaac Díaz Pardo representan o ideal artístico e cultural de saber combinar tradición e vanguarda e lanzalo ao mundo como unha exitosa marca de calidade. O nome e a trayectoria de Isaac son indisolubles da Sargadelos actual, desa Sargadelos moderna que, como dicía Mercedes Rosón, pois está en todas as casas galegas, e o nome e a trayectoria de Sargadelos é indisoluble, e repito o que dicía ao comezo, da identidade, da cultura e da historia de Galiza. Por iso, entendemos que a Declaración de Ben de Interese Cultural de 2014 non pode quedar en papel mollado e ten que responder de xeito eficaz o nivel de protección que lle corresponde, de modo, efectivamente, que se garanta a preservación da factoría atendendo os criterios de interese social e utilidade pública. E por iso estamos de acordo co sentido desta proposición. Nos fixemos esa emenda na que propoñíamos cambiar onde dicía valorar a expropiación forzosa por valorar a protección, porque entendemos que o que corresponde, como dicía, é preservar, protexer a factoría, a marca, o legado, na forma que se considere máis óptima e acaída, froito dunha análise profunda e que contemple diversas alternativas sustentadas en informes xurídicos e datos obxectivos, sen pechar hoxe nesta proposición, cal podería ser esa fórmula máis acaída. Xa indicaron que a aceptan e, por tanto, pois votaremos a favor. Moitas grazas. Grazas, señora Louzao, polo Partido Popular. Señor Ben, cando queira. Gracias. Buenos días, alcaldesa, compañeras, compañeros de corporación y vecinos que han intervenido previamente. Bueno, señora Rosón, autora intelectual de esta iniciativa, y señor Muiños, firmante de la misma, podemos estar de acuerdo, y de hecho estamos de acuerdo, en la importancia de Sargadelos sin el papel de Isaac Díaz Pardo. Somos plenamente conscientes de que Sargadelos ha contribuido decisivamente a nuestra mejor identidad y a nuestra sólida autoestima como gallegas y como gallegos. Ahora bien, lo que hoy someten a la consideración de este Pleno es una iniciativa hipócrita, liberticida e institucionalmente insensata, y enseguida explicaré el porqué de estos tres rasgos. Esta iniciativa, insisto, hipócrita, liberticida e institucionalmente insensata, se revelaría tan solo como un rasgo de identidad de un grupo municipal desorientado y descompuesto, también en lo ideológico, si no fuera porque pretenden ustedes que la corporación asuma tal propuesta, tal mandato de expropiar o de iniciar los trabajos de expropiación de una empresa privada. Y desde ese momento en que ustedes pretenden que la corporación haga suya la iniciativa, me permitirán que me dirija a la alcaldesa, que es además la líder o lideresa del principal grupo de las minorías. Señora alcaldesa, he de advertirle, como apuntaba, que estamos en primer lugar ante una iniciativa hipócrita, pues es sabido, y o saben los proponentes y todos los concejales de esta corporación, que la Xunta de Galicia afortunadamente no va a contemplar
la posibilidad de expropiar la fábrica. Nos preguntamos por qué no piden en el proceso expropiatorio lo lidere el Estado, o incluso, con más lógica, y que teniendo en cuenta que Sargadelos dispone de fábricas en la provincia de A Coruña y en la provincia de Lugo, que la continuidad de esas fábricas se incardina en la idea legal y competencial de los intereses peculiares de la provincia, ¿por qué no proponen que el proceso de expropiación lo lideren las diputaciones provinciales? No lo hacen porque su propuesta es un paripé izquierdista y quieren tener la seguridad de que les digamos que no, para seguir manteniendo la reivindicación con balas de fogueo. Y tampoco le trasladan la responsabilidad del liderazgo de semejante disparate al Estado o a las diputaciones referidas, porque saben que tampoco lo harían, de tal modo que la desautorización de su propuesta vendría desde gobiernos socialistas y nacionalistas. También he de advertirles, señora alcaldesa, que estamos, en segundo lugar, ante una propuesta liberticida que pretende cargarse la libertad de empresa, simple y llanamente. Que Sargadelos forme parte, en sentido figurado, de nuestro patrimonio sentimental o de nuestro patrimonio cultural no significa que la empresa Sargadelos, como empresa, sea de nuestra propiedad. Estamos ante una propiedad privada. Propiedad privada, ¿le suena mal? Pues le diré que con algunas salvedades históricas o culturales o sentimentales es una propiedad privada de la misma naturaleza o de una naturaleza muy semejante a las viviendas y los vehículos o los planes de pensiones de los concejales de esta corporación. Propiedad privada es la casa de doña Goretti, de doña Miriam, de doña María Rozas, la mía misma o del señor Muñoz o la señora Rosón. Y es cierto que la propiedad privada, pese a ser privada, tiene una función social y Sargadelos tiene de una manera más acusada, más que una función social, una función cultural e identitaria. Pero la función social o la utilidad pública que sentimentalmente queramos ver en este proyecto empresarial no legitima una expropiación. Expropiar una empresa en Europa del siglo XXI, eso son palabras mayores. En términos jurídicos es muy discutible apreciar en Sargadelos una utilidad pública que legitime una expropiación. Y no es lo mismo apreciar una utilidad pública que limite algunas facultades del propietario sobre determinados elementos patrimoniales de valor artístico y apreciar esta utilidad pública en orden a declarar la existencia de un bien de interés cultural que apreciar una supuesta utilidad pública por expropiar una empresa, esto es, un proceso productivo con todo un saber y hacer industrial. Miren, a nosotros también nos intranquilizó la actitud que adoptó el empresario hace unas semanas. Por cierto, el mismo empresario que en su día arriesgó su patrimonio y reflotó Sargadelos. Ahora bien, la actitud del propietario pudiera parecer exagerada o no ajustada a la legalidad. Al promover un cuestionable cierre patronal, no justifica una expropiación. Y ello por dos motivos. Primero, porque los mecanismos correctores del derecho han de ser proporcionados y segundo, porque la situación ya ha vuelto a la normalidad. En definitiva, en términos jurídicos, en Europa del siglo XXI, la expropiación de Sargadelos sería de muy dudosa legalidad, pero resultar ilegal, ¿dónde pondrían ustedes los límites? Si la gestión del Celta de Vigo o del Deportivo de La Coruña es incorrecta, hay un sentimiento sentimental de todos los gallegos con estos dos clubes. ¿Propondrían su expropiación? Si no va bien o hay algún problema con los trabajadores de Sargadel, de Roberto Berino, de Adolfo Domínguez o del Pulpo, ahora tan vigente, ¿propondrían ustedes expropiación? Si hay algún problema laboral con los trabajadores de Televes o de la FINSA, ¿propondrían ustedes expropiación? ¿Cuáles son los límites? O incluso los medios de comunicación que tienen una función social claramente y un compromiso y un arraigo en Galicia, como el Correo Gallego o La Voz de Galicia o Radio Galicia Cadena Ser, si no les gusta cómo funcionan, ¿propondrían ustedes expropiación? ¿Cuáles son los límites? Y por último, alcaldesa, en tercer lugar, y no por medio menos importante, la propuesta que pretenden que asuma esta corporación es de una enorme insensatez institucional. La iniciativa pretende que Santiago de Compostela capitalice y propague una idea que atenta contra el principio de seguridad jurídica. La iniciativa hará que esta corporación dé la nota y lance un mensaje terrible, el mensaje de que en este país ninguna empresa de éxito está libre de ser expropiada si concurre un problema ocasional en su gestión. Les decía al principio, señor Muñoz, que están ustedes muy desorientados, tan desorientados que creen que ustedes que estamos en la Venezuela de Maduro para tomar este tipo de actuaciones. Maduros no les veo, o sí, depende de la acepción que hagamos del término. Nada más y muchas gracias. Grazas, descontarei 50 segundos da seguinte intervención. Tempo para réplica, señora. Espere, que ten tamén 2 minutos e medio agora, cando queira. Non vou a entrar a contestar a todas as apreciacións e consideracións do señor Ben. Eu lamento que o Partido Popular se descolgue desta proposición porque, alén da exposición de motivos, pois a proposta de acordo é aséptica e, por suposto, moi pertinente. Aínda que a ausencia do peche inmediato desaparecera, señor Ben, seguramente de forma
temporal, pois a ausencia pola protección de sargadelos permanece. E permanece porque estamos falando de un ben de interese cultural e un emblema no imaginario colectivo galego que está aos albores das decisións empresariais, lexítimas, por suposto, pero arbitrarias dun xestor privado, unha persoa que, insisto, pois lexítimamente pois ten como objetivo principal e case único a obtención do beneficio, é absolutamente incuestionable e absolutamente lexítimo, pero é unha dirección empresarial que non ten en conta o que debería de ser unha prioridade á hora de xestionar sargadelos, que é a de garantir o futuro dese legado tan importante cultural de todo o que representa. Non únicamente polos líderes deste proxecto, senón polo que representa para todo o país. E iso, poñer por riba dos intereses empresariais o interese colectivo, só se pode facer dende o sector público, só podemos garantir desde os gobernos, desde a administración pública, da que sexa, ou de todas a vez. A proposta que facemos é sinxela, protexer dende o público sargadelos. Como medida inmediata, pois propoñemos a súa inclusión no rexistro europeo para a protección das indicacións xeográficas dos produtos artesanais e industriais. Tamén queríamos que se abordara cun debate serio sobre a expropiación, ou cualquier outra solución, pero mentres ese momento non chega, conformámonos coa protección pública de sargadelos, sexa nos termos que sexan. Unha unanimidade que sería desexable para instar, por suposto, o Ministerio, a Xunta, pero tamén a todo o mundo a implicarse na protección pública de sargadelos, polo que significa para Galicia, desde o punto de vista patrimonial, industrial, cultural e de memoria histórica. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Rosón. Señora Luzao, cando queira. Que o señor Ben baseou todo o seu argumentario en falar do termo da expropiación forzosa, pero supoño que nos escoitaría que nos fixemos unha emenda precisamente porque facíamos a reflexión de que entendíamos, por eso cambiamos a expropiación forzosa por protección, e a señora Rosón xa indicou que o aceptaba, porque entendíamos que efectivamente a protección debía vir sustentada en informes xurídicos e en datos obxectivos que avalaran cal era a mellor forma para protexer este ben. E por que o debe capitanear a Xunta de Galicia? Pois porque entendemos que a Administración Autonómica é quen ten as competencias e o deber de velar porque as figuras de protección como as declaradas BIC sexan efectivas e non un mero trámite sen percorrido. E por que o debe de impulsar ou porque é pertinente que sexa Compostela quen o impulse? Pois porque entendemos que Compostela, como capital do país, pois está ben que se posicione activamente na defensa do legado que nos deixou Isaac Díaz Pardo e da riqueza artística de Galiza. Por iso nos, aceptada esta emenda, pois apoiamos esta proposición, simplemente esa cuestión. Moitas grazas. Señor Ben, ten 2 minutos 10 segundos, cando queira. Gracias. A Xunta de Galicia, desde logo, polo que nos consta a nós, e se nos teña manifestado, seguirá poñendo todos os instrumentos ao servizo do emprego na fábrica de Sargadelos, pero dentro do marco legal e con respeto escrupuloso á liberdade de empresa. Esta moción, nos seus termos iniciais, que era, consideramos improcedente, ineficaz e ilegal, frente á posición da Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia aposta pola mediación, a legalidade e a colaboración como camiños reais para protexer o emprego e fortalecer o tecido empresarial galego. Onde a Xunta de Galicia se reitera o apoio institucional para levar a cabo as extraccións de sargadelos declaradas ben de interese cultural todas as melloras necesarias para a protección da saúde das persoas traballadoras. Neste sentido, tal como xa manifestou a Inspección do Traballo, na liña do que solicitou a Xunta de Galicia, dende o principio desta situación os tempos poderánse flexibilizar segundo a legislación vixente. Dentro deste compromiso de cooperación, o Goberno do Partido Popular da Xunta de Galicia seguirá mantendo un seguimento constante da situación para garantir a continuidade da fábrica que representa un emblema histórico, cultural, económico e emocional da nosa terra. En consecuencia, nós entendemos que pouco ten cambiado, aparte do amago que houve inicial, esperemos que todo siga adiante, siga funcionando como está, e non entendemos que teña que cambiar nada. Desde logo, nós entendemos que Sargadelos a día de hoxe está cumprindo cun papel fundamental, o cumpliu no pasado e o cumpre no presente. O que pasa que, señora Rosón, vostede quizás se precipitou no momento que se leu a primeira noticia
cando as cousas se arranxaron, usted sigou adiante con esta cuestión, en vez de retirala con outros puntos deste pleno que xa retiraron vostedes, eu, parafraseando ou recordando a canción de Bob Dylan, que posteriormente versionou os Guns N' Roses, Knock on Knocking on the Heaven's Door, viendo a vostede faría un xogo de palabras e diría Knock on Knocking on the Benegas Door. A vexo a vostede chamando insistentemente as portas de Benegá, non sei como acabará esta terceira versión deste título. Nada máis e gracias. Grazas, señor Ben. Pasamos á votación, cando queira, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal Socialista para a Protección Pública de Sargadelos. Votos... Da emenda, enténdese? Votos a favor, Grupos Municipais Socialista, BNG Compostela Aberta. Votos en contra, Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase. Pasamos á seguinte proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para desenvolver políticas de envellecemento activo e saudable. Ten a palabra o señor Berea, cando queira. Gracias, presidenta. Acumúleme, se é posible, os dous turnos, as dúas quendas. O que está pasando hoxe neste pleno é moi grave. E vostede é a única culpable. E non o digo eu. Comezábamos o pleno coa ausencia de dous compañeros do Partido Socialista, acaba de haber un comunicado de prensa onde acusan a vostede directamente de non estar hoxe aquí por vulnerar os seus dereitos fundamentais. Estamos ante a descomposición en directo... Pídolle que se cinxa o punto da orde do día. Estou enmarcando o asunto. Estamos ante a descomposición en directo do seu pacto de gobernabilidade. Vostede non está aí sentada por sacar nas eleccións 6 concelleiros de 25. Vostede está aí sentada porque chegou a un acordo con 6 concelleiros do Partido Socialista. Ese pacto de gobernabilidade está hoxe roto diante de toda a cidade. Acaban de acusala nun comunicado de prensa de non estar hoxe aquí pola súa culpa. E que, claro, que era unha cuestión de política interna, pois hoxe é un grave problema institucional que afecta as maiorías deste pleno e a imaxe que é o máis importante desta cidade. Vostede foi alcaldesa con 6 votos, máis 6 votos, máis 2. Hoxe ten vostede eses 14 votos. Aquí hai 2 compañeiros que non están, non por enfermidade, non están porque acaban de acusar diante de toda a cidade de vulnerar os seus dereitos, eu insisto que se centre nos contidos do punto da orde do día. Santiago non se merece este circo, señora alcaldesa, Santiago non se merece este circo que dirixe vostede. O que é realmente impresentable é que dedique a súa intervención non a falar da proposición presentada polo Grupo Municipal do PP para desenvolver políticas de envellecemento activo e saudable. Pídolle que se centre nos contidos desa proposición. Eu que lle pido que se centre en coordinar o seu pacto de gobernabilidade porque é unha auténtica vergoña a imaxe que se está trasladando a esta cidade. Estaba enmarcando a miña proposición porque hai un problema de maiorías neste pleno. Insisto que se dedican o pleno a provocar xustamente que haxa un enfrontamento para falar de cuestións que non veñen a conto. Por favor, cínxase a orde do día. Mais a segunda quenda. Dito isto, para nós, unha das preocupacións máis importantes que temos como grupo político e que ten a cidade de Santiago son as políticas activas no eido dos maiores. E témolo demostrado. Témolo demostrado porque nos últimos 2 anos foron constantes a presentación de iniciativas, de propostas e de programas. Para que? Pois para mellorar a vida dos maiores. Por que? Porque estamos ante unha realidade biolóxica e de estrutura social. Cada vez son máis os santiagueses e santiaguesas que superan a idade de 60 e de 65 anos. Por lo tanto, a política local, con menos carga ideolóxica, é precisamente a arte de entender a sociedade e de solucionar os seus problemas. A política local é a máis cercana, e se nós, liderando a oposición, pois notamos a presión das demandas cidadás, seguramente estou convencido que vos, gobernando, esa presión é moito maior. Pero nós temos a frustración de
non poder axudar máis. Por qué? Porque o bonito de gobernar, a sorte de gobernar, a oportunidade de gobernar é que hai moitas máis ferramentas para mellorar a vida das persoas. Un goberno do Partido Popular en Santiago tería como prioridade absoluta a posta en marcha de medidas para mellorar a vida das persoas maiores. E como non gobernamos, pois facemos o que podemos, que é traer iniciativas, traer medidas, insistir e intentar que esteña na xenda pública esta problemática. As medidas que vimos propoñendo volvemos a traerlas hoxe aquí, volvemos a poñelas sobre a mesa, por suposto que para o goberno local, pero sobre todo para os santiagueses e para as santiaguesas. Medidas concretas, medidas de implantación, non títulos xenéricos, non? Esa estrategia fronte á soidade non desexada que se merece esta cidade, hai que dar respostas problemáticas acaecidas polo progresivo envellecemento da poboación. Propoñemos tamén a elaboración dun censo de persoas maiores que viven soas. Un censo que facilitaría, habilitaría, melloraría, daría máis recursos a todas estas persoas, potenciando a súa independencia social e mellorando a súa especial vulnerabilidade. Propoñemos tamén un servicio de lavandería a domicilio para os maiores de 65 anos que se atopen nunha situación que lle impida satisfacer unha necesidade persoal básica. Aquí sí potenciamos tamén esa autonomía social e prevemos situacións de dependencia. Sería un gran apoio á rede familiar, lóxicamente, aqueles non incluídos no SAF. Trouxemos tamén o problema de teleasistencia domiciliaria. A Deputación da Coruña, que é socia política do Concello de Santiago, podería incluir o Concello de Santiago neste servizo para ampliar, chegar a máis xente e aliviar a carga que ten hoxe Cruz Vermella. A creación de vivendas colaborativas, unha cuestión que trouxemos xa en numerosas ocasións, ese modelo aplicado nos países nórdicos que pon a existencia de bens inmobles, favorecendo o apoio mutuo, que conten con servicios asistenciais compartidos e facilitando un novo modelo de vida en comunidade. Programa de voluntariado sénior, programa de voluntariado interxeracional, son moitas as medidas que trouxemos. Esperamos que as poñan en marcha, se lles gustan algunhas destas medidas. Nós queremos gobernar, decímolo sempre, porque estamos convencidos, e decímolo con toda humildade, de que o podemos facer mellor que vostedes. Por eso queremos gobernar e por eso estamos liderando a oposición. Mentras non gobernemos, poñemos a disposición estas medidas, teñen o goberno con máis asesores da historia, o goberno con máis altos cargos da historia, o goberno con maior orzamentos da historia, utilicen todos esos medios, utilicen todos esos mecanismos e aproveiten o privilexio, a sorte e a oportunidade que significa gobernar a capital de Galicia. Moitas gracias. Grazas, quedalle un minuto para a seguinte quenda. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todos e a todas. Eu se me paso da primeira quenda, restemo da segunda, señora alcaldesa. Eu vou anunciar xa de comezo o voto a favor do Goberno municipal a esta proposición do Partido Popular a pesar da intervención do voceiro do Partido Popular. Penso que as políticas pensadas para as persoas maiores teñen que estar por riba de calquera polémica e desenvolver políticas públicas de envellecemento activo e saudable é algo que é unha prioridade deste Goberno e que estamos a facer, que levamos a facer dende os case 2 anos que levamos no Goberno. A atención ao colectivo de persoas maiores foi, neste tempo de mandato, unha das cuestións máis prioritarias. E atrévome a decir, sen ningún tipo de prudencia, que este Goberno foi o que máis apostou no Goberno municipal polo colectivo de persoas maiores. E iso non se demostra con palabras baleiras que se din neste pleno, como as do Partido Popular. Demóstranse con feitos e demóstranse con orzamento. Demóstranse duplicando o orzamento do Servizo Ciudadano Fogar ata chegar aos 6,3 millóns de euros. Por certo, eu continuo esperando ese incremento de financiamento do Servizo da Ciudadano Fogar da Xunta de Galicia, prometido, pero que aínda non chegou. Xunta de Galicia gobernada polo seu partido, señor Borja Verea, polo Partido Popular. As leccións danse primeiro
con exemplos, non con palabras baleiras, porque perde calquer tipo de credibilidade. Pusemos en marcha tamén o xantar na casa, que hoxe mesmo saía na prensa a magnífica acollida que tivo. Están esgotadas esas prazas. Eu espero, de verdade, que dentro de pouco podamos negociar coa Xunta de Galicia unha ampliación para atender todas as solicitudes que nos están chegando. Son medidas todas elas que teñen como obxectivo mellorar a vida, a calidade das persoas maiores. Reforzamos as diferentes actividades que se fan de envellecemento activo por parte de servizos sociais, tanto nos espazos sociais como nos centros socioculturais urbanos e do rural. Aí tamén duplicamos o orzamento, señor Berea, nos programas de Mente en Acción e de Saúde Activa que procuran prever o envellecemento activo, o sea, que procuran promover o envellecemento activo, que procuran prever o deterioro cognitivo, fomentar as relacións sociais e mellorar a psicomotricidade. Por suposto, queda moito por facer. Claro que sí, en 2 anos non se resolven todos os problemas e as necesidades que teñen o colectivo das persoas maiores. Onte mesmo, en rolda de prensa, presentábamos 2 novas liñas de acción que ten en marcha o Departamento de Servizos Sociais para as persoas maiores. Por unha banda, impulsar un proceso para que o Consello Municipal de Persoas Maiores teña un protagonismo na toma da decisión das políticas públicas das persoas maiores. O máis inmediato, abordar a problemática da soidade non desexada. Por certo, para cando a estrategia da soidade non desexada da Xunta de Galicia? Ali, polo 2021, a prometou Feijóo. Estamos no 2025. Tamén a prometou Rueda. Por promesas, feitos, señor Berea, feitos. Doutra banda, temos tamén en marcha o proceso para actualizar o estudo sobre a situación de persoas maiores en Santiago e as liñas estratégicas de acción. Tamén o presentamos onte. Esa se está comezando a participar cos diferentes entidades. Un documento que foi elaborado en decembro do 2017 a partir da decisión de Santiago á rede de cidades amigables coas persoas maiores. E voume parar neste punto. Foi aprobado no Pleno do 2016 cun goberno do Partido Popular que estiverá gobernando ata facía un ano. Non. Cun goberno de Compostela Aberta, señor Berea. A ONS indicaba que había que elaborar un plan de acción. Elaboramos ese plan de acción, marcamos as liñas estratégicas para os seguintes anos e onte presentamos a súa actualización. Creo que é evidente o noso compromiso. Creo que é evidente o noso compromiso, o compromiso do Goberno municipal, que en 2 anos fixo máis por políticas para as persoas maiores que calquera outro goberno. E insisto, con fondos, non con palabras. Esta primeira quenda deixo aquí. Grazas, señora Rozas. Ten a palabra o Grupo Municipal Socialista. Señora Álvarez, cando queira. Bo día a todos e a todas. Bueno, pois alégrame a sensibilidade por parte de todos os grupos ante unha temática como esta. Dende o Grupo Municipal Socialista tamén queremos presentar o noso firme apoio a este tipo de proposiciones, de desenvolver políticas que favorezcan o envellecemento activo e saudable no noso Concello. Isto en liña, en consonancia co que xa fixemos no goberno anterior, por exemplo, asentando as bases para a creación dun centro de maiores no Ensanche. Todos consideramos que o envellecemento da población é un reto e que requiren medidas decididas, pero, sobre todo, mantidas no tempo. Ten que ser algo dinámico, algo constante. Por tanto, que este tema se repita de maneira constante durante os plenos, pois é bo, porque hai políticas que hai que ir axustando e que hai que seguir favorecendo con fin de crear pois unha cidade que sea amigable e accesible para as persoas maiores. Apostar por un envellecemento activo, como se propone nesta proposición, pois significa garantir a maior calidade de vida, reducir a dependencia, previr enfermedades e favorecer a integración plena das persoas maiores na vida da cidade. Por todo isto, sendo coñecedores como somos de medidas que xa están
boas medidas que xa están activas e que están funcionando, pois manifestamos o noso respaldo a este tipo de iniciativas e insisto que alégrome de que este tema salga de maneira regular no pleno e alégrome moito tamén de que estemos todos de acordos nisto. Por tanto, pois o noso apoio a calquera acción que impulse este tipo de propósito. Moitas grazas. Grazas, señora Álvarez. Señor Berea, ten un minuto cando queira. Sí, moi rapidamente. Creo que foron claras as 7 ou 8 medidas que poñemos sobre a mesa. Non sei se as vai a poñer en marcha este goberno, se as vai a estudiar, se non as vai a estudiar, pero, como decía, a sorte, a oportunidade e o bonito de gobernar é que se poden poñer medidas e instrumentos para facilitar a vida dos maiores. Di que puxeron en marcha o xantar na casa. Olvidouse de dicir que é un programa dunha administración do Partido Popular. E se puxemos en primeira de persoal, entendo que inclúe ao goberno do Partido Popular, porque para facer oposición, parece que ten máis ganas de facer oposición á Xunta de Galicia cando utiliza os seus programas, pois esquécese decir que é unha administración gobernada polo Partido Popular. E xa para rematar, non sei se será vostede consciente ou é coñecedora ou quere trasladar algo sobre a problemática que ten o servicio de axuda no fogar ou se entende que está todo funcionando correctamente. Nada máis. Grazas, señor Berea. Señora Rozas, cando queira. Bueno, eu como Marta Álvarez, como a voceira do Partido Socialista, alégrome que a preocupación polo colectivo das persoas maiores sexa unha preocupación compartida por todos os grupos municipais que formamos parte desta corporación. Teño as miñas dúbidas de que ao Partido Popular lle importe tanto, e digo sinceramente. E creo que acaba de demostrar na súa intervención que adicou a metade do seu tempo a falar doutra cuestión, a xerar polémica e provocación e non a falar dese colectivo de persoas maiores que di que lle importa tanto. Outra demostración de que non lle importa tanto é que algunha das medidas que vostede propón, e xa llo temos dito en outras ocasións, xa están feitas, señor Berea, e non por min. Non por min, de feito polo anterior goberno. Tal vez deberá vostede primeiro ter coñecemento do que hai ou non hai no Concello de Santiago, porque xa hai un censo de persoas maiores que viven soas. E non o fixen eu, o fixo o Partido Socialista. Así que, señor Berea, insisto, antes de dar leccións, exemplos. Eu voto a favor desta proposta e non cuestiono en absoluto que o Partido Popular traia propostas neste sentido pleno para atender as persoas maiores, porque penso que ese é o seu traballo dende a oposición. Agora ben, sí, a min gustaríame que o Partido Popular fora igual de exixente noutras administracións que eu aquí, no Concello de Santiago. Igual, sí, igual. Exactamente igual de exixente. Porque xa yo teño dito en moitas ocasións cantos son os compromisos pendentes co colectivo de persoas maiores que ten a Xunta de Galicia. Cantos son? Ten vostede a competencia. A Xunta ten a competencia en políticas sociais. Xa lle recordaba antes, 2021, estrategia da Xunta de Galicia de Solidariedade non desexada. 2025, nada sabemos. Outra das cuestións, centros de día para as persoas maiores en Santiago. Esa era unha demanda do estudo que se fixo de persoas maiores no 2017. 2017. Ningún. Competencia da Xunta de Galicia. Ten vostedes nas súas filas a compañeira que ten responsabilidades tamén, Yolanda Otero, en recursos asistenciais. Como está a residencia da Volta do Castro? Como está a residencia da Volta do Castro, que o seu persoal leva semanas queixándose dunha situación insostible con ingresos de persoas que non son maiores e que sofren patoloxías psiquiátricas? Como está a sanidade pública, señor Berea? Eso non lle afecta ás persoas maiores? Insisto, este goberno municipal pódese facer máis, e acabo xa, pero pódese facer máis, por suposto, pero se un goberno apostou polo colectivo de persoas maiores, creo que é indudable que é este. Moitas gracias. Grazas, señora Rozas. Señora Álvarez, se queren non vai intervir. Pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para desenvolver políticas de envellecemento activo e saudable. Votos a favor. Apróbase por unanimidade.
Pasamos á derradeira proposición de hoxe, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a convocatoria do Consello Municipal de Deportes, unha proposición que ten tamén unha emenda do Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta. Quen a defende? Señor de la Fuente, cando queira. Bos días de novo. Desde que a actual corporación tomou posesión en xuño de 2023, o Concello ten convocado diversos consellos municipais. Se as contas non me fallan, 17 consellos municipais se teñen celebrado neste mandato. Un do de cooperación e solidaridade, un donde honras e conmemoracións, dous o de persoas maiores, dous o de igualdade, dous o Consello Municipal de Educación, dous o Consello Municipal do Rural, outros dous o Consello Municipal de Relacións Veciñais, aínda que é certo que tarde mal e arrastro incumplindo o regulamento e logo da amenaza das asociacións de veciños, 5 o Consello Municipal de Saúde e 0 o Consello Municipal de Deportes. Que non se teña celebrado ningunha reunión do Consello Municipal de Deportes creo que reflicte perfectamente o interese que ten o BNG pola situación do deporte na cidade. Reflicte perfectamente o que lle importa ao BNG darlle voz a clubes e deportistas. Creo que reflicte perfectamente o proxecto do BNG para o deporte en Santiago. 0. Ou sexa, nada. Este é o interés do BNG por darlle voz ao deporte compostelán. Este é o que lle importa ao BNG, coñecer as necesidades do deporte compostelán. Isto é o que lle importa ao BNG, saber que pensa o deporte de Santiago. Este é o interese do BNG polo deporte na nosa cidade. Nada. Ata 5 reunións se teñen celebrado do Consello Municipal de Saúde, materias sobre as que o Concello non ten competencias propias, e 0 do Consello Municipal de Deportes, sobre cuxa promoción e instalacións si ten competencias propias o Concello. Están tan preocupados traballando sobre o que non ten competencias que exercer, e non precisamente para botar unha man ou aportar solucións, senón para facer demagoxia e populismo, o acaba de demostrar fai un par de minutos a señora Rozas, que non teñan tempo de ocuparse daquelo do que sí teñen a obriga de xestionar. Este é o respeto do BNG polo deporte compostelán. 0. Falta de interese en coñecer directamente as necesidades do deporte de clubes, entidades e deportistas, falta de solucións que aportar ás urxentes necesidades do deporte, falta de inversións para paliar, aínda que sexan parte as carencias de instalacións e infraestructuras deportivas, consecuencia lóxica de falta de proxecto para o deporte en Santiago. E, lóxicamente, falta de interés en convocar o Consello Municipal de Deportes. O propio programa electoral do BNG para o deporte é un compendio de generalidades e vaguedades, salvo, curiosamente, dúas cousas. O compromiso de poñer en funcionamento o Consello Municipal de Deportes, casi 2 anos van alá sin que se teña feito, e o compromiso de facer unha piscina olímpica, que xa tuvemos oportunidade no pleno pasado de debatir sobre iso. Ambos flagrantemente incumplidos. Estas son as credenciais do BNG para o deporte. Credenciais das que, por outra parte, non tardou o BNG en dar cumprida mostra en outono de 2023, cando desviou 100.000 euros dos orzamentos reservados para mantemento de instalacións deportivas para dedicalos a publicidade e propaganda, porque Seica, dixeron, as necesidades do deporte estaban atendidas. Sin embargo, os vestuarios do campo de fútbol de Conxo se caían a cachos xa daquela, e así siguen agora. O céspede do campo de fútbol de Belvís xa presentaba daquela máis fochancas que as pistas do rural, e así siguen agora. O campo de fútbol de Figueiras estaba daquela e sigue neste momento nun estado lamentable, esperando a que se sean capaces de licitalo adecuadamente. O campo de fútbol de Villestro a espera, a pesar do prometido e mismo do orzamentado, dun cambio de césped e outras melloras
que non poden esperar máis, o pabellón de Lamas de Abade, con goteiras e humedades que provocan suspensións de competicións oficiais. A pesar de todo isto, non tuveron reparo en sacarlle 100.000 euros ao deporte para gastalo en propaganda. Logo os clubes escoitan... Rematou o tempo, Sí, pues, si me lo descuenta da seguinte intervención, se lo agradezco. Sin problema. Logo os clubes escoitan sempre a mesma resposta cando demandan melloras e novas instalacións. Non hai presuposto. E claro, se preguntan, e nos preguntamos nós tamén, entonces onde meten os cartos? Pois a resposta está clara, en propaganda. De momento, estamos chegando ao ecuador do mandato, o único que podemos anotar no haber do actual goberno local é continuar os proxectos que veñen do anterior goberno, son proxectos pensados, deseñados e iniciados polo goberno do señor Bugallo, e anuncios sobre a intención de intervir no estadio Vero Boquete de San Lázaro para resolver todos os problemas que padece actualmente, sempre e cando consiga doutras administracións os cartos que recoñece non ter para facelo. Ou sexa, publicidade e propaganda. Se a súa xestión merece tanto recoñecemento como presuman diante dos clubes, entidades e deportistas dos seus logros, e se non pode facer máis do que fan, den a cara ante o tecido deportivo da cidade e explíquenlle en que gastan os cartos do deporte. Creemos que é o momento de convocar o Consello Municipal de Deportes e por iso traemos esta iniciativa para que poidan, esperamos, todos os grupos votar afirmativamente. Gracias. Ten a palabra polo Grupo Municipal Socialista, señor Muiños. Sí, bons días de novo, alcaldesa, compañeiros, voume ceñir única e exclusivamente pois o contido pois desta proposición, porque así o temos falado nos plenos e tamén nas xuntas de voceiros, ainda que o mellor pois a cabeza e o corazón pois pedirime outra cousa, non? O Consello Municipal dos Deportes debe funcionar, e xa advirto que esta afirmación non é da miña autoría, como un espazo de creación de sinerxias entre as distintas entidades deportivas da cidade e da propia administración, asegurando así unha interlocución fluida e constante que mellora a coordinación e planificación de estrategia deportiva no noso Concello. Como dixen, pois esta afirmación non é da miña autoría. Isto foi o que se comprometeu a facer a señora Samartín do Consello Municipal de Deportes. Nunha rolda de prensa do 19 de maio do 2023, a señora Samartín decía que o Consello Municipal de Deportes debe asegurar a interlocución fluida e constante coas entidades deportivas da cidade. Pois, polo que estamos a ver, pois nin interlocución fluida, ni moito menos constante, se non convocan, pois nunca pois ese Consello Municipal de Deportes. Non sumámonos a esta petición de que se convoquen este Consello. Non sei se os nosos votos pois serán válidos para o Partido Popular, mas ainda tendo en conta as actuacións que se están levando a cabo en moitas instalacións, con eses proxectos xa que comentaba o compañeiro de la Fuente, herdados, como pode ser a reforma do pabellón de Vite, Santa Isabel, e tamén pois a próxima licitación do complexo deportivo de Santa Marta. Digo próxima porque figura pois no acordo de orzamentos, e así deberá ser. Próxima, por non dicir pois inminente, non? Como que dixo pois a responsable de deportes. En todo caso, sabemos de sobra que hai importantes retos inmediatos que deben ser abordados na xestión municipal de deporte. Estamos ás portas e a remate, xa o debatimos no pleno anterior, da concesión pola que a Sociedade Mixta Xestión de Actividades Deportivas XADE xestiona na actualidade o multiusos Fontes de Sar, as piscinas e o complexo deportivo de Santa Isabel. Tamén hai que definir o seu modelo de xestión, sexa o que sexa, haberá que consultalo e falalo tamén cas entidades e os clubs. Volvo a dicir, nós votaremos a favor, tendo en claro, ademais, que esta proposición se irá, me imagino, aprobada por unanimidade, xa que o que se pide cumpre perfectamente as premisas que defendía a señora Samartín na súa campaña electoral que a fixo a alcaldesa. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Lueiro, cando queira. Bo día a todos e a todas. Eu tamén vou ciñir o que pon a moción. Porque, bueno, despois da cantidad de cousas que escoitei do señor de la Fuente,
Como ben dicía o señor de la Fuente, este goberno levaba no seu programa electoral reactivar os consellos municipais e así o fixo a toda agora, non vai quedar atrás o de deportes, pois xa manifestamos no seu momento que será convocado, encargarémonos de que sexa unha ferramenta útil para o deporte compostelán. Creemos que a participación cidadá contribúe, xunto coa opinión de persoas expertas e profesionais do deporte, na toma de decisións acertadas e na implementación de políticas deportivas máis eficaces. Por iso, estamos en constante diálogo co tecido deportivo e as súas opinións e achegas son tidas en conta. O Consello Municipal de Deportes non foi convocado por agora e non por falta de vontade, senón por dous motivos principais. Primeiro, que nos centramos ao longo deste período en traballar na posta a punto das instalacións deportivas, facendo fronte a IVAs estruturais que levaban moito tempo sen atender e que centraron e centran os esforzos do equipo de deportes en gran medida, ademais de manter unha relación fluida cos clubs do Concello. O segundo dos motivos, porque o Consello Municipal de Deportes leva sen convocarse dende hai 3 mandatos, o que require unha profunda revisión do regulamento e actualización da composición completa que garanta unha representación equilibrada do mundo do deporte. Que o Consello funcione interésanos a todos e a todas. É por iso que o convocaremos o antes posible, pero non podemos comprometernos a que sexa no prazo que establece a súa proposición. Para iso presentamos a emenda que espero que acepten. Grazas, señora Lueiro. Espera que lle vou poñer o tempo, quedalle minuto e medio. Señor de la Fuente, cando queira. Sí, en principio no hai ningún problema en aceptar unha enmienda que hace mención, que quiere sustituir un plazo establecido. Perdón, me queda minuto e medio. Sí. O que pasa que, dados os antecedentes, porque xa o fixeron varias veces, cando enmendan para meter eso de tan pronto sexa posible, nos está demostrando que realmente o están utilizando como excusa para despois facer as cousas cando lle espeta. Como forma de transaccionar a súa emenda con a nosa proposta, lle propoño, se é posible, que redactemos o acordo da seguinte forma, para darlle cabida á súa moción, que se celebre a súa primeira reunión tan pronto sexa posible no plazo máximo de 2 meses. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra o señor Muiños. Espere que poña o tempo, por favor, xa. Moi breve, é para ratificar pois, o noso voto favorable, xa se saca unha emenda, ca transaccional ou como en orixe pois, estaba esta proposta, nada máis. Grazas, señor Muiños. Señora Lueiro. Ben, eu creo que as cousas hai que tomarlas bastante máis en serio do que vostede fai. A última vez que se convocou o Consello Municipal de Deportes, que se creou por iniciativa dun concelleiro do BNG, como dixen, foi hai 3 mandatos, cando gobernaba o bipartito PSOE-BNG. 3 mandatos, aquí pasamos todos por aquí, Dende esa data, tiveron a responsabilidade de goberno todos os grupos municipais representados neste pleno e non se convocou. Por que tanto interese agora? Por que non existen os consellos de participación, neste caso de deportes, nos concellos nos que goberna o PP? Consellos vendo que para min non teño. E, por outra parte, convocarase. Poden estar todos tranquilos que si se vai a convocar e vai se convocar en canto sexa posible. De todos os xeitos, recordo, e o señor de la Fuente, que os consellos de participación cidadá, tanto sexa de deportes como de rural, como de relacións veciñais, son para que participe e fale e coñezamos as propostas do sector, non para capitalizar os discursos da oposición, porque para iso temos comisións e pleno. E dito isto, e xa que non aceptan a nosa emenda, absterémonos. Pasamos a votación, señor secretario. Espere un momento. Espere que o poña. Cando queira. Señora Lueiro, si se tomara en serio el deporte y el Consejo Municipal de Deportes no daba como excusas a su no convocatoria las dos que dio, que están centrados en la gestión de las instalaciones deportivas y que hace mucho tiempo que no se reúne. Vamos a hacer 2 años y no han tenido oportunidad de convocar el Consejo Municipal. 17 consejos municipales de todo tipo se han celebrado. Este es el único que no se ha convocado para su celebración. Y la veo demasiado pendiente de lo que pasa en otras administraciones. Siempre viene aquí hablando de lo que pasa en la administración de la Xunta de Galicia, otros concellos. Céntrese en el Concello de Santiago, que creo que ya tiene bastante. Pasamos a votación, señor secretario, cando queira. Ben, entendo que se vota sen ningunha das enmendas. Sí.
Proposición presentada polo Grupo Político Municipal do Partido Popular para a convocatoria do Consello Municipal de Deportes. Votos a favor. Grupos municipais do Partido Popular e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupos municipais, Compostela Aberta e BNG. Apróbase a proposición. Pasamos aos seguintes puntos, dúas tomas de coñecemento, un do informe sobre o cumprimento de acordos plenarios e outro das resolucións da Alcaldía, das Concellarías Delegadas e actas da Xunta de Goberno Local, e pasamos ao capítulo de rogos, o primeiro presentado polo Grupo Municipal Socialista relativo ao anuncio da folga do persoal de conserxería e limpeza das instalacións deportivas municipais. Señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. E eu tamén vou facer un exercicio de contención, entendendo que a condición humana ás veces sorpréndenos e, bueno, todos estamos a tempo de rectificar as cousas que non facemos ben. Supoño que lle sorprenderá ao equipo de goberno que dende o Grupo Municipal Socialista non tiveramos retirado este rogo, porque, novamente, este tema xa ten solución. Pero, claro, se nos deixamos levar, teríamos que ter retiradas todas as iniciativas que levamos presentadas neste mandato, ben en forma de rogo ou ben en forma de pregunta, porque nos resulta que presentamos as iniciativas e, por arte de birli-birloque, as iniciativas aparecen feitas antes do pleno municipal. Parece que vostedes necesitan que lles poñamos algún tipo de deber e mostremos esa cara inconformista e moitas veces negativa do que acontece neste concello. De verdade, eu dixen na primeira intervención, cando falamos da ordenanza de limpeza, escoiten, atendan e reciban a veciñanza, as entidades, as asociacións, as empresas, os comités de empresa, esas cousas que nos reclamaban insistentemente cando vostedes eran oposición, algo que nós sí que facíamos. En calquera caso, eu hoxe quero felicitar as traballadoras e os traballadores da empresa Lacera, responsable do Servizo de Conserxería e Limpeza das instalacións deportivas, polo preacordo que obtuveron para evitar esta folga. Sei perfectamente, por experiencia, o que custan este tipo de negociacións para evitar folgas. Polo tanto, eu parabenizar a todas as partes implicadas, a concelleira tamén, e ao Goberno insistirlle e dicirlle que non agarden sempre a nosa acción para ter unha reacción. Mais nada, gracias. Grazas, señora Castro. Señora Lueiro. Ben, bo día de novo. É que non dou crédito que estou escoitando, de verdade. Eu xa declarei nos días en que se soubo da convocatoria da folga que o Goberno escoitou a representación sindical e os traballadores e traballadoras que de maneira individual nos quixeron trasladar nas súas demandas e pareceres, así como tamén a empresa. Non tanto, nós non somos autoridade laboral. Isto non se solucionou porque vostedes presentaran un rogo, isto solucionouse porque levábamos escoitando a traballadores e empresa dende había semanas. Isto arranxouse antes, é que, bueno, é que de verdade que non dou crédito, entón... Non la felicito, concelleira. No, a ver, por favor, non se interrompan. O Goberno escoitou as demandas porque temos a preocupación pola defensa da prestación dun servicio público, a obriga do Concello é garantir unha boa prestación do servicio público que afecta a miles de persoas entre familias, deportistas, clubs e diferentes entidades. Nos creemos no diálogo, e froito do diálogo estableceronse entre empresa e o persoal, pero que nós non somos autoridade laboral, non entendo, porque, bueno, en fin, que eu tamén me alegro de que isto estea solucionado, polo menos de momento. Ben, pasamos ao seguinte rogo foi retirado e pasamos ao rogo número 3 da orde do día presentado polo Grupo Municipal Socialista relativo ao muro sito nas inmediacións da Igrexa de Santa Marta. Señor Muiños, cando queira. Sí, pouco que decir, tamén casi poderíamos retirar pois este rogo, non? Penso que é máis eficaz o presentar rogos e preguntas que incluso pois presentar mocións proposicións, porque inda que haxe o voto pois en si favorable de máis dificultade de cumprimento, non? Aquí este rogo foi despois de ter distintas conversas pois hasta con veciños e tamén pois co párroco de Santa Marta, pois que se realizara pois ese
actuación. Non? Sabemos que se está realizando esa actuación, o cal nos congratulamos sobre todo por a veciñanza e máis o párroco que realmente vai a dar pois, unha maior visibilidade pois, a esa igrexa e sobre todo o entorno, entonces pois, era favorecida a veciñanza. Grazas. Grazas, contesta o señor Domínguez, cando queira. Por ser moi breve, pero a situación desta parcela dotacional levaba así desde o 2011. Nós tiñámola programada pois nas últimas semanas, de feito as tullas retiráronse a principios de mes e deixouse para despois das vacacións na construción a retirada do muro. Co cal, bueno, pois nada, leva o seu tempo programar as cousas e executalas, pero tempo houbo en mandatos anteriores para arranxar estas cousas tamén. Grazas. Grazas. Pasamos ao capítulo de preguntas. A primeira presentada polo Grupo Municipal Socialista sobre o plan de rozas de camiños, beirarrúas e espazos públicos no rural. Señor Muiños. O ano pasado todos recordarán que houve problemas e queixas veciñais, a xestión do goberno local pois, na limpeza e roza dos camiños, beirarrúas, espazos públicos no rural. Son críticas veciñais coñecidas e feitas públicas por parte da Federación da Asociación do Rural de Santiago, de Ferusa, polo tanto non estamos a descubrir nada novo e aquí pleno tras pleno tamén pois a compañeira Nerea pois está a queixarse non do tema pois dos desbroces. O ano pasado, polo tanto, a roza comezou tarde, comezou polo sur, este ano queremos instar ao goberno local a que a roza comece en tempo e polo norte. Facémolo así porque tamén así o acordaron pois, na Asamblea de Ferusa. As asociacións do rural acordaron alternar o inicio da roza, un ano polo sur, outro polo norte. Ten tamén pois, todo o sentido, tendo en conta que parroquias como San Xoán ou Santa Cristina de Fecha doitan a ter maior incidencia de lumes durante o verán. Por lo tanto, con esta pregunta queremos coñecer as previsións do goberno local para iniciar e finalizar ese plan de rozas, tendo claro, ademais, que do acordo asinado pois, co Pacto no rural acordamos que terían que ser 2 rozas completas durante o ano. Así que coñecer as previsións nesta materia e, sobre todo, queremos saber como están a proceder cos requerimentos a propietarios privados para que acometan a limpeza de maleza en parcelas particulares. Nada trascendeu sobre a tramitación deses expedientes e requerimentos aos propietarios de terreos con maleza situados en solo urbano, urbanizable, delimitado e de núcleo rural para dar cumprimento á Lei de Prevención en Defensa contra Incendios Forestal. Así que queremos pois, esa información. Sí que sabemos que, según hai ese compromiso de que se iba a comezar polo norte, así se fixo públicamente, pero queremos o resto pois, de información, que de novea avances, pois exixiremos pois, esa diligencia, sobre todo por vai a vir a temporada pois, de verán, pois, o risco de lume pois, sempre está aí, canto a maior número de requerimentos pois, se fagan, sobre todo pois, aos propietarios privados, pois seremos beneficiados todas e todas. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Lueiro, cando queira. Ben, pois a este tema xa respondín a unha pregunta do PP no pleno pasado, no pleno do mes de febreiro, e como as condicións non variaron, reitérome no dito. Os traballos de desbroce comezarán atendendo a petición de Ferusa pola zona norte. A orde seguirá o establecido no prego, que é o mesmo dende hai 12 anos, coa solidade de que este ano se comeza polo norte e non polo sur como nos anos anteriores. No entanto, este plan pode sufrir variacións por necesidades que vayan xurdindo. As rozas faránse entre os meses de maio e setembro de forma máis intensa e de setembro en diante farase outra volta como xa se fixo o ano pasado, unha segunda volta. A empresa neste momento está á espera de que lle deamos a conformidade para comezar e por iso que seguindo criterios técnicos de mellorar o tempo, de seguir o tempo como está nestes días, comezarán xa nos primeiros días de maio. Respecto da tramitación dos expedientes de propietarios do rural e máis do urbano, indícanme desde o servicio que van pola xa mandaron a segunda, empezaron esta semana coa segunda inspección e están enviadas todas as notificacións. De todos os xeitos, temos que ser conscientes de que o 50% dos propietarios destas fincas aparecen como descoñecidos e ten que ir a publicación no BOE. Grazas, señora Lueiro. Non sei se quere comentar algo, señor, cando queira.
Sí, non, agradecer a brevidade en si pois a resposta, non sei se iso comezará nos próximos días ou xa comenzaron pois no día de hoxe, como nos teñen pois algunhas informacións dito. E sobre todo nos preocupa o tema dos requerimentos, non? Na nosa etapa fixemos milleiros e milleiros de requerimentos pois aos propietarios privados para que coiden pois as súas parcelas, entonces aí sí que estamos ao goberno pois que sea dilixente e que este moi enriba, sobre todo eso pola seguridade de todas e todos. Grazas. Se empezaron hoxe, ben, genial. O que pasa é que a empresa, eu falei con eles hai uns días e dixeronme que esperaban a miña chamada. Ben, pasamos á seguinte pregunta presentada polo Grupo Municipal Socialista sobre a restauración da escalinata do Campus Sur. Señora Castro. Señora alcaldesa, a escalinata que une o Campus Sur co Parque da Alameda ten unha orixe anterior incluso ao propio campus. No caso das escaleiras, a súa orixe remontase a 1909. Aquela escaleira, formulada para a Exposición Regional Galega, perdurou, aínda que tivo que ser remodelada posteriormente, e na actualidade está integrada no conxunto do proxecto de residencia e campus universitario. Evidentemente, a escalinata goza dunha importancia arquitectónica e artística que debe ser recoñecida con elementos que rememoran o barroco compostelán. Ben, todos somos sabedores de que ás veces fanse actuacións puntuais, como se fixeron na última semana, nesta escalinata, retirando e limpando unhas pintadas coas que foi vandalizado este conxunto. Pero creemos que isto non é suficiente dada a importancia arquitectónica que ten e que veño de dicir con anterioridade. Correspondería, pensamos desde o Grupo Municipal Socialista, que sería máis acaído facer unha actuación integral de rehabilitación ou reacondicionamento da mesma. Unha cuestión que podería estar incluída ou non no plan director da Alameda. Quen sabe? E aquí ven precisamente a segunda cuestión sobre isto, e que poderíamos titular a esta segunda cuestión onde está Wally, sendo Wally o plan director da Alameda. Porque aínda que, dende hai meses vimos pedindo información reiteradamente neste salón de plenos que pasa con este plan director, si somos coñecedores deste plan... No, que coñecedores non somos. Que si se nos pode dar este plan director para que nos o vexamos. A día de hoxe seguimos sen saber nada de nada deste plan. Hoxe ímolo intentar de novo, por insistir que non quede a cousa. Por iso preguntamos se dentro dos plans do actual goberno, primeiro está actuar sobre esta escalinata do Campus Sur para a súa restauración ou para o seu reacondicionamento, ou se nos poden dicir se esta cuestión xa está contemplada no plan director da Alameda, polo que levamos agardando hai meses. Máis nada, grazas. Grazas, señora Castro. Contesta o señor Domínguez. Grazas de novo. Coincidimos coa preocupación do Grupo Municipal Socialista sobre o estado das escaleiras, destas escaleiras da Alameda. Como é evidente, o plan director da Alameda, pois que está na última fase de redacción, pois conta cun inventario de elementos artísticos e culturais en que recoñece todos e cada unha das estruturas e esculturas que conforman a paisaxe cultural do parque e valora o seu estado actual. Este é o primeiro paso para definir unha programación de todos os traballos que compre realizar no espazo da Alameda, que debe partir dunha visión integral que ata o momento non existiu e que recolle este documento, ou que está recollendo, que faga viable técnica e económicamente a rehabilitación do parque e que preserve os valores patrimoniais e medioambientais do mesmo. Un primeiro paso para mellorar esta conexión foi a execución das obras de humanización e pacificación na Avenida da Coruña, dando prioridade aos peatóns. O seguinte paso que daremos, e tal e como propón nese plan director, o equipo redactor, será incluir esta estructura dentro da relación de elementos propostos para a súa integración nos catálogos urbanísticos de protección. Agora mesmo existe unha protección de conxunto de todo o Paseo da Ferradura, tal e como recolle o catálogo do Plan Especial de Ordenación do Campus Universitario, mas non existe unha particularidade no que se refire a esta escalinata. E, en terceiro lugar, e atendendo a orden de prioridades dentro desa planificación estratégica, programaremos
a rehabilitación das escaleiras. Procuraremos, se é preciso, pois a colaboración de outras administracións, como estamos facendo actualmente, pois para a restauración de outros elementos da cidade, como poden ser o Arco de Mazarelos ou a mesma Praza dos Cabalos, a Fonte dos Cabalos da Praza de Praterías. Nada máis. Obrigada, señora Castro. A ver, moi brevemente, se eu, está claro que das palabras non me queixo nunca, porque as palabras son boísimas, pero, claro, eu, cando pregunto por este plan, ahora resulta que o señor Domínguez dice que está en proceso de redacción. Como de redacción? De redacción ou de supervisión? Porque eu tiña entendido que este plan xa estaba redactado. Non sei. De verdade, o único que lles pido, por favor, que si de verdade está en supervisión e vostedes son coñecedores deste plan, o que lles pedía e o que levo pedindo durante todo este pleno, na primeira intervención, fagan partícipes os grupos municipais e se podemos aportar algo, aportarémolo. E, sobre todo, ser coñecedores dun documento que ten que ser público e que non sei que pode tapar o tema de que non se poda sacar canto antes. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra o señor Domínguez. Pois o plan director foi enviado de novo ao consorcio para que realice as modificacións oportunas despois de algunha supervisión que se fixo. Está nesa fase final da súa redacción, en canto sexa devolto polo consorcio, pois será enviado aos grupos municipais para que teñades coñecemento e levarase, seguirase cos trámites que correspondan. Pasamos á seguinte pregunta do Partido Popular sobre a bonificación por aproveitamento de enerxía solar no IBI e no ICIO. Quen a defende? Señora Baleato, cando queira. Bo día a todos e a todas. A Ordenanza Reguladora do Imposto sobre Bens Inmobles prevé no apartado 3.8 unha bonificación do 50% da cota para os inmobles que teñan instalados sistemas para o aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía proveniente do sol para o autoconsumo. Agora ben, exíxelle para a aplicación desta bonificación que estes sistemas teñan unha superficie mínima de captación solar útil de 4 metros cuadrados por cada 100 metros cuadrados de superficie construída e que os sistemas de aproveitamento eléctrico dispoñan dunha potencia instalada mínima de 5 kilovatios por cada 100 metros cuadrados de superficie construída, ademais de que instalen colectores homologados e de que esa enerxía solar non sexa obrigatoria. Con respecto á ordenanza reguladora do ICIO, o artigo 8.5 da ordenanza prevé unha bonificación do 90% a favor das construcións, instalacións e obras nas que se incorporen sistemas de aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía solar para o autoconsumo, ademais de presentar proxecto técnico asinado por técnico competente visado polo colexio profesional correspondente da instalación de colectores homologados e da concesión de licencia de obras, comunicación previa ou declaración responsable, como é o lóxico. Agora ben, no mes de decembro, o Goberno municipal anunciou que viñan de aprobar o primeiro plan normativo municipal e así o responsable da área dicía que o primeiro plan deste tipo que se aproba no Concello de Santiago. Nesa rolda de prensa dicían que ian modificar, entre outras, as ordenanzas relacionadas cos tributos e exaccións que atinxen ao IBI ou ICIO, ademais da redacción de algunhas outras novas ordenanzas. Xa van máis alá de 4 meses e non nos constan avances, igual os houbo, pero non nos constan. Vostedes tardan moitísimo, anuncian e despois non cumpren. Non son publicistas, son os responsables da xestión administrativa deste Concello. Se foran unha letra de cambio, diríamos que son un goberno, unha letra de cambio á vista, e vostedes son o goberno dos anuncios a 4 ou a 6 meses vista. Aproveito tamén para lembrarlles que van moi lentos coa tasa turística. Presupostaron para 9 meses, como moi cedo, se que chegarán para o mes de xullo, e se hai alegacións estaremos probablemente no mes de setembro. Xa que imagino que aínda non comezarían co estudo das posibles modificacións destas ordenanzas, gustaríame facerlles unhas suxerencias. No tocante á ordenanza reguladora do IBI, deberían valorar que esta exixencia relativa á superficie de captación mínima, así como a potencia instalada mínima, é unha exixencia moi importante e que fai que sexa inaplicable. Analicen
na resposta que a alcaldesa nos remitiu en outubro de 2024, o número de solicitudes que reciben para esta bonificación e o número de solicitudes que se concederon, que é moi reducido. Pensen tamén que con este nivel de exixencia esta bonificación tamén de ben inaplicable en moitas partes do termo Rematou municipal. o tempo. Sí, por favor, alcaldesa. Polo tanto, o que lles pedimos é que revisen a redacción destas bonificacións, que teñan en conta que coas exixencias que están establecidas son inaplicables e, ademais, valoren a posibilidade de que deberíamos camiñar non só cara ao aproveitamento da enerxía eléctrica solar, senón tamén cara ao menor consumo enerxético e a menor demanda de calefacción, que é así no que van as normativas tanto europeas como as autonómicas. A reducción de ao menos o 7% da demanda enerxética de calefacción e refrigeración, rebaixar o consumo da enerxía primaria non renovable un 30% ou a sustitución de elementos constructivos de fachada poderían ser algunhas suxerencias. A pregunta é se teñen previsto o Goberno municipal modificar a normativa para que estas bonificacións para aproveitamento de enerxía solar cheguen a máis familias deste concello. Moitas grazas. Grazas, consumiu todo o tempo. Ten agora a palabra o señor César, cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Bon, non vou referirme a xa toda a descripción legislativa que acaba de decir, que ben estas ordenanzas foron aprobadas definitivamente o 19 de decembro de 2014 e entraron en vigor o 1 de xaneiro de 2015, non? Nos, como goberno, temos vontade durante o presente exercicio e seguramente nos próximos plenos de realizar unha revisión de todas as ordenanzas fiscais para procedermos á súa adecuación legislativa das mudanzas que se teñen producido e tamén no sentido de que da súa pregunta do que propoñen, non? Entón, nestes momentos xa está moi avanzado o expediente de modificación de ordenanzas fiscais que propiciarán a aplicación deste beneficio fiscal, obxeto desta pregunta, que próximamente será traído ao pleno desta corporación para a súa aprobación, momento en que agardamos o seu voto afirmativo. Obrigado. Obrigada. Pasamos á seguinte pregunta, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre o contrato do Servizo de Mantemento dos Sistemas de Alarma Anti-Intrusión nas dependencias e edificios municipais do Concello. Señora Ferreiro, entendo, cando queira. Bo día a todas e a todos. A licitación do contrato de mantemento dos sistemas de alarma anti-intrusión das distintas dependencias municipais ven a facer realidade unha demanda reiterada durante anos polo órgano interventor de regularizar unhas actuacións que se viñan a realizar a través da fórmula do contrato menor, cando realmente se trata dun servizos que pola súa cuantía non estarían comprendidos no ámbito desta modalidade de contratación, incorrendo sistemáticamente nun fraccionamento irregular do obxecto contractual. Se nos centramos na tramitación deste expediente, podemos dicir que é outro exemplo da xestión ineficiente deste Concello, como puxo de manifesto o meu compañeiro anteriormente. Chámonos a atención nesta contratación, en primer lugar, que dende a resolución de inicio de expediente o 23 de xullo de 2024 transcorran 5 meses ata a publicación da licitación o 17 de decembro do 2024, un período excesivamente longa se ten en conta co informe de asesoría do 23 de agosto e o do interventor do 17 de setembro. De feito, a previsión inicial posta de manifesto polo Concello era que o contrato puidera asinarse nos últimos días do mes de decembro de 2024 ou nas primeiras semanas do mes de xaneiro de 2025. Sen embargo, isto non foi así e, repito, sorprende un intervalo tan longo de tempo dende a emisión dos informes preceptivos ata a publicación da licitación. O 20 de xaneiro de 2025 rematou o prazo de presentación de proposicións e ao día seguinte publicase a convocatoria para o día 23 de xaneiro da reunión da mesa de contratación para a apertura do sobre A correspondente á documentación administrativa e a apertura do sobre B correspondente á documentación avaliable mediante xuizos de valor. Dende esa data non se volveu a publicar información algunha referida a esta contratación, nin sequera a acta da mesa de contratación do día 23 de xaneiro. O expediente estaba hibernando, ata curiosamente o pasado luns día 21 de abril. Outra vez máis é presentar esta pregunta e o maquinillo do Goberno comeza a funcionar, impulsado novamente pola oposición. Enseguida convocan a mesa de contratación para exame do informe técnico para mañá día 25 e non sería de extrañar que este informe se fixese ás presas para poder responder neste pleno. Ademais, tamén se dan conta de que non tiñan publicada a acta da primeira mesa. Que casualidade.
A publicación desta acta permite coñecer á cidadanía, e sobre todo aos licitadores, o número e identidade das proposicións presentadas, que foron 3, as cales resultaron admitidas na licitación. Pois ben, a nosa pregunta inicialmente era saber en que estado se atopaba esta licitación transcorridos 3 meses desde a publicación da convocatoria da mesa de apertura do Sobresae ante a falla de información publicada no perfil do contratante. Pero agora que xa sabemos que contan co informe técnico, gustaríame, se é posible, que ao responderme me explicasen a que se debeu este retraso de 3 meses na elaboración dun informe técnico dun procedimento no que só participan 3 entidades. Grazas, señora Ferreiro. Ten a palabra o señor César, cando queira. Bon, que realmente, e non quero que se sinta ofendida pola miña brevedade, pero xa se está respondendo vostede a pergunta, non? Non sei. En todo caso, toda esta cronoloxía que acaba de facer é a que é, lóxicamente, e respondendo á última pergunta, o informe de valoración ten a súa complexidade. Foi solicitado, como ben dixo, o 23 de xaneiro e foi rematado esta semana. Esa foi a cuestión. É un informe valorativo que ten a súa complexidade e que levou ese tempo. Canto a convocatoria da mesa, acaba de decirse a vostede a data, entón xa non sei se é necesario que a repita. Espero ter respondido a pergunta. Ten tempo para réplica, se quere, señora Ferreiro. Bueno, non era a resposta que eu pretendía, pero en calquera caso, repito, 5 meses desde a data de inicio do expediente ata a publicación da licitación da contratación, 3 meses para elaborar un informe técnico no que participan 3 entidades licitadoras, 3 meses para publicar a acta correspondente ao acto de apertura do Sobresá e sobre B. Unha vez máis, presenciamos outro expediente de contratación cunha demora injustificada dos prazos. Teñan en conta que a lei ampara os licitadores para a retirada da súa proposición no caso de non producirse a adxudicación no prazo de 2 meses dende a apertura das proposicións e cun incumprimento sistemático por parte do Concello de publicar tanto o número de identidade dos licitadores participantes no procedimento como todas as actas da mesa de contratación. Recórdolles que están incumprindo unha vez máis a obriga de publicar o contido mínimo exixido pola normativa contractual, obstaculizando a transparencia e o acceso público á información, máis do mesmo, a pesar de que o neguen. Isto é o reflexo dunha falta de responsabilidade dos departamentos correspondentes ao incumprir en repetidas ocasións coa normativa en materia de contratación. Grazas, señora Ferreiro. Tempo para a réplica para o señor César. Obrigado. Está claro que a demora non é xustificável. O que pasa que somos conscientes das necesidades que teñen determinados servizos, do traballo que están asumindo e que non dan reaxido máis rapidamente. Esa é a cuestión. O Concello de Santiago ten o cadro de persoal que ten, nos estamos avanzando, superando a taxa de reposición que nos permite a lei, taxa de reposición que este goberno non defende, e esta é a realidade que temos neste Concello. Obrigado. Ben, pois pasamos á derradeira pregunta deste capítulo, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre os trámites para a concesión das axudas municipais ás concesións de festas. Señora Barcia, cando queira. Bo día a todos e a todas. A nosa verbena, unha boa canción de Ortiga, non pode definir mellor o que é a festa para un galego e para unha galega. Por este paso, imos ter que ir a outros concellos para botar unhas bailas e ir a verbena, porque de seguir así, as nosas comisións están cansas, e con moita razón, porque todos son trabas por parte do concello. Pero nunca defraudan, que gusto de ir polas aldeas, nas rotondas, ver os cartéis das festas que se fan nas nosas parroquias e barrios, mandarlle ese WhatsApp aos nosos compañeiros co cartel para avisarlle ou preguntar se teñen plans porque hai festa e podemos ir a Bermú e botar uns bailes, a toparnos cos veciños, familias e amigos, porque a festa trata diso, de diversión, pero sin esforzo e traballo da comisión nada é posible. No pleno de decembro do 2023, o Partido Popular xa trouxo a petición de que o goberno local colabore coas comisións de festas, que lle axude a tramitar as peticións. Pero aínda siguen a ser unha traba e cada vez isto vai a peor, xa que moitas das comisións deciden abandonar por mor do que conleva estes trámites burocráticos.
Todo son trabas. Non poña caras, dona Pilar, porque isto é certo. Somos conscientes da importancia de ter todo en regra e baixo control para evitar calquera problemática, pero hai maneiras e maneiras de facelo. Sin ir máis longe, os concellos limítrofes axudanlle as comisións a cubrir os papéis, hai comunicación entre concelleiros, cousa que aquí non hai. Como pasou coas festas de Conxo, a cal certa comisión decidiu demitir. No propio día da festa, un concelleiro dille que todo perfecto e mandalle a policía para retirar os postos. Eso parecía de película, pero unha película certa. Non queremos que volva a acontecer. Casualidade que no pleno de decembro do 2023 lle dicía que lle contestara a comisión de Conxo e a súa resposta foi non minta. En setembro do 24, problemas de novo ca mesma comisión. Mentimos aí tamén. Colleronlle as chamadas? Non. Porque chamaron dende outro número e aí estiveron esperando a súa resposta pola gran problemática, pero seguían agardando. Sigan definíndose como ese goberno que dialoga, que escoita a veciñanza. É bonito, claro que sí, é bonito decilo, pero poña en práctica. Pero iso sí, noraboa a Comisión de Conxo polas grandes festas que fixeron e con gran ilusión. Noraboa a todas as comisións que de verdade fan un traballo de admirar e de valorar. Dende o Partido Popular, darvos as felicitacións. As comisións de festas son persoas que deciden por vontade propia aportar as súas ganas, o seu tempo, ir pedir polas casas, polos negocios, para que as tradicións non se perdan. Que chegue o día da festa e que os veciños poidan disfrutar das grandes festas. Pero, que lle pasa ao goberno? Por que non lle boto unha man? Por que o goberno non dota de materiais para que poidan colaborar con carpas, cos santiagueses e santiaguesas? Por que o goberno non atende as peticións das comisións? Son tantas e tantas as preguntas que nos estamos a facer. E onde están as axudas deste 2025? Onde están publicadas? Noutro pleno, descónteme, por favor. Tamén comentaba a concelleira de que non pedían as axudas. Como van a pedir as axudas as comisións de festas se non as cobran? Como as van a pedir? Como as van a pedir? Eles non queren ter deudas como ten o Concello. Non queren ter deudas con nadie. Eles si están aí e siguen a pé de cañón é polo seu esforzo. Non poña caras, dona Pilar, por favor, respete. Estamos na capital, concellos limítrofes dan moito máis. A que agardan? E non só coas comisións, sino tamén cos feriantes que se queixan de que Santiago é un dos lugares onde poñen máis trabas para poder facer festa e poder estar tranquilos e disfrutar e facer o seu traballo. Estamos a maio, expectantes de ver que cartel vai a traer na ascensión este ano. Agardo que sexa para todos os públicos. Nada, remato conforme comecei con cancións de Ortiga que di: bótalle un baile, fai que esta vida valga a pena. Co sorriso dos días da festa, a rúa ten outra cor. A máis bonita de todas, damos gracias á comisión. Espero que vos tamén lle dades as gracias, porque polo vosso esforzo e o vosso traballo imposible facer festas. Remato as dúas quendas. Nada máis que decir, gracias. Tempo para a señora Lueiro, cando queira. Ben, a burocracia xa non é un problema para as comisións de festas, porque simplificouse toda a papelame. Só teñen que marcar un xe neste documento. Isto non é unha mudanza de 2025, xa foi unha realidade no 2024 da que se beneficiaron non só as comisións, senón tamén algunhas das asociacións veciñais que organizaron eventos. Hinchables, festa da espuma, charangas, grupos de baile, de música, son contratados polo Concello e postos a disposición dos barrios e parroquias. É unha axuda que ronda os 1.250 euros por festa e parroquia. Ademais, desde a Concellería de Relacións Veciñais, a quen solicita unha carpa, instálaselle. O ano pasado instaláronse carpas que foron 2.500 aos 4.000 euros a todos os que a solicitaron. Entón, eu non sei de onde sacas ti o exceso de burocracia e a tardanza na concesión das axudas, porque realmente a axuda é poñerlle no campo da festa unha carpa, unha charanga, uns hinchables. Pois iso é a axuda que teñen todas as asociacións que o solicitan. Entón, eu non sei se mentes a mantenta, se falas por falar, se é por descoñecemento, non sei, Nerea. E logo, despois, as trabas que se poñen as comisións de festas non son trabas, é por motivos de seguridade. Non poden solicitar unha cousa e que apareza na hora da festa ali outra instalación que non ten seguridade. É por seguridade, non é por outra cousa. E non depende do Departamento de Festas. Pero sí que nos coordinamos, Xan Duro e máis eu, para que saia todo coa seguridade necesaria. Por favor, non interrompa, señora Barcia. Imos dar por rematada esta primeira parte da sesión. Quédanos o capítulo de mocións. Regresamos a 1:10. -10.
Comezamos cando queirades. Nada. Ben, retomamos daquela a sesión. Juan, que si podes cerras esta porta, por favor. Coa toma en consideración das mocións presentadas polos grupos políticos municipais, a primeira presentada polo Grupo Socialista para a reprobación do Concelleiro Delegado de Economía e Facenda, Persoal, Contratación e Modernización da Administración Local. Señora Álvarez, cando queira. Moitas grazas, alcaldesa. Ben, comezar dicindo que na sesión ordinaria do mes pasado de marzo, dende o Grupo Municipal Socialista, presentouse un rogo instando ao Goberno local a axilizar o pago de bolsas de comedor de xeito urxente ás entidades colaboradoras ás que se lle debían 7 mensualidades. Ante esta situación insólita no noso Concello, desde o Grupo Municipal Socialista optouse por abordar esta cuestión no pleno baixo a fórmula de rogo. Seguramente a que menor debate político xenera, pero que entendíamos que era unha situación grave e seria e que era preciso evitar a polémica e buscar unha solución que fose o máis asiña posible. Logo da exposición de motivos que se fixo, que fixen eu en concreto, en ningún momento se procurou conflicto político, senón que se limitou a sinalar a situación como límite, situación que estaban atravesando as AMPAs e os colexios para manter este servizo, admitindo incluso que esta situación non era desexable por ninguna das formas, ninguna das persoas que conforman parte do goberno local. O Concelleiro de Economía e Facenda, Persoal, Contratación e Modernización da Administración Local empregou tan solo 15 segundos na súa intervención para limitarse a decir que este rogo non tiña sentido desde o momento que xa están pagados os 2 primeiros meses. A realidade é que ese mesmo día as entidades colaboradoras recibiron o ingreso dos 2 primeiros meses, dos 7 que se debían. Unha situación igualmente censurable. Cremos que a través desta moción pode ser unha boa oportunidade para mostrar disculpas públicas por parte do Goberno local ás entidades colaboradoras, ás AMPAs e colexios e ás familias que se benefician desta axuda que resulta imprescindible. É por isto que, dende o Grupo Municipal Socialista, se solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reprobar a actitude amosada polo Concelleiro de Economía, Facenda, Persoal, Contratación e Modernización da Administración Local don Manuel César Vila no pleno pasado do 27 de marzo de 2025 no referido ao impago reiterado das becas comedor ás entidades colaboradoras. Instar tamén ao Goberno local a emitir disculpas públicas ás entidades colaboradores que dependen das becas de comedor para mantener unha regularidade neste servicio que é imprescindible. Tamén instar ao Goberno local a axilizar o pago destas becas comedor de xeito urxente, garantindo o pago regular en tempo das sucesivas mensualidades. Grazas. Grazas, señora Álvarez. Ten a palabra o señor César cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Por que se me reproba? Pois como sinala no seu propio texto, por utilizar tan só 15 segundos na miña intervención e por decir que o rogo perde o seu sentido desde o momento que están pagados os 2 primeiros meses. En ningún momento este concelleiro mostrou orgullo, como comenta na súa exposición de motivos. Tampouco se agachou o feito de que se debían os seguintes meses. De resto, este concelleiro e o goberno local no seu conxunto non teñen ningún problema en pedir desculpas ás entidades colaboradoras, AMPAs, centros educativos e familias beneficiarias polo atraso no pagamento destas axudas. De feito, se alguén ten dúbidas disto, reitero as miñas desculpas polo atraso no pagamento destas axudas a todas as familias e entidades afectadas. Dicir tamén que outras integrantes deste goberno xa teñen transmitido estas desculpas a estas entidades. Dito isto, a miña resposta, como tamén comenta a exposición de motivos, nunca tiven intención de ser soberbio, nin ter unha actitude fachendosa. Parafraseando a Abraham Lincoln, sen malicia contra ninguén, con respecto para todos. A miña resposta foi neste sentido, por moito que existan interpretacións contrarias.
Para alén das palabras e das actitudes, os feitos son teimudos. Este goberno acrecentou desde a súa chegada estas axudas en máis de 38%, chegando ao 1.100.000 euros do orzamento de 2025. Os expedientes tramitados alcanzaron os 1.537 durante este curso, aumentando en case 800 a respecto do curso 2021-2022. Estes datos son incontestáveis e confirman o compromiso deste goberno coas familias, coas asociacións de nais e pais e cos centros educativos. A maioría das bolsas no curso 2024-2025, 808, foron bolsas de comedor escolar por escaseza de recursos, 171 máis que no curso anterior. Séguenlle as bolsas de actividades extraescolares, cun total de 600 axudas concedidas, 113 máis que en 2023. As de comedor escolar por conciliación, con 309 bolsas, 149 máis, e as axudas para a compra de material escolar, 279, 112 máis. Case 20% dos menores de entre 3 e 12 anos empadroados e empadroadas en Santiago recibiron bolsa de comedor. 48,50% dos nenos e nenas beneficiarias, un total de 620, fórono por primeira vez na convocatoria deste ano. Todas estas cifras que acrecentan as axudas a que máis o precisa e que achegan este obxectivo para que todos deberíamos partillar e que para nós é importante de que o ensino sexa un servizo gratuito, tamén supoñen un aumento da carga de traballo dos departamentos municipais. Non tan dotados de persoal, como xa comentei anteriormente, como nos gustaría, feito que provoca situacións de atraso na tramitación dos expedientes, como foi o caso deste pagamento. Por tanto, e xa para finalizar, independentemente das miñas pobres habilidades comunicativas, o compromiso deste goberno é claro, estamos e estaremos ao lado das e dos que máis o precisan. Moito obrigado. Obrigada polo Grupo Popular. Señor Rubio, cando queira. Bo día, compañeras e compañeros de corporación. Saludar as dúas persoas, dous veciños que interviron ao principio deste pleno e a xente que nos sigue por streaming. O que hoxe trae a debate nesta moción o Grupo Socialista, eu coido que é algo bastante serio, non como para pasar de puntillas. É maravilloso que pida hoxe desculpas o concelleiro de Facenda, Manuel César, pero non estamos a falar dun retraso só, que xa é bastante grave, no pagamento das bolsas de comedor. O que estamos a discutir é a resposta absolutamente inaceptable, baixo o noso punto de vista, dun responsable público ante unha situación límite que afectaba a centos de familias e entidades colaboradoras. Falamos de AMPAs, AFAs e centros educativos que manteñen coa maior das dignidades este servizo. Cando se lle preguntou ao concelleiro de Facenda pola razón, podemos decir, do retraso de 7 meses nos pagos, a súa resposta durou 15 segundos. Non é unha cuestión só de que durara 15 segundos, sino que é o contido desa resposta e a actitude. 15 segundos liquidou unha cuestión que levaba meses angustiando a moitas persoas. En 15 segundos decidiu que non tiña absolutamente nada que explicar. E o que é peor, en 15 segundos confirmou o que xa moitas persoas empezaban a sospeitar, que parece que a este goberno esta situación dáballe exactamente igual. A política, como eu a entendo, señor concelleiro, neste caso non é un exercicio de soberbia e, sobre todo, é un acto de servizo. Vostede, coa resposta que deu, baixo a miña opinión, compartida polo Grupo Municipal Socialista, segundo esta moción, foi arrogante e demostrou que lle falta unha das cousas máis importantes, humildade, para recoñecer os erros nese momento. Agora, cando se fai unha moción de reprobación, sí que hai unha desculpa. Algo moi importante tamén a empatía para comprender o sufrimento alleo. Eu, reflexionando estes días con esta moción, reflexionaba sobre que é o poder, non? Neste, o gobernar esta corporación ou ser concelleiro. E o goberno entendo que non é un privilexio, poderíamos decir que é unha carga, non? Unha carga de responsabilidade entre outras cousas. Porque quen goberna non pode falar dende o pedestal da arrogancia, porque cando se ergue por riba da cidadanía se deixa de ver persoas e só se ven números e estadísticas. Gobernar exixe poñerse no lugar do outro, escoitar cando non apetece. Isto é moi importante. Dar explicacións incluso cando non hai tempo e pedir desculpas cando se comete un erro. Isto é fundamental.
Isto foi, baixo a miña opinión, que lle faltou, señor César. Unha desculpa, unha explicación, un mínimo de recoñecemento da gravidade do ocurrido. Está moi ben que fagamos balance do número de bolsas de comedor, actividades extraescolares e material escolar que se deron no último ano. Pero eso non fai máis que incrementar a carga que teñen todas as entidades colaboradoras a hora de xestionar os pagos. Se antes eu tiña 200 bolseiros e tiña 4 meses de retraso, era malo, pero é moito peor se agora teño 600 bolseiros e 4 meses de retraso. A situación de afogo a que chegaron moitas destas entidades colaboradoras é inasumible por parte delas. Total e absolutamente inasumible. Pagaron 2 meses horas antes do pleno. A min constame que a tarde anterior recibiron o pagamento algunha das entidades colaboradoras. Volvemos ao que levamos dicindo en prácticamente todos os plenos. Isto foi unha casualidade. Que se rexistre un rogo e que automáticamente se executen os pagamentos de certas cantidades. Por certo, 2 meses de bolsas de comedor, 1 mes de actividades extraescolares. Estamos falando de bolsas de comedor, pero en actividades extraescolares había moitos profesionais, moitos autónomos e autónomas que levaban tamén sen cobrar por culpa deste retraso no pagamento por parte do Concello. Quizáis iso non borraba os 5 meses que seguían pendentes daquelas, agora xa son menos porque xa se fixeron máis pagamentos. E, mentres tanto, vostede limitouse a presumir de que xa estaban pagados, ou iso foi a sensación que deu pola forma e a linguaxe que utilizou, non? Está vostede nun cargo que exixe algo máis que un trámite técnico. Exixe vocación de servizo, humanidade, e vostede nesta ocasión, permítame que yo diga, coido que non estivo á altura. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Ten a palabra para a réplica, se quere, a señora Álvarez. Chámame a atención por que a reprobación a esta altura, que se pregunte por isto. Remarcamos no rogo anterior que sabíamos a carga de traballo que supón e que non era algo desexable por parte do grupo que está a gobernar. Agora, si xuntamos, invítolle de verdade a ver a súa intervención do anterior pleno, porque si a situación era unha situación moi gravosa para as entidades colaboradoras, colexios e familias, a resposta que usted tivo, e non só porque sea 15 segundos, como dixo Borsa, é polo contido desos 15 segundos, aumenta resulta máis ferinte. Resulta máis ferinte esa, porque como que quita valor ao gravoso da situación. Entonces, de verdad que Manuel, sendo consciente de que non era esa a súa vontade, posiblemente na transmisión do que quería decir, pois a interpretación non só nosa, dos compañeros que estamos aquí, senón das persoas afectadas, pudo ser ferinte. Creo que está moi justificada esta moción e, como xa lle dixen anteriormente, creo que unha boa oportunidade para pedir disculpas como as que es fixo. Grazas. Grazas, señora Álvarez. Señor César. Bon, eu creo que xa na miña intervención pedín 2 veces desculpas. Non sei cantas máis veces teño que pedilas, pero se fai falta pedilas máis veces, pido desculpas pola miña intervención no pleno anterior. O que está claro é o compromiso deste goberno, como decían na miña primeira intervención, coa xente que máis o necesita. As palabras baratas do concelleiro do Partido Popular pois quedan niso. Claro, porque, vamos a ver, os feitos son os que son. Saben canto dedicaban vostedes a bolsas comedor no curso 2014-2015? 87.500 euros. Ese é o seu compromiso. Ese é o seu compromiso coas familias. Ese é o seu grande compromiso. A cantas persoas chegaban? 267. Eso é a realidade. E o resto, pois, como digo, son palabras que levo vento. Moitas grazas. Tan só unha cuestión. Solicito a votación por puntos. Señor Rubio, cando queira. A min pareceme demencial. Pareceme demencial que eu fixera unha intervención con máximo respeto posible e que vostede califique as miñas palabras como palabras baratas. Pareceme absolutamente inadmisible. Igual que me parece inadmisible pedir desculpas e seguir cunha atitude arrogante ante calqueira cousa que se lle pode decir. E a miña segunda intervención iba a ser moi tranquila e intentar pechar isto en positivo, pero é que non me deixa máis
que decir que sacou todos os seus comodíns. Conde Roa, a xestión do PP no ano non sei canto, e a realidade é que vostede é un concelleiro de Facenda absolutamente ineficaz, inoperante, e que non fai absolutamente nada do que ten que facer. E que esta reprobación é unha punta do iceberg de toda a nefasta xestión que está facendo da súa concellería. E poño algúns exemplos. Orzamentos fora de plazo e irreais. Casi 9 millóns de euros de recadación nestes orzamentos que non se van levar a cabo. E iso vai a ser unha das súas cousas boas ou malas que se leve no seu bagaxe como concelleiro de Facenda. As prioridades deste goberno, mentre o investimento cae nun 33%, o gasto corrente engule o 89% do orzamento municipal. Por certo, 35 millóns de euros permanecen inmóviles en contas bancarias. Cartos parados, cidade parada. Remanentes e execución. Atitude arrogante. De novo. E a min alucíname que teña unha atitude arrogante o concelleiro de Facenda cando a principios de decembro do 24, a execución global do orzamento era do 50%, e un 10% en inversión real. Crónica de facturas impagadas, porque non son só as bolsas de comedor, extraescolares e material escolar, porque onte aínda foi noticia este concello e vostede, por extensión, como concelleiro de Facenda, nos medios de comunicación pola débeda que se ten acadado de novo con empresas e pequenos autónomos. E vostede recorre de forma masiva o recoñecemento extrajudicial, como vimos aínda neste mesmo pleno, non? Oportunidades perdidas. Eu, de verdade, que a min chámame a atención que cada vez que se pregunta algo, a resposta sexa cando se gobernou dende unha arrogancia, repito, e unha falta de empatía absoluta. Ten que rematar, señor Rubio. Xa rematei. Grazas. Vou facer eu tamén unha intervención. A verdade é que este goberno non ten ningún problema en pedir desculpas. Desculpas, en primeiro lugar, ás persoas afectadas por estes atrasos nas bolsas de comedor, nese pagamento. Justamente eu creo que iso é xusto. Realmente, nós traballamos no día a día para mellorar esta situación, que lles conste que o facemos, aínda que vostedes tamén nos saben que esta é unha cuestión que vende atrás, é unha cuestión que poremos todo o noso empeño en solucionar. É certo que tamén pedimos desculpas por esa resposta plenaria que puido non ser o máis acaída. Tamén coincidimos niso e iso motivou que xa houvese unha chamada tamén á concelleira socialista justamente que formulara o rogo para solicitar esas desculpas. É certo que ás veces as tensións, o traballo diario, hai moitas cousas que poden facer e que motiven que non se reaccione con toda a sensibilidade que merecen temas e temas como estes ademais. Aínda así, dito todo isto, en primeiro lugar, xa digo, e fundamentalmente para as familias, eu creo que non se pode dicir, non se pode afirmar en ningún momento que o concelleiro na súa resposta nin atacase a ninguén, nin non actuase coa debida corrección. Eu creo que podemos falar de que son palabras máis ou menos afortunadas, que precisarían unha maior explicación, unha mellor detención, pero eu creo que iso non é a xustificación para traer aquí unha reprobación dun concelleiro. Sobre todo, eu creo que todo o mundo debemos de facer un análise xeral, porque creo que son demasiadas xa as ocasións en que neste pleno, como noutros plenos, como noutros lugares, creo que hai voces elevadas ou cuestións en que hai temas en que todo o mundo actúa dunha maneira en que debería de ser máis respetuoso cando menos. Eu creo que o que se fixo aquí foi dar unha resposta curta, indicando que o tema estaba en vías de solución e que a resposta puido ser outra e, insisto, está recoñecido. Recoñecido polo concelleiro, recoñecida por min mesma como, neste caso, a representación máxima deste goberno. Pero tendo en conta isto, e eu creo que para non perverter o que é o significado da verdadeira reprobación, unha vez xa digo que o tema, ademais, para a veciñanza, que é o que nos interesa a todo o mundo, neste caso están prácticamente pagadas na súa totalidade todas estas cuestións, eu desde logo, o que pediría é que, tendo en conta as desculpas solicitadas, tendo en conta que tomamos nota desa iniciativa que nos manifestaron aquí, tendo en conta, ademais, que xa houve un debate sobre esa cuestión, eu solicitolles que retiren esta moción. Quero solicitalo en aras, creo eu, de intentar conseguir que haxa, eu creo que, outro clima nestes plenos. Creo que sería unha cuestión que, polo menos, que lles pediría que considerasen. Podo contestar?
Sí, porque ten un minuto justamente para este tipo de cuestións. Vale. Espere que poña cando queira. Pois insistindo no tipo de resposta, pola nosa parte non imos retirar esta moción. Creemos que foi un sufrimento añadido que non era necesario e que polo que acabo de ver pola intervención do compañeiro non o vive da mesma maneira. Estou fastidiada porque creo que non chegamos a entendernos ou eu non supe transmitir ben o que quería decir, pero veo que non hai recoñecemento real do espírito desta moción. Non vai ser retirada por la nosa parte. Grazas. De acordo, pois pasamos á súa votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada por... Perdón, nin entendo que a votación por puntos que foi solicitada, tampouco. Non. Non, vale, pois pasamos á votación. Moción presentada polo Grupo Socialista para a reprobación do Concelleiro Delegado de Economía e Facenda, Persoal, Contratación e Modernización da Administración Local. Votos a favor. Grupo Municipal Socialista e do Partido Popular. Votos en contra. Grupos municipais BNG e Compostela Aberta. Abstencións non hai. Apróbase a moción. Pasamos daquela seguinte moción presentada polo Grupo Socialista para a ampliación das prazas de estacionamento na Avenida de Ferrol. Señor Muiños, cando queira. Sí, vou ser moi breve, porque hoxe para min está sendo un pleno non agradable. Dos moitos plenos que levo nos distintos mandatos ou distintos gobernos, para min o de hoxe é dos máis desagradables, por así decirlo. Entón, se me disculpades, vou ser breve nesta moción. Todos temos exposición de motivos, todos sabemos onde é a Avenida de Ferrol, todos sabemos que hai dous tapós, como é Praza da Merced, como é outro que é Romero Donallo. Coidamos que co volume de tráfico que hai nesa rúa non é necesario que haxa 4 carrís, que podería valorarse, que aí así o di a moción, instar o goberno local a estudiar a posibilidade de modificar o número de carrís da Avenida de Ferrol para incrementar esas prazas de estacionamento, que se estudie, que se valore, que se consensúe, obviamente, ca veciñanza, aínda que xa na exposición que fixo o veciño, un número deles non están de acordo con eso. Nós coidamos eso, que se estudie, que se valore. Non descoñecemos tamén ese proxecto que, como ben dixo, el se lle presentou a unha serie de veciños. Non sabemos o que realmente se lles presentou. Coidamos que sí, que podía ser unha boa oportunidade, unha para reducir os carriles, para facer un carril bici aí e para aumentar o mellor un número de prazas de aparcamento que, se queira ou non, tamén son necesarias pola zona onde se está, os distintos centros educativos, etcétera, distintos negocios. O sea, se podería valorar se realmente se estudia, se valora e se fai un deseño bo de como quedaría esa zona, que volvo a decir, coido que non son necesarios esos 4 carriles polo volume de tráfico que ten. É máis unha área residencial que non outro tipo de zona en sí de paso. Gracias. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bos días a todos e a todas. Efectivamente, como explica o Grupo Municipal Socialista na súa moción, os traballos de urbanización do que será o primeiro edificio da fachada de Romero Donallo no Supún prevé o asardinamento da parcela dotacional situada ao carón do IES Eduardo Pondal. Polo tanto, haberá unha perda efectiva de prazas de aparcamento non reguladas. Tamén é certo que o diseño urbanístico do tramo da Avenida de Ferrol entre Romero Donallo e Doutor Maceira permitiría reducir os carrís a un por sentido e reordenar tamén as prazas de aparcamento aproveitando as distintas modalidades que hai de ordenación. Este tratamento é máis difícil facelo en toda a rúa, darlle continuidade, porque non ten a mesma superficie, o mesmo ancho uniforme, si nos carrís, non tanto no espazo de aparcamento. Todo este tipo de cuestións son as que estamos estudando no Departamento de Tráfico, en colaboración con Obras, e estámoslo facendo tamén tendo en conta a veciñanza. Sabemos que non hai un posicionamento unánime ao respecto. A verdade é que nunca o hai, cando falamos de temas de tráfico e de aparcamento. Escoitamos o comenzo deste pleno a Alfonso Manuel Romero, ao quen aproveito para saudar, e escoitamos a súa preocupación e rexeitamento a convertir a Avenida de Ferrol nun gran aparcamento. E eu garántolle que esa non é a intención deste goberno. Saben,
porque xa o dixemos aquí múltiples veces, que defendemos que as cidades teñen que gañar espazo para os peóns e limitar a presenza dos automóviles. E pero sempre desde unha posición realista e escoitando tamén pois as demandas veciñais. Non é a nosa intención incrementar na avenida de Ferrol de ninguna maneira o tráfico da situación que podía xerarse pois se creas en moitísimas plazas novas. Tráfico da situación, refírome pois aos vehículos que pasan buscando lugares onde estacionar, pero sí que creemos que ten moito potencial para ser reordenada. Tampouco é o noso modelo grandes avenidas de 4 carrís no centro urbano, porque acaban sendo pois ámbitos moi pouco amables para as persoas e moi deshumanizados. Por iso, insisto, estamos estudando esta reordenación con supresión de carrís de circulación e reorganizando as plazas de aparcamento para optimizalas. E tamén pois, incluir espazos para outras mobilidades como son a da bicicleta e así poder seguir construindo unha malla de vías cicables que Santiago precisa e demanda. Abordaremos esta cuestión con tempo, coa veciñanza, pero, insisto, sendo moi conscientes de que a anonimidade nestos temas é unha quimera. Por isto, pois, ata que teñamos algo máis desenvolvido todo este proceso, pois, o noso voto neste caso sería abstención. Grazas. Obrigada, señor Duro, polo Partido Popular. Señora Otero, cando queira. Ola, bo día a todos e a todas. Gracias a Alfonso Romero e a Antonio Vázquez polas súas intervencións nesta sala, pois faise cidade escoitando a veciñanza. Despois de escoitar a Alfonso Romero, un veciño da avenida de Ferrol con 23 anos, residente nesa avenida, creo que está claro o malestar veciñal en relación con esta moción. Evidentemente, creo que nadie dos aquí presentes vai a negar o déficit importante da nosa cidade en relación ás plazas de aparcadoiro en espazo público, tanto no centro como nos barrios. A primeira hora escoitamos falar da falta de aparcadoiro na zona do Pexigo, por exemplo. Como xa se manifestou neste salón plenario noutras ocasións dentro do Partido Popular, non negamos a necesidade de deseñar e construir aparcadoiros no espazo público para facer fronte a esta problemática. Así, o propio programa electoral con que concorremos ás eleccións municipais de 2023 incluímos varias propostas. Os aparcadoiros facilitan os medios de vida da veciñanza, unha veciñanza dinámica na que o desplazamento forma parte da nosa vida diaria, da familia, das vidas familiares, como unha necesidade vital. Xa non estamos a falar dun luxo, senón dunha necesidade vital, asociada ao progreso e á autonomía persoal. Son infraestructuras esenciais para o funcionamento cotidiano da cidade. Reitero, dentro do Partido Popular non negamos a necesidade de prazas públicas de aparcadoiro, pero tamén escoitamos a veciñanza. Poñámonos en contexto. Outubro de 2024, malestar manifesto dos veciños da avenida de Ferrol que protagonizan protestas e recollidas de firmas en relación ao aparcadoiro. Abril 2025, rexistro dunha moción relativa a un posible aparcadoiro nesa mesma avenida con incidencia nos mesmos veciños que fai 6 meses, cunha proposta de estudo dun proxecto a costa dos residentes e comerciantes da zona, os que se verán máis perxudicados con este futurible proxecto, un proxecto que estrangularía unha das arterias máis importantes da cidade. Si, hai necesidade de aparcadoiro público en Santiago, pero de verdade hai necesidade de teimar con proxectos sen diálogo previo cos principais afectados. Propoñer estudar un proxecto desa magnitude sen escoitar os principais afectados sen previo diálogo veciñal é incoherente co discurso recorrente do que fai bandeira este goberno, de fomentar a participación cidadá, aínda que tamén reiteradamente se escoita falar da falta de diálogo deste goberno, incluindo neste punto aos propios compañeiros que registraron esta moción. Fai uns minutos a señora Castro pedía diálogo, para mostra un botón. O señor Gonzalo Muiño acaba de decir que descoñece o proxecto que desde a alcaldía se lle presentou aos veciños da avenida de Ferrol no mes de novembro. Non imos a reiterar aquí os motivos polos cales os veciños se opoñen a esta medida. En todo caso, convidámonos a pasar pola rúa do Dr. Maceira, zona hora, na que hai plazas de aparcadoiro públicos libremente, constantemente. Entón, hai actualmente un problema de aparcadoiro na zona da avenida de Ferrol. A improvisación non é un bo compañeiro de viaxe. É importante non marear a veciñanza coa confusión que xera os cambios de decisións. Hai zonas nas que os veciños descoñecen cando
poden aparcar se é zona azul, verde ou branca. En definitiva, dentro do Partido Popular coincidimos na necesidade de resolver a necesidade de aparcadoiro en espazo público na cidade, pero non a costa da veciñanza, non sen ese diálogo previo veciñal, polo que non imos apoiar esta proposta. Moitas gracias. Grazas, señor Otero. Tempo para a réplica do señor Muiños. Sí, nada, reiterar, eu solamente a presento para que se estudie, se valore, se consensúe, sin máis. Penso que é unha avenida que non necesite esos 4 carriles, sobre todo en distintos tramos, que se podería modificar, facela máis amable. O mesmo veciño dixo que realmente para eles non era necesario máis aparcamentos, porque casi todos tiñan unha ou dúas prazas do mesmo, pero temos que ter en conta, así tamén o dixo a compañeira do Partido Popular, Yolanda, de que hai unha necesidade, porque Santiago, por sorte, é unha cidade viva, é unha cidade que recibe, hai aí negocios, hai centros de ensino, o cal tamén unha necesidade que esta xente ven a traballar e ten necesidade onde aparcar e buscar, e o decía o compañeiro Xanduro, non é un incrementar un uso abusivo de incremento de plazas de aparcamento, sino o que decíamos, disminuir o que é os 2 carriles, porque co volume de tráfico non é necesario esos 4 carriles, buscar que sexa moito máis amable, que sexa un bulevar, como así decíamos na exposición de motivos. Nada máis, pero sí que o digo e o reitero, que se estudie, que se valore a posibilidade, que se consensúe, como non. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señor Duro. Non, que creo que está todo dito. Señor Otero. Simplemente que dentro do Partido Popular insistimos que somos conscientes desa necesidade de buscar solucións á circulación de vehículos e aparcadoiros en espazos públicos na cidade, por suposto. Estamos na oposición, pero, compañeiros, vivimos Compostela todos, coñecemos a nosa cidade, barrios, parroquias, vivímola día a día, non negamos a evidencia, pero insistimos, é obriga tamén escoitar a veciñanza. Non é necesidade, é obriga escoitar e ter en conta o sentir da veciñanza, especialmente aos afectados directos por calquera actuación municipal. Agardemos que non haxa convocatoria de manifestación dos veciños da Avenida de Ferrol. De momento, temos a previsión para o luns, este luns que ven, das persoas coordinadores do SAF, que xa é preocupación abondo. Non nada máis que engadir. Moitas gracias. Grazas, señora Otero. A ver, únicamente acrecentar unha cuestión. Ás veces, eu creo que tamén hai que escoitar as persoas que veñen a falar. Alfonso Romero, na súa relación de feitos, dixo claramente que nos reunimos coa veciñanza e que xustamente deu a data. Eu agora aquí a data non o ten, pero houve varios dos concelleiros e concelleiras coa miña presenza, xustamente, cando tiñamos ese proxecto e esa posibilidade, o que fixemos, entre outras cuestións, é convocar a veciñanza. Estivemos reunidas no Salón Verde, atendendo xustamente a que a veciñanza nos dixo que non vía ese proxecto así, quedamos de dicir, bueno, pois vamos a estudalo e a ver ben se hai algunha outra opción en que puidese combinarse algunhas prazas para aparcamento, algunhas prazas de zona verde, ou cal sería. Ese é xustamente o momento en que estamos. Entón, bueno, pode haber casos en que seguramente que nós cometemos erros e en que seguramente o mellor que nos precipitamos e avanzamos en cuestións que non foron suficientemente contrastadas coa veciñanza, que levante a man que non errou estando nun goberno, sin dúbida. Pero neste caso, xustamente non foi así. E que neste caso o propio Alfonso Romero dixo o día exacto, logo poden ver e repasar tamén para estas cuestións o tema do pleno, e dixo que estivemos reunidas con eles atendendo a que nos dixeron esta non é o que nos vemos como opción para a Avenida de Ferrol, decidimos deixar de momento parado este tema. Claro, entón, quero tamén que se saiba, non? En todo caso, pois procedemos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Socialista para a ampliación das prazas de estacionamento na Avenida de Ferrol. Votos a favor. Grupo Municipal Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupos municipais. BNG, Compostela Verde, Partido Popular. Apróbase a moción. Pasamos ao seguinte punto, que é unha moción presentada polo Partido Popular para melloras nas rúas dos Pexigos, entre Pexigos e Praza de Marcial Villamor. Señor Villa, cando queira. Cada un é dono das súas palabras e dos seus feitos. Isto vai dirixido ao Goberno do Bloque Nacionalista Galego, porque a súa falta de xestión nesta cidade
non é culpa do Partido Popular. E ninguén, e cada un é dono das súas palabras e os seus feitos, esta vai adicada ao Partido Socialista, porque tampouco ten culpa o Partido Popular dos seus problemas internos. Din vostedes que o pleno está tenso, desde logo non é por culpa do Partido Popular, senón de cada quen. Dito isto, entrando na moción que nos trae aquí, en primeiro lugar quixera agradecer a Toño a súa intervención inicial. Eu creo que xa fixo unha profunda, unha fonda exposición sobre o que pasa nestas rúas, e nós, non sei se a señora Rozas, o señor Duro ou ao Bloque Nacionalista Galego lle sona esta moción, porque prácticamente é un copia-pega dunha moción súa cando estaban na oposición. Xa daquelas había problemas nestas rúas dos Pesigos e entre Pesigos, os mesmos que é a día de hoxe, ano 2025, e de momento nada sabemos. Entón, agora que están gobernando e teñen esa capacidade, agardo que asilicen todo o que poidan o arranxo dos problemas que ali teñen. E por facer un resumo do que xa comentaba o veciño ao inicio deste pleno, pois son cortes de auga continuados por unha mala rede de abastecemento e saneamento, son moitos problemas alongados hai moitos meses de corte de suministro eléctrico, tamén por unha instalación bastante anticuada, igual que a da auga, os problemas de aparcamento, neste caso focalizados na praza de Marcial Villamor, onde hai posibilidade de habilitar algunha praza máis de residentes para todas estas vivendas que non contan con garaxes, e tamén gustaríame hoxe neste pleno preguntarlles que pasa con esas prazas da Rúa do Olvido, unha cuestión que xa ven dende o ano 2010 e que pois non sabemos nada a día de hoxe de por que non se habilitan esas prazas para que o Concello as poña a disposición da veciñanza. E, por último, tamén os problemas de seguridade vial que hai nestas rúas. Como ben saben, pois son rúas polas que transita unha carga, eu diría, excesiva de coches que queren esquivar, virse da cerca e as empregan como escapatoria do centro da cidade, e ali pois non hai beirarrúas, e a saída das casas directamente, pois as persoas que salen das súas vivendas saen á calzada cando están baixando os vehículos. Tamén teñen problemas coa recollida de lixo, porque non teñen colectores para poder facer reciclaxe, e tamén hai unha clara e evidente falta de limpeza en todas as rúas desta contorna. Polo tanto, o que pedimos o teñen na moción, que é, primeiro, pois ese proxecto de reurbanización e humanización integral do Pesigo de Arriba, Pesigo de Abaixo entre Pesigos. En segundo lugar, que se estude a mobilidade nestas rúas e a posibilidade de limitar a circulación. E, por último, pois que se tomen medidas urxentes na rede de abastecemento e saneamento de auga para evitar as continuas avarías e cortes nos domicilios, quedame unha cuarta, unha ampliación das prazas de aparcamento na praza de Marcial Villamor. Moitas grazas. Grazas, señor Villa, polo Grupo Municipal Socialista. Señor Muiños. Sí, moi breve. Sempre que veña aquí todo tipo de mocións, proposicións de calquera dos grupos onde hai as distintas demandas veciñais que son para a mellora dos seus servicios, o noso voto sempre vai a ser favorable. Entonar a mea culpa por no mellor no mandato anterior non poder atender todas e cada unha das demandas, aínda que si algunhas delas si que foron atendidas. O tema das plazas de Rúa do Olvido, que aquí tamén veu a pleno, non debe ser moi fácil de solucionar, cando realmente aquí houve distintos mandatos de todas as forzas políticas, e a día de hoxe ainda está sin arranxar, a pesar de que todos aquí o traíamos a pleno. O gallá se poda buscar esa solución, xa sexa técnica, xa sexa política, non sabemos calec, o que se melloraría esas plazas de aparcamento. O que máis me sorprende é o punto terceiro, aínda que despois nos
nas seguintes mocións que presenta tamén o Partido Popular polo tema da rede de abastecemento e saneamento de agua. Aí sí que me gustaría incidir que única e exclusivamente os responsables de que non haxa nestes momentos unha licitación xa pechada e que puidera xa estar en servicio e realmente arranxar as distintas deficiencias que teñen distintos puntos da cidade, non é a responsabilidade é por Partido Popular, BNG e Compostela Aberta, que no mandato anterior non quixeron que se saíra a licitación o contrato de agua. É así hai que dicirlo e explicarlo aos veciños, que foron os tres, se uniron os tres para que nunha votación conxunta neste pleno se tivera que crear esa comisión que a día de hoxe non sabemos como está. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo. Coñecemos a situación deste ámbito. De feito, estivemos traballando para melloralo con varias actuacións ao longo destes 2 anos, algo que non se fixera desde hai anos, ou diría décadas, como ben expoñen na súa moción, non? Grazas ao representante de unha vez máis dos veciños. Resolver todos os problemas de xeito integral pasa pola redacción de proxectos técnicos para a reurbanización de todo o ámbito e a programación duns traballos dunha importante envergadura, como decía, non? Que se fará cando exista ese orzamento necesario para este fin, do mesmo xeito que estamos a facer noutras localizacións. Como é evidente, xa se toman todas as medidas urxentes cada vez que se produce unha rotura na rede de abastecemento e saneamento nestas rúas, executadas nos anos 60 e 70, polo tanto obsoletas, mas tamén se fan traballos de mantemento e prevención das novas incidencias cos recursos dispoñíveis e con inspeccións periódicas co equipo de buscafugas para evitalas. Os cambios de mobilidade aos que fai referencia xa se están valorando no departamento correspondente, estudando os fluxos dos vehículos que pasan polo ámbito, mais que non residen nel, non? E buscando a mellor forma de garantir o acceso dos residentes ao tráfico necesario, aos vehículos de emerxencia, aos residentes, aos servizos, ao transporte público, mais preservando, ante todo, a calidade de vida das persoas, non? Definirase esa fórmula máis acaída, tamén seguindo as directrices do plan de mobilidade e a fórmula contando coa participación veciñal, non? Ao tempo que se valorará tamén esa reordenación, posible reordenación das prazas de aparcamento. En canto á praza de Marcial Villamor, melloramos xa considerablemente a calidade dese espazo e tamén a prestación do servicio de recollida de lixo. Eliminamos a illa soterrada que presentaba grandes deficiencias neste mandato e reordenamos as prazas de aparcamento, precisamente creando algunha praza nova sobre esta illa soterrada que desapareceu e recolocando os colectores delimitados hoxe en día por unha sebe vegetal que mellora a súa integración e, sobre todo, dá moita maior seguridade ao paso pola beira rúa dos peóns, aumentando esa seguridade para as persoas. Co cal, mellorouse basicamente a calidade desa praza, desa contorna. Estamos, ademais, modificando o proxecto de reurbanización da Rúa de Castrondouro no seu segundo tramo, como ben saben, co obxectivo, precisamente, de recuperar a rasante orixinal da rúa, que se corresponde, precisamente, coas das vivendas adxacentes na Rúa do Olvido e que implicará cambios nas redes dos servicios públicos, tamén na de saneamento. E servirá, precisamente, para mellorar a drenaxe das pluviais e das residuais tamén na Rúa do Olvido, onde se rexistran algunhas incidencias nos puntos máis baixos por debaixo da cota de Castrondouro que facilitará despois a posteriori a abordaxe no futuro da reurbanización da contorna. É necesario, primeiro, eses cambios en Castrondouro para poder interceder. E logo, simplemente comentar, pareceme unha certa contradición. Por un lado, pedimos menos coches e por outro, pedimos máis coches que aparquen neses espazos que hoxe en día son espazos zona verde, un parque infantil e zonas públicas. Entonces, evidentemente, buscaremos ese equilibrio estudando a mobilidade na zona. Grazas, señor Domínguez. Tempo para a réplica, señor Villa. Sí. Bueno, primeiro para contestarlle ao señor Muiños,
o contrato da auga, pero vamos a ver, non sei a quen pretende engañar. Se quere engañar, engañe. Vostede chegou aí cun contrato a 2 días vista dunhas eleccións municipais do que ninguén tivo acceso, e agora vostede ven dicindo que a culpa é dos demais de que non se aprobara ou se sacase a licitación aquel contrato da auga. Home, por favor, eu creo que hai que puntualizar as cousiñas, igual que o contrato de autobuses, señor Muiños, a ver, que xa nos coñecemos todos, sabemos o que houve daquelas. Respecto ao señor Domínguez, bueno, entón, non sei, vostede empezou a intervención dicindo que levan 2 anos facendo intervencións nestas rúas ou planificando, non sei a cantos anos vista traballan vostedes, porque 2 anos facendo intervencións que non se fixeron ou estudos ou traballos que todavía non chegaron. Di que lle falta crédito, acaban de aprobar un orzamento, non sei por que non acollen neste orzamento as necesidades das rúas dos Pexigos. Bueno, eu creo que lles falta un pouco de presencia. A alcaldesa parece ser que moitas veces subía e baixaba polos Pexigos. Desde que lle parou algún veciño xa cambiou a ruta. Agora en Castrondouro tamén hai problemas porque, bueno, solicitan que se arranxe ese trozo de adoquinado, igual dentro de pouco para chegar ao seu domicilio vai ter que percorrer media cidade. Pero, bueno, eu invitolles a todos a que continúen nesa senda de diálogo, porque vostedes presumen de dialogar coa veciñanza, pero despois o que nos atopamos nós é que vostedes practican o escapismo. E, por favor, que tomen medidas neste caso. Se pode ser a corto prazo, mellor, porque, bueno, pois son temas importantes, cortes de suministro na auga e na rede eléctrica, para que a veciñanza que paga os seus impostos poida vivir como o resto de veciños de Santiago. Grazas. Grazas, señor Villa. Señor Muiños, cando queira. Sí, infórmese bien, señor Villa. Reitero, en 2020 todos os grupos políticos tiñan un informe de cal era o mellor modelo de xestión. Vostedes non quixeron que se pudese, o mellor modelo de xestión. E non quixeron que iso saíra adiante porque crearon, con o seu anterior voceiro do Partido Popular, presentaron aquí unha proposición para que fora votada por todos, así co voto, pero é igual, non vamos a mezclar, vamos a ceñirnos pois na proposta. Nos queremos pois o mellor para a veciñanza de Pexegos entre Pexegos e que se arranxen todas esas demandas pois que les teñen. De aí que o noso voto vai a ser favorable. Señor Domínguez, cando queira. Moi brevemente, xa fixen antes unha relación pois desas melloras en distintos ámbitos na zona da que trata a mención. Instaremos a empresa de suministro eléctrico, a Fenosa, a que manteña a rede en perfecto estado, que non haxa cortes, pero chama atención que vostedes con 4 anos de maioría absoluta no goberno non fixeran nada en este entorno. Punto. Xa acabou, señor Domínguez. Ben, eu simplemente quero dicir que eu ando por todos os sitios da cidade sin problema ningún. Onte mesmo baixei por Castrondouro, pero encontrei a veciños de Pexigos, justamente. Non sei se queren que lles pase unha fotografía de quen eran, como estaban, que facía, que falei con eles. Estivemos comentando algunhas das intervencións que fixemos ali ou que non, por este e outros sitios. Pero, bueno, se queren que tamén lles pase unha planificación do que fago para ir, chegar e vir, bueno, pareceme que están levando as cousas a un terreo que non é o mellor. Pasamos á votación, señor secretario. No, por favor, xa está. Agora xa. Pasamos á votación. Moción presentada polo Grupo do Partido Popular para melloras nas rúas dos Pexigos, entre Pexigos e Praza de Marcial Villamor. Votos a favor, grupos municipais, apróbase por unanimidade. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo do Partido Popular para a reactivación da Mesa Local de Comercio e o establecemento dunha periodicidade mínima de convocatorias. Quen a presenta? Señora Otero, cando queira. Bo día a todos. Os hábitos de consumo levan anos vivindo un proceso de continua transformación que se viu acelerado a raíz da pandemia da COVID. As consecuencias destes cambios afectaron moi especialmente ao comercio de proximidade. O comercio tradicional sofre hoxe en día a presión de elementos tales como as novas modalidades de compra, o incremento das vendas online e a crecente presencia das grandes superficies. E no caso de Santiago,
non só a presión destes, senón que tamén de outros, tanto ou máis preocupantes, tal e como é a falta de seguridade que afecta ao conxunto da cidade. Pese a todo, o comercio compostelán ten demostrado a súa capacidade de adaptación e, aínda cos retos nomeados, mantén viva a economía local, xerando emprego e contribuindo de maneira decisiva á identidade de Santiago de Compostela. Pese a esta capacidade de supervivencia do noso comercio, non debe descoidarse o apoio ao sector, xa que no escenario actual é máis necesario que nunca reforzar os mecanismos de diálogo e colaboración entre a Administración e os comerciantes, para facer fronte a todos os desafíos que as persoas que traballan no mesmo teñen que superar. As mesas locais de comercio son unha moi boa ferramenta para levar a cabo esa colaboración. Estas, como órganos consultivos que son, están pensadas para fomentar a participación, servir de canle directa e transparente entre o Concello e os axentes comerciais e para facilitar a súa participación na elaboración de políticas municipais axeitadas e consensuadas. A pesares disto, a Mesa Local de Comercio de Santiago leva anos en ser convocada, aínda que a normativa que a rexe establece que deberán convocarse como mínimo unha vez ao ano. Reactivar a Mesa Local de Comercio supón, ademais de dar resposta a unha demanda dos comerciantes, volver a poñer en marcha un espazo de participación onde estos poidan compartir impresións e propostas e trazar de forma conxunta as liñas de actuación para o seu sector. Trátase dunha fórmula de traballo que contribúe á tan demandada transparencia e a cooperación e probablemente, ademais, aumenta a eficacia das medidas adoptadas ao permitir que as actuacións relativas á actividade comercial se levan a cabo despois dun proceso aberto de diálogo con quen mellor coñece as necesidades deste sector e como darlle resposta. Este é, ademais, un dos principais obxectivos das mesas locais de comercio, servir de foro plural onde se debatan as políticas públicas de promoción da actividade comercial. Polo exposto, propoñemos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos: que o Goberno local promova a reactivación da Mesa Local de Comercio, establecendo, ademais, unha periodicidade de como mínimo 2 convocatorias anuais. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todos e a todas de novo. Eu recoñezo que esta moción do Partido Popular prodúceme sentimentos encontrados, non tanto pola petición concreta que nela se nos fai, senón pola súa exposición de motivos. E voume explicar. É certo, como sinala no texto, que a Mesa Local do Comercio leva anos sen reunirse, en concreto dende o ano 2017. Mais iso non implica, e aquí as miñas reticencias con respecto á moción, que non existan mecanismos de diálogo e de colaboración entre a administración local e o conxunto das asociacións de comerciantes. Que non se reunira a Mesa Local de Comercio non significa que o Concello de Santiago non traballara e siga traballando para facerlle fronte aos desafíos do sector. Eu, como Concellera de Comercio, manteño comunicacións constantes e substanzas frecuentes cos representantes do tecido comercial e con eles e con elas dialóganse as cuestións que lle afectan, desde as convocatorias de subvencións, o cronograma da dinamización comercial do Departamento do Concello ata as datas de celebración da Festa do Comercio. As reunións poden ser bilaterais, con unha asociación en concreto, ou conxuntas con todas as asociacións. É común facelas, de feito, é común facelas tamén a principio de ano para deseñar as políticas públicas de comercio de todo ese ano. Este ano ativemos fai aproximadamente 2 meses. En esa reunión, que teño que recoñecer ademais que son reunións moi produtivas con todas as asociacións de comerciantes, nesa reunión deseñamos as políticas deste ano. Nesa reunión decidimos as datas do prima deste 2025, que será o primeiro fin de semana de xuño. Nesa reunión decidimos que este ano os bonos corazón tiveran 2 convocatorias e entre outras cuestións de dinamización comercial. Por tanto, reitero, a convocatoria da Mesa Local de Comercio non viría a cubrir ningunha eiva, porque non existe un problema coa participación e o diálogo co sector. Esa eiva non existe. Dicía a concelleira Olalla Otero na súa moción que resulta cando menos chamativo que dispoñendo dunha ferramenta como a Mesa Local de Comercio non se faga uso dela. Pois ben,
estou segura que vostede revisou o Plan Estratégico do Comercio Galego para o período 2025-2033, presentado hai só fai algunhas semanas, con unhas cuestións moi interesantes. En ese plan danos pistas de por que as mesas locais de comercio non se convocan. De feito, no documento, na análise DAFO, que se recolle aí, análise DAFO do sector, unha das debilidades que apunta o Plan Estratégico de Comercio da Xunta de Galicia é, e leo literalmente, as mesas locais do comercio, salvo excepcións, non están a funcionar. Como espazos de debate, posta en común e coordinación, reducíndose en moitas ocasións a un mero trámite administrativo para dar cumprimento a unha exixencia legal. Fala o plan estratégico non da Mesa Local de Santiago, senón das mesas locais de comercio no conxunto de Galicia. E vese que existe unha tónica común no seu funcionamento en toda a comunidade. Digo eu que se isto acontece e isto recoñece a Xunta de Galicia como unha das debilidades, sexa tal vez porque a configuración desas mesas locais restalles operatividade a estes órganos, que veñen definidos nun regulamento dende o ano 2010. O tempo que me pases, restemo da segunda quenda, señora alcaldesa. En fin, dende a Concellería de Comercio seguimos traballando da man do sector, dialogamos cas asociacións de comerciantes, chegamos a acordos nas cuestións que nos afectan. Toda a programación de comercio é dialogada co sector comercial. E así seguiremos traballando, porque entendemos que o máis operativo é o máis funcional. Dito isto, non nos opoñemos á convocatoria da Mesa Local de Comercio que propón o Partido Popular e tampouco nos opoñemos a esas dúas xuntanzas anuais, aínda que, como ben recoñeceu a concelleira, o regulamento do 2010 só inclúe unha. E non nos opoñemos porque, como ben recoñecía o voceiro do Partido Popular de La Fuente nunha intervención anterior, este goberno é recoñecido por facer moitos consellos de participación. Temos esa debilidade, que nos reunimos e que marcamos moitos consellos de participación, porque non fuximos dela, senón todo o contrario. E por ese motivo, o noso voto será a favor e constituiremos a Mesa Local de Comercio, sin quitar que continuaremos traballando de como viñamos ata agora con todas as entidades comerciais coas mesmas tipos de reunións ordinarias que mantiñamos. Moitas gracias. Grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Municipal Socialista, a señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Ben, calquera persona que revise un pouco as políticas impulsadas durante o pasado goberno socialista darase conta que houve un importantísimo esforzo para impulsar o sector comercial. Coa ollada posta, sobre todo, na promoción do pequeno comercio, na súa reinvención para que fora competitivo, ao tempo que se garantía actividade nun contexto de pandemia como o que se viviu durante eses anos. Quero lembrar que logo da pandemia activouse un plan marco de reactivación económica coa que se mobilizaron máis de 5 millóns de euros, incluídos en 23 medidas de estímulo e fomento da competitividade da economía local. Lembramos campaña Eu Merco Aquí, Prima 20, os bonos corazón, etcétera, etcétera, que contribuíron a chegar a novos públicos o pequeno comercio, convocatorias de axudas dirixidas ás asociacións de comerciantes para actividades de dinamización comercial, axudas para a mellora da innovación da empresa local, etc. E por que estou facendo toda esta enumeración de cousas? Pois lembro isto porque ponse nesta moción que a Mesa Local de Comercio non se convoca desde o 2019, e é certo. Pero durante os pasados 4 anos houbo decenas de reunións co tecido comercial da cidade con todas as asociacións de comerciantes e de empresarios. Así que a min pareceme estupendo que reactivemos a Mesa Local do Comercio e incluso que se estableza unha periodicidade mínima de convocatorias, pero o máis importante que iso é que se escoite de verdade as demandas do sector e que se dialogue con eles. Nos, efectivamente, imos votar a favor desta moción, pero teño que recoñecer que a min, con que o goberno local se sente co sector e dialogue constantemente con eles, tamén me serviría, porque é o que facemos
Nos, desde a oposición tamén, e o que fixemos cando estábamos no goberno. Fíxense, a finais do pasado ano, eu mesma, xunto a varias compañeiras, tiven unha reunión con todas as asociacións de comerciantes da cidade, e de aí saiu a proposta, e vai me permitir a señora Rozas que aquí lle roube a iniciativa, porque esa proposta da dobre convocatoria de bonos corazón saiu desa reunión. Outra cousa é que despois, na súa reunión, se ratificase esa proposta. Unha dobre convocatoria que agora se vai a facer porque así o acordamos precisamente no acordo de orzamentos que asinamos co goberno actual. Tamén teño que lembrar que votou o Partido Popular nos orzamentos. Había moitas cousas, pero unha delas era votar a favor do que demandaban os comerciantes nese momento da cidade. O camiño faise andando. E o que vostedes non fixeron é que cando tuveron esa oportunidade dentro de, insisto, deses orzamentos, había unha parte que daban cumprimento a unha demanda efectiva do comercio local, importantísima, como é esta dobre convocatoria de bonos corazón. Eso por un lado. Claro, por outro lado, señora Rozas, agora non imos a poñer de exemplo a Xunta de Galicia cando dice un informe que dice que non están a funcionar as mesas. A ver, a Xunta de Galicia sírvenos para unhas cousas e para outras non nos sirve, e poñemos de exemplo. Así que eu creo que de coherencia, polo que vexo, aquí vamos todos sobrados. Nos imos votar que sí, como non podía ser de outro xeito a esta proposta, e nada máis, nada, grazas. Grazas, señora Castro. Señora Otero, cando queira. Sí, eu non dixen que non falen, dixen que non escoitan, ou que polo menos neso que vostedes chaman diálogo poñan en práctica a escoita activa, porque non é o mismo oír que escoitar. Que se reactive a mesa de comercio é unha demanda dos comerciantes, señora Rozas, non é algo que eu me saque do peto. Vostedes presumen de proxectos participativos, de diálogo, de transparencia. Si temos para ese diálogo unha ferramenta como este non a utilizamos, moito sentido non ten. Saleu en varias ocasións ao longo deste pleno, sale en todos os plenos, pois esa demanda de transparencia, que por favor sexan transparentes, que por favor dialoguen. Vostedes presumen, levan 2 anos presumindo de diálogo e de transparencia, e a oposición e a veciñanza de Santiago leva 2 anos pedíndolle que dialoguen e que sexan transparentes, non? Porque como comentaba a señora Castro agora, o movimento demóstrase andando, ela decía, faise camiño camiñando, non? Eu pídolles que poñan en práctica a escoita activa, que primeiro que a practiquen, porque para poñer en práctica primeiro van a ter que adestrala un pouco. Ter esta mesa local creada, dispoñer dela e non utilizala, non ten sentido. Se ve que non funciona, suprima, anula. Se é unha ferramenta que non funciona, para que tela hai, non? E tela e non utilizala, ao final ven sendo o mesmo que facer anuncios de estudos, fago un estudo, anuncio, outro estudo, ao final non se fai nada cos resultados deses estudos, ou anunciar a bombo e platillo subvencións de, en determinados casos, millóns e millóns, para despois non ser quen de executalas e deixalas perder. Mais ou menos ven sendo o mismo, nada máis. Grazas. Ten 50 segundos, señora Rozas. Cando digo eu que vostede di é que o ten por escrito presentado por Rexistro do Concello, acusando do que acusa. Eu lamento, creo que a miña intervención foi bastante conciliadora, lamento esa resposta. Estou de acordo, señor Otero, que o de facer anuncios sin ter feitos, pois non é unha boa nova. Alégrome que vostedes por fin nos dean a razón, porque sempre veñen ao pleno pedindo anuncios e pedindo planos. E recoñezo estar de acordo coa voceira do Partido Socialista, e non só na cuestión de que a mesa non é operativa, que tamén está de acordo a Xunta de Galicia, era simplemente para dicir iso, senón tamén estou de acordo en que no anterior mandato, e creo que hai que recoñecer cando as cousas se fan ben, no anterior mandato houve iniciativas vinculadas ao comercio moi interesantes, e creo que hai que recoñecelo. Vamos a deixalo nunha iniciativa compartida o dos bonos corazón. Gracias. Espere, señora Castro, a ver se agora estou aí.
Ahora, cando queira. Nada, por rematar a intervención, insisto que o noso voto vai ser a favor, pero tamén insisto que para nós, máis que esta convocatoria regular da Mesa do Comercio, o que nos interesa é que se escoiten as demandas do sector, cando haxa que escoitalas, e, por suposto, que cando toque atendelas, que se atendan esas demandas. Nada máis, gracias. Grazas, señora Castro. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo do Partido Popular para a reactivación da Mesa Local de Comercio e o establecemento dunha periodicidade mínima de convocatorias. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos á seguinte moción, tamén presentada polo Partido Popular, para a realización dunha auditoría completa do estado da rede do suministro de auga e saneamento do Concello. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias, buenos días. No quería empezar sin recordarle a don Xesús. Mire, don Xesús, del gobierno del Partido Popular que gobernó esta ciudad con el alcalde Conde Roa, en esta bancada no se sienta nadie que participase en ese gobierno. No podemos decir lo mismo de otros compañeros de otras fuerzas políticas, ¿no? Y también quería recordarle a don Gonzalo que, mire, tanto el contrato del agua como el del transporte están y siguen en precario gracias a la buena gestión de gobiernos del Partido Socialista, del BNG y de Compostela Aberta. Dicho esto, en el tema que nos ocupa, hablamos del contrato de agua y saneamiento, un contrato especialmente singular por cuanto afecta de manera muy importante a la vida de los vecinos, en especial cuando no funciona bien, y por tanto pues requiere que nos ocupemos especialmente. La actual concesión se presta en régimen precario, bueno, pues después del vencimiento de las prórrogas de un contrato que terminó en 2019 y que había empezado allá por 1985. Desde su vencimiento, pues bueno, pues no se han hecho inversiones ni para mejorar la infraestructura ni para conservarla como debería. Pero es algo que parece razonable. Tenemos una red de 1.300 kilómetros de tuberías de abastecimiento y saneamiento, de las que al menos se calcula que 80 de ellas, bueno, pues son tuberías de fibrocemento que ahora están prohibidas y cuya sustitución no debería dilatarse más. Miren, un buen número de vecinos vienen reiteradamente quejándose de los problemas de turbieza del agua, de las inundaciones y de las averías registradas pues, en distintas calles o en distintas zonas de la ciudad. Esta mañana los representantes de vecinales de Opesigo pues, le recordaban que en su zona pues, es cotidiano que las tuberías se rompan y haya que hacer apaños que no reparaciones, ¿no? Mire, estas averías superan con mucho las 300 incidencias al año y vienen a afectar de largo a más de 20.000 vecinos, ¿no? Una cantidad que yo entiendo que no es nada desdeñable. Varias asociaciones de vecinos también han pedido en reiteradas ocasiones que se haga un estudio del estado de las canalizaciones de la ciudad, que permitiese detectar, como decía antes, pues esos puntos concretos en los que, bueno, pues surgen estos problemas, ¿no? Hasta aquí nada nuevo. Lo sorprendente es las respuestas que concejales y alcaldesa, bueno, pues dan a los vecinos cuando se producen averías. Desde el socorrido estamos a la espera de un nuevo contrato a los más originales. ¿Qué le vamos a hacer? No se puede hacer nada. Paciencia, pero es lo que hay. Señor Domínguez Dixit. O la respuesta de la señora alcaldesa, que me parece verdaderamente grave por irresponsable. Este problema no es algo que llegara con este gobierno. Supongo que sugiriendo que como el problema no es suyo, pues la solución tampoco le corresponde a ella. Bueno, pues ¿cómo la solución, señora San Martín, para delegar las responsabilidades del gobierno? Bueno, pues en el no saber hacer de anteriores socios suyos, ¿no? Bueno, pues terrible. Dado que el ayuntamiento es el responsable del mantenimiento de las redes de agua de la ciudad y de garantizar que tanto estas como las pluviales y residuales sean también de calidad y eficaces, bueno, pues no resulta de recibo pues que base su inacción en la inexistencia de un nuevo contrato de prestación del servicio. Miren, los vecinos no pueden ser en modo alguno víctimas, un amigo mío diría, los paganinis de siempre, de la falta de eficacia de su administración. Por eso les pedimos que asuman sus responsabilidades y allí donde sean, le ruego que me descuente del segundo turno si es tan amable, ¿no? Y allí donde sean reiteradas esas roturas de cañerías, bueno, pues se proceda a hacer verdaderas reparaciones y no parches que no duran más allá que el momento en el que se repara. Asimismo, esa auditoría pues, podría ayudarles a responder a otra pregunta que le plantea este grupo municipal. Oiga, ¿es seguro y eficiente el sistema desde la captación al transporte y muy especialmente el almacenamiento? Por último, señora San Martín, me gustaría preguntarle también por los motivos por los que desde hace casi un año, pues nada más hemos vuelto a saber de la comisión para estudiar la mejor fórmula para la gestión del ciclo integral del agua y recordarle que es singularmente importante su convocatoria, toda vez que la determinación del mejor modelo de gestión
pues es el paso previo para intentar tener un nuevo contrato, ¿no? Verdaderamente espero que los retrasos que sufrimos y de los que son absolutamente responsables ustedes no se deban a que usted, señora alcaldesa, y su gobierno amateur, pues se encuentren cómodos en esta situación, del todo lo justifica con, bueno, pues claro, como no hay contrato, pues nada se puede hacer. O lo que es peor, que estén todavía pactando, intentando pactar el mejor modelo de gestión de este servicio y necesiten más tiempo para convencer a doña María y a don Xan. Pero bueno, es extraño porque habitualmente a usted no le tiembla la mano para ningunearlos. Bueno, y también es verdad que ellos tampoco se resisten mucho, ¿no? En fin, me quedo a la espera de sus explicaciones y de las respuestas a las preguntas que les hemos planteado y que luego me conteste. Muchísimas gracias. Gracias, señor Constenla. Ten a palabra a señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Ben, e todo isto que vimos de oír, díos sen ruborizarse e sen complexos o señor Constenla. Miren, efectivamente, como di a moción do Partido Popular, en Santiago de Compostela hai un problema coas canalizacións de augas pluviais, residuais, roturas, elementos como os depósitos da Almáciga, pero saben que hai un problema maior que ese neste tema. En Santiago hai un problema de amnesia política oportunista que amosa unha absoluta falta de responsabilidade e lealdade coa cidade. Moitos concelleiros e concelleiras dos que están hoxe aquí do Partido Popular non estaban, pero o señor Constenla sí que estaba. Que fixeron as concelleiras e concelleiros do Partido Popular en setembro do 2022, cando eu mesma, non era outra, eu mesma tratei de que se aprobaran neste pleno eses problemas. Vostedes votaron en contra de abrir o concurso para o ciclo integral da auga, que permitira unha renovación total sen precedentes de todas as tubaxes da cidade. Ao mesmo tempo, íase ampliar a rede de saneamento e abastecemento a todo o municipio e a todas as parroquias do rural. Bloquearon o contrato da auga dunha forma absolutamente irresponsable, alegando dúbidas no modelo de xestión, como se o Partido Popular tivese algo que pensar cando nunha balanza se pon o de municipalizar ou unha concesión. O mesmo o BNG, porque aquí hai para todos, claro. A veces tócame a min, pero que ali onde goberna, poñamos que falo de Pontevedra, aplica o modelo BNG, é dicir, o modelo da concesión privada. Efectivamente, Santiago de Compostela ten unha rede de saneamento e abastecemento obsoleta, totalmente embellecida, con roturas diarias, con problemas continuos de suministros e con moitísimos puntos do rural desatendidos. Saben canto podería custar resolver todos eses problemas? Naquel momento, perto de 100 millóns de euros. Esta auditoría, que agora reclaman, sobre o estado da rede, xa estaba feita no pasado mandato. 100 millóns de euros había que investir para renovar toda a rede e tendo claro ese investimento, pois nos tiñamos claro que o Concello non podía asumir e que había que optar por o modelo de concesión. Hai un informe de xullo de 2020, non chegamos ao final do mandato porque eran as eleccións. Informe xullo de 2020 que todos e todas vostedes teñen, no que se di que o Concello ten unha rede de abastecemento obsoleta, embellecida, que precisa dunha renovación, que hai que facer un importante esforzo económico para ampliar a rede, que hai que renovar o depósito da auga da Almáciga, que o Concello non ten fondos propios, etcétera, etcétera, etcétera. E porque se o informe era tan claro, non puidemos sacar a licitación do novo contrato no 2022? Porque segue habendo roturas diarias, porque segue habendo parroquias e núcleos que non teñen o servizo. Respóndanme vostedes. Compostela Aberta, teño que decir, sempre foi coherente. Querían unha municipalización do servizo, incluso cando os informes técnicos e os estudos aconsellaban o contrario. Pero vostedes, BNG e Partido Popular, déronse a man no ano 2022 para bloquear o contrato que permitía poñer fin ao problema do ciclo integral da auga. Señorías do Partido Popular, daquela a señora San Martín non lles parecía ineficaz e a señora San Martín, os concelleiros e as concelleiras do Partido Popular non lle pareceron malos compañeiros de viaxe. Traio xa aquí unha moción para realizar unha auditoría completa do estado da rede de auga é, como mínimo, un absurdo.
O que tenemos que facer é urxir, precisamente, que se presente na Comisión de Estudo ese informe que se encargou á Universidade da Coruña para definir o modelo de xestión. Precisamente porque ese informe supoño que terá que actualizar o estado da rede e cifrar os investimentos necesarios. Senón, que vai dicir o informe? Que a auga é transparente. Que terá que ser deso. Ben, eu creo que non se teñen que encargar estudos, novos estudos, outro informe, máis outro informe. Urxamos a concluir o proceso de estudo, non propoñamos novos estudos, novas auditorías, para seguir retrasando o tema, mentras as canalizacións efectivamente siguen rompendo en todos os barrios da nosa cidade. Máis nada, grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo. Como ben saben, pois a xestión do ciclo da auga debe abordarse dun xeito integral, non? En cumprimento dos acordos alcanzados en anteriores mandatos, creouse a comisión que debe ditaminar a mellor forma de xestión deste servizo básico, non? Para que as decisións desa comisión estean baseadas nunha análise contrastada, encargouseña a Cátedra da Auga da Universidade da Coruña un estudo global que analice os aspectos relacionados coa sustentabilidade ambiental, a calidade do servizo e tamén os aspectos xurídico-administrativos e de xestión. O reto non é menor. A infraestructura actual, como ben decían, está obsoleta, provoca ineficacias na suministración e no tratamento de auga. Debemos logo aspirar, polo tanto, a mellorar a eficiencia e a xestión deste recurso, reducindo o impacto ambiental e cumprindo coa normativa que lle afecta. Contamos cos estudos que se realizaron no mandato anterior, como ben se decía, que dan conta das grandes deficiencias nas infraestructuras e sabemos ben os problemas que temos reiteradamente que atender, provocados precisamente polo mal estado das tubaxes. Mais non é certo que este goberno este agardando a determinar a forma de xestión para realizar investimentos nas redes de servizos municipais, tal e como afirma, non? Tampouco é que só actúa naqueles puntos onde se producen roturas. En primeiro lugar, todas as obras que executamos inclúen a implantación de novas redes de abastecemento de auga potable e de sistemas separativos de saneamento onde corresponda. É o caso, por exemplo, das obras que executamos no Pombal estes días, na Pastoriza con anterioridade, nas que imos a facer en García Lorca, Puente la Reina ou no barrio de Pontepedriña, coa instalación incluso de sistemas urbanos de drenaxe sustentable. Por outra banda, actuamos tamén para eliminar puntos de inundacións recorrentes e redactamos proxectos para a prevención de asolagamentos na cidade, como a mellora de drenaxe de augas pluviais no barro das Fontiñas, un grave problema que parte agora mesmo dunha diagnose integral de todas as concas das Fontiñas e da Almáciga para solucionar os problemas de acumulación de auga na rotonda do Vieiro, onde xa actuamos, ademais, puntualmente. Tamén encargamos estudos hidrolóxicos para diagnosticar e dar solución aos problemas de inundacións no polígono do Tambre ou no barrio do Viso, tamén históricos. Gustaríame tamén poñer de manifesto o esforzo que se está realizando por ampliar as redes de abastecemento e de saneamento no rural, onde xa cometemos proxectos en varios núcleos, de Bando, do Eixo ou de Marrozos, por poñer exemplos, e traballamos para executar obras en Enfesta ou Marantes, e outras que incluiremos na nova convocatoria do POS do 2025. Ademais, está en fase de adxudicación proxectos de ampliación das redes de servizos básicos por máis de 3,5 millóns de euros nas parroquias do Eixo, da Peregrina e da Sabugueira. En canto ao segundo punto, vou lembrar que o Concello de Santiago conta cun plan de minimización de perdas de auga, o plan de fugas, comunicado á Xunta de Galicia, e avanza na sustitución das redes nos puntos en que se rexistran o maior número de incidencias. Estamos programando as intervencións na Rúa da Mira e na Torreira da Riba, tal e como se lle comunicou a veciñanza, para a renovación precisamente das tubaxes de abastecemento. Por tanto, este goberno está a cumprir co seu compromiso de modernizar e mellorar a prestación do servizo público de saneamento e abastecemento con todos os recursos dos que dispón. Alén disto, como xa dixen, a Cátedra da Auga está a traballar na análise estrutural do funcionamento do servizo, se me paso, descontemo da seguinte intervención, e non sen dificultades porque a xestión que ata o momento se veu facendo dela a través dunha concesión prorrogada, parcheada,
e logamente caducada non facilitou precisamente dispor de toda a información e os datos precisos para un estudo rigoroso e contrastado. Esta é a razón de que o ritmo dos traballos dese estudo non sexan os que nos gustarían. Convocaremos a comisión do ciclo integral da auga en canto dispoñamos deses datos o antes posible e urxiremos precisamente a Cátedra da Auga que facilite estas conclusións o antes posible. Gracias. Ben, pois tempo agora para a réplica. Espere, que ten un minuto e medio, señor Constenla, cando queira. Gracias de nuevo. Mire, señora Castro, este grupo municipal, efectivamente, en el 2022 lo que hizo fue, en cumplimiento de una prerrogativa legal, pedir que se tomase un acuerdo de que fuese este pleno el que determinase el mejor modelo de gestión de un contrato que, le recuerdo, asciende a 500 millones de euros para 25 años, que afecta a varias legislaturas y que ustedes querían sacar por la puerta de atrás. Bueno, entonces simplemente nosotros, bueno, pues con una absoluta coherencia, lo que les planteamos es constituyesen ustedes una comisión que en efecto se ha constituido ahora, no cuando ustedes podían haberlo hecho, bueno, pues para estudiar ese modelo de gestión y, bueno, pues juntos determinar cuál es la mejor manera. No deja de ser curioso, además, ¿no?, que yo quiero recordarle que usted gobernaba con 10 concejales y algunos miembros del gobierno actual, que eran soporte del suyo en aquel momento, pues sumaban 17 concejales. Por tanto, de haber querido sacar adelante algo distinto a lo que salió, pues bueno, pues podían haberlo hecho porque, como digo, ustedes sumaban. Nosotros teníamos 8 concejales y, bueno, pues lo que les planteamos fue, como digo, cumplir una prerrogativa legal, votar y que se estudiase la mejor de las fórmulas, ¿no? Decía usted que no hay ninguna duda. Bueno, el Partido Popular es leal con todas las opciones. En este salón de plenos se manifestaban varias dudas y lo que entendíamos que era lo coherente era, bueno, pues que se hiciese un estudio que determinase cuál era la mejor, como digo, manera de gestionar un servicio tan importante como es el de suministro del agua, ¿no? Hombre, yo entiendo que a veces les cuesta respetar la voluntad que emana Remato o tempo, señor Constenla. Pues si me deja, acabo la frase, si me deja 3 segundos más, ¿no? Bueno, o no me deje, que haré uso del minuto. Muchas gracias. Señora, espere que pide a palabra a señora Rozas, espere un minuto. A ver, agora, menos, cando queira. Vou facer uso da segunda quenda de Compostela Aberta porque nas diferentes intervencións mencionouse a miña organización, tamén se mencionou en que a coherencia de Compostela Aberta sempre foi a mesma e sempre defendimos o mesmo modelo que defendimos no pasado mandato, porque entendemos que propoñer o mesmo sistema que leva 50 anos en Santiago funcionando con numerosísimas queixas, tal vez sen estudar outras opcións non sexa a mellor opción, non? E non é só unha cuestión que o pensemos nós, senón que temos exemplos cercanos de municipios que decidiron estudar outras opcións e decidiron estudar a xestión directa do servizo da auga e eses municipios demostraron que ao final a xestión directa era exitosa. Decía Mila Castro 100 millóns de euros para investimentos relacionados co ciclo da auga. Voulle poñer outro exemplo, señora Mila Castro, 97 millóns de euros, Valladolid. Valladolid levaba ca concesión privada da auga tamén tantos anos como Santiago. 97 millóns de euros tiñan de déficit. Decidiron asumir a xestión directa, a remunicipalización, despois de facer diferentes estudos. E o tempo que pasou demostrou que en 5 anos investiron 50 millóns de euros. E investiron 50 millóns de euros non poñendo un financiamento extra, senón ca solvencia económica da propia xestión. Así que, por que negarse a estudar algo cando sabemos que o modelo actual de Santiago non funciona? Grazas, señora Rozas. Ten un minuto, señora Castro. Madre mía. A ver, esta concelleira non propuxo nada. Eu non propuxen nada. O que propuxo algo foi a proposta que eu trouxen con un informe feito, que decía unha cousa. Ahora vai vir un informe da Cátedra de Auga da Coruña que vai dicir a cousa que queira. Cal nos vale? Si coincide,
A min váleme, non, a min váleme si dice outra cousa diferente. Pero o que dixo ese informe, ningún grupo municipal acatou o que decía ese informe. Con respecto ao señor Constela, mire unha cosa, y le voy a hablar en castellano, así como habla usted. No le voy a consentir que diga que quisimos sacar este contrato por la puerta de atrás. No se lo voy a consentir. Y si lo vuelve a repetir, tendrá que demostrar que lo quisimos sacar por la puerta de atrás. Las puertas de atrás son otras cosas y nosotros no participamos de esas cosas. Gracias, señora Castro. Perdón, para rematar también una frase. Nosotros no nos equivocamos hace 3 años y los únicos que se equivocaron en la votación de hace 3 años y que no respondieron a los ciudadanos y a esta ciudad fue el Partido Popular y el BNG, que dándose la mano, bloquearon uno de los contratos más importantes necesario para este municipio. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Moitas grazas. Simplemente por aclarar, no seu momento, no 22, eu creo que o voto do BNG, así o digo, non era determinante. Por favor, non o mencionei antes, pero hai a nivel medioambiental tamén un reto, un fito importante, que é as obras, a evolución das obras da nova EDAR, que están sendo unha realidade. Visitamos onte estas obras, van a entrar en funcionamento en agosto, dando xa unha calidade semellante a que hai, e en un ano máis pois mellorará sustancialmente a calidade do vertido. E o que si conseguiu este goberno foi unha reducción para as arcas municipais de 11 millóns de euros en estas obras, non unha aportación que lle correspondía. Está claro que o que necesitamos en este momento non é unha auditoría, os estudos están feitos, o que necesitamos saber é esa forma de xestión a que sexa máis interesante e que cubra todas esas necesidades de todos os investimentos que son precisos para dar un servizo acorde coas necesidades. Por último, simplemente un matiz, alá donde non se fan reparacións, fanse sustitucións de tubería de fibrocemento polas de fundicións. As averías non se volven a dar no mesmo sitio, precisamente aí. Moitas gracias. O noso voto vai a ser de abstención. Grazas. Xa anunciou que quere facer uso do minuto. Espere. Espere. Cando queira. Gracias. Mire, señora Castro, cuando ustedes pretendían sacar un contrato sin hablar con nadie, sin que este pleno se enterase de él por la prensa, ponga usted la denominación que quiera. Yo pongo esa. Usted ponga otra, la que quiera. Y entonces podremos estar de acuerdo, porque en el fondo decimos lo mismo. Ustedes querían que saliese un contrato, ese contrato, venga a hablar con nadie, sin consensuarlo con nadie, como le decía antes, 500 millones de euros para 25 años. Entonces, bueno, y yo le pongo, como hago esa denominación, como digo, usted use la que quiera. Le entiendo perfectamente, hable usted en lo que quiera, le entiendo también en gallego, no hay ningún problema, ¿no? Mire, don Jesús, esto que dice no es verdad, quizás por desconocimiento, pero hay reiteradas averías en San Roque una vez tras otra. No se ponga nervioso, don Gonzalo. Yo acabo ya y usted ya puede seguir. Vale, espere que vaya a acabar xa. No se ponga nervioso, que yo ya acabo, don Gonzalo, no se ponga nervioso. No se ponga nervioso, don Gonzalo, que yo termino ya. Veña, pois deixe o que ratifique e acabe, por favor, señor Constela. Muchas gracias por el amparo al que no estoy acostumbrado, doña señora San Martín, ¿no? Mire, como le decía don Jesús, lo que no puede es, el sentido de nuestra moción, lo que le planteaba era que ustedes acometiesen un papel activo, como digo, en la reparación y sustitución. Usted decía que no se volvían a producir averías allí donde intervenían y esto no es verdad. Vale, no es de verdad. acordo. Remato o seu tempo. Vou dicir, é certo que esta cuestión levaría para un debate máis amplo, é imposible resumilo en pouco tempo, pero eu, a respecto de algunhas das cuestións que se dixo, tamén quero comentar. Por un lado, que o modelo do BNG, o que se fixo alusión aquí, é un modelo que parte dunha cuestión que a concesión non ten por que ser un elemento nin máis eficiente nin máis barato e, por tanto,
vale, deixeme rematar, que eu non a interrompín, non ten por que ser así, pero o que hai que facer é estudar cada caso particular. E en cada caso particular tomarase a decisión que, lóxicamente, sexa máis eficiente e máis rendible económicamente o Concello. De aí, sentindo moito, que haxa concellos de diferentes cores, tamén do Partido Socialista, que tomen diferentes modelos, porque en cada caso hai que estudar o seu. Entón, claro, por suposto que hai que mirar cada caso. E segunda, por favor, non me interrumpa, E a segunda cuestión a respecto da comisión é que unha vez, por exemplo, que chegamos aquí no mandato pasado a ter un acordo, ao final fixemos un acordo sobre que houvese unha comisión para estudar o modelo de xestión da auga. Cando chegamos a esa comisión, o que se nos poñía en riba da mesa era cales son as prioridades que vostedes queren facer para cada un dos sitios onde hai que facer unha actuación. Por tanto, que se pasaba o primeiro paso, non se daba. Entón, bueno, creo que hai cuestións tamén que hai que recoñecer de actuacións que non foron as mellores para chegar a un bo porto, pero hai algo en que sí coincidimos todo o mundo. Evidentemente, tería sido moito mellor que este tema ficase solucionado con anterioridade, e ter contratos en precario durante tanto tempo pois é un problema, sin ningunha dúbida, para o Concello. Agora, nin existe un modelo BNG que vostedes din e tal, nin existe un, senón que é nós o que defendemos e o que chegamos ao acordo tamén neste goberno con Compostela Aberta é a estudar sen apriorismos cal é a mellor fórmula de xestión. Evidentemente, pasado un certo tempo, hai que facer un estudo e as situacións, por suposto, que acaban modificando. Unha vez que teñamos ese estudo que sentimos que tarde, porase en riba da mesa cal é o modelo de xestión. Pero, evidentemente, por favor, é que non vale que nos interrompamos continuamente. Pasemos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo do Partido Popular para a realización dunha auditoría completa do estado da rede do suministro de auga e saneamento do Concello. Votos a favor, Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra, non hai, abstencións, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista, apróbase a moción. Pasamos á derradeira moción do día presentada polo Grupo do Partido Popular sobre o atraso na elaboración do Plan Municipal de Mocidade do Concello de Santiago, unha moción que ten unha emenda do Grupo Municipal Socialista. Quen a defende? Señor Rubio, cando queira. Eu espero que con esta moción rematemos un pleno maravilloso e cunha sonrisa a todos e todas na cara. Moi sencillo, no pleno ordinario do mes de decembro do ano 23 aprobouse por unanimidade a moción presentada polo noso partido, por mí personalmente, para a elaboración do Plan Municipal de Mocidade, co obxectivo da resposta ás necesidades e retos da mocidade compostelar dun xeito integral, transversal e coordinado entre as distintas áreas do Concello, tal e como recolle a Lei de Xuventude de Galicia no seu artigo 34. Durante o debate daquela moción, o Goberno Municipal, se non recordo mal, despois de ver o pleno de novo, afirmou que xa existía un traballo previo ao borrador do citado plan, pero a día de hoxe non se ten coñecemento público de ningún avance nin traslado a algún dos grupos da oposición sobre a situación actual do proceso de elaboración deste plan estratégico, incumplindo así, unha vez máis, poderíamos decir, o acordo adoptado por este pleno e a propia vontade expresada polo Executivo local. A vista do anterior, e teño que decir que sí que aceptamos, por suposto, a emenda presentada polo Grupo Municipal Socialista, paso a ler directamente como quedaría o acordo que iría na moción, que o Goberno local explique ao Pleno da Corporación como se atopa a elaboración do Plan Municipal de Xuventude e xustifique tanta demora na súa elaboración. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Bueno, pois vou facer meu ese propósito de Borja Rubio de rematar ben o que mal comezou e acabar pois con este pleno tan tenso. Efectivamente, na miña intervención naquel pleno, que recorda o Partido Popular nesta moción, explicaba que o Departamento de Xuventude contaba con un borrador de plan de mocidade, un documento que fora encargado polo goberno anterior e presentado pois neste mandato, xa co cambio de goberno. Dicía tamén que ese informe sería avaliado e probablemente pola información que sabíamos no Departamento algunhas cuestións actualizadas. Fixose o primeiro, avaliouse e temos pendente o segundo, a actualización. Eu creo que
Como está ben recoñecer as cuestións que se fan ben, tamén está ben recoñecer cando as cousas pois atrásense máis do que deberan. Témolo pendente, porque vai a ser un traballo máis arduo do que eu esperaba naquel pleno, do que pensaba inicialmente. O documento entregado ao Departamento de Xuventude non se acaba de adaptar nin á realidade do Concello, nin a información dos propios departamentos do Concello de Santiago. É un documento transversal, como ten que ser, que inclúe medidas e propostas de diferentes departamentos municipais, pero que non están o suficientemente contrastadas. E recoñezo, polo tanto, o atraso. Recoñezo ese atraso porque naquel pleno pois esperaba ter o plan de mocidade aprobado antes, porque esperaba que tivera pois menos dificultades ou menos traballo de actualización. O feito de non termos elaborado ese plan municipal de mocidade non implica que non esteamos a traballar intensamente no Departamento de Políticas Públicas de Xuventude, moitas delas, como vostedes saben, pois ambiciosas e innovadoras. Mais o noso compromiso, en todo caso, é actualizar ese plan, como ten que ser, como recolle a normativa, e a máis agora tamén hai que engadir que o poderemos facer seguindo ese plan estratégico que se acaba de aprobar de xuventude por parte da Xunta de Galicia, que eu creo que tamén ten cuestións interesantes a incorporar que non estaban no plan municipal. Queda aquí. Remato xa, queda aquí o meu compromiso, por tanto, en continuar traballando co Plan Municipal de Xuventude. Lamento o retraso, naquel pleno non era consciente de que íbamos a ter que modificar tantas cousas. En canto teña un avance dese borrador, por suposto, me poño a disposición de todos os grupos da corporación para falalo, contrastalo e debatilo. Moitísimas gracias. Grazas, señora Rozas. Señora Álvarez, cando queira, polo Grupo Municipal Socialista. Grazas, alcaldesa. Pois, coa mesma boa onda, se cae un pouco lo que tenía previsto comentar. Me alegro de ver las cosas desde a mesma perspectiva. O que estábamos a pedir pois era algo lexítimo, era preguntarlle ao goberno como se atopaba ese plan municipal de mocidade como unha cuestión de xusticia xeneracional e de futuro para o noso Concello. As actualizacións sempre son necesarias, posiblemente pois o modelo que estaba o borrador que se fixo no seu momento, a realidade vai cambiando e, por tanto, hai que modificalo e actualizalo pois estupendo e respondida a pregunta que se lle fixo. Moitas grazas. Grazas, señora Álvarez. Señor Rubio. 30 segundos solo, bueno, igual 45. Solo que para facer o borrador estaría xenial pois ter un equipo motor, saber quenes son as persoas que están impulsando este traballo, se son solo as dúas persoas técnicas ou as tres do Departamento de Xuventude, ou hai unha comisión interdepartamental do Concello de Santiago onde cada unha das áreas de goberno teñen claro as medidas e a visión que teñen de aquí en adiante para a xuventude, porque isto é unha estrategia, non é acumular puntos que se fan, non simplemente isto. Está xenial, eu agradezo que cando teña un borrador o presente, pero antes do borrador falábamos tamén na anterior pleno, en 2023, pois de que eu non podía validar o traballo xa feito porque non sabía os métodos de participación xuvenil ou de participación social que se utilizaran para poder chegar a ese documento. En este caso é o mesmo, é dicir, eu non sei que tipo de traballo, non poño en dúbida baixo ningún concepto o traballo dos técnicos, das persoas técnicas do Departamento de Xuventude, sino saber se se está tendo en conta outro tipo de entidades, organizacións e así como o resto dos membros da Corporación Municipal. Moitas grazas. E, por certo, quero parabenizar a Olaya que é o seu cumpleanos hoxe. Pois parabéns, Olaya, e imos logo coa intervención da señora Rozas. A verdade é que nos aniversarios do Olaya sempre agasallamos con plenos, sempre che coincide con plenos. Nos que levamos de momento, cos anos cumpridos que levas neste mandato, sempre foi pleno. Acabas de apuntar unha das principais debilidades para min dese plan, desa proposta de plan, dese borrador de plan, que é a participación. A participación tanto desde o punto de vista de entidades vinculadas á mocidade
como a participación tal vez no propio Concello. Creo que esa é unha das debilidades, é unha das cuestións que queremos sanar. No seu momento houve unha consultoría externa, unha asesoría externa que elaborou o plan, agora mesmo está pilotando o Departamento de Xuventude. Eu insisto en que a disposición de calquera de vos para falalo e anunciar o voto a favor. Moitas gracias. Señor Álvarez, algunha cuestión? Nada, pois absoluta disposición por parte deste grupo no que se poda participar dentro das comisións ou das cuestións que veñan de ahora en adiante. Gracias. Pasamos á última votación, señor secretario, que entendo que é por unanimidade, pero facemos. Moción presentada polo Grupo do Partido Popular sobre o retraso na elaboración do Plan Municipal de Mocidade do Concello. Votos a favor. Unanimidade, aproba. Moi ben, pois moi boa tarde, acabamos aquí a sesión. Vamos a facer en 10 minutos.